Bos días. Reanudamos a sesión. Continuamos co punto quinto, proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular de Galicia por iniciativa de don Roberto Rodríguez sobre a demanda que a Xunta debe dirixir ao Goberno Central sobre a situación actual da concesión da AP9 tras o ditame da Comisión Europea. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e outra emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei ten a palabra o señor Rodríguez Martínez. Grazas, presidente. Bo día a todos. Vimos de comenzar un novo curso político, unha sorte de volta ao cole, na que mesmo gobernos que remataron o curso anterior con boa nota, como o da Xunta, atópanse ao inicio do curso con materias pendentes de outros gobernos menos aplicados, como é o caso do estatal. Nin consta, nin hai motivos para pensar que o presidente Sánchez levara a la mareta cadernos de reforzo para mellorar o seu desempeño nestas materias pendentes. Nin tampouco a intensa actividade nas redes sociais do ministro Puente fai sospeitar que atopara tempo este verán para sequera analizar dunha vez por todas a posibilidade de rescatar e liberar de pago a AP9. Pero toda vez que nesta Cámara debatemos por última vez sobre o rescate e a gratuidade da AP9 hai xa preto de 4 meses, non é demais que nós tamén repasemos, empezando por lembrar o protocolo habitual que rexe os debates da AP9 neste Parlamento, que consta inexorablemente de 5 pasos que se desenvolven por esta orde. En primeiro lugar, nós, o grupo maioritario, presentamos unha iniciativa na que reclamamos para Galicia a mesma vontade política e recursos económicos que o Goberno do Estado, co apoio incrementable do BNG, si ten para outros territorios. Pedimos, basicamente, respeto e dignidade para Galicia no análise da súa demanda dunha AP9 100% galega e gratuita, porque non queremos ser máis que os demais, pero nunca admitiremos ser menos que ninguén. En segundo lugar, ocasionalmente o BNG, pero sempre o PSDG, presentan unha emenda a esa iniciativa coa que pretenden desviar a atención desta discriminación que están a padecer os galegos introducindo a rebaixa das autovías galegas as máis baratas de España para non falar da AP9, a máis cara de Europa. O terceiro paso é o debate da iniciativa no que a oposición nesta Cámara, en lugar de falar do que toca facer no presente para poñer fin a esta situación, fala do que se fixo no pasado para tentar fuxir da súa responsabilidade actual. Non me cansarei de repetilo, señorías. Ningunha das decisións presentes ou futuras que poidan supoñer a transferencia, o rescate ou a gratuidade da AP9 están a día de hoxe condicionadas por ningunha decisión pasada. O cuarto paso deste protocolo é a aprobación da iniciativa, por suposto, por unanimidade, como previsiblemente sucederá tamén hoxe dentro de escasamente unha hora. O que non sabería decirlles é se esa unanimidade é un monumento á máxima hipocrisia política ou acto de contrición previo ao quinto e último paso. Porque o quinto e último paso é, para os galegos e para este Parlamento, o máis doloroso e humillante de todos. Xusto antes ou despois desa unanimidade, Galicia recibe do Goberno Central, coa complicidade incondicional do BNG, unha labazada de desleixo a modo de prórroga ou a trámite de enmendas á proposición de lei orgánica de transferencia da nosa autoestrada. Aquí o teñen, señorías. Un ano de prórrogas, 40 no que vai de legislatura e 55 se sumamos as da legislatura anterior. Unha tramitación que era de urxencia, señorías, atacando lle van a negar a Galicia o debate, señorías, atacando. Eu me pregunto, señorías,
E eu me pregunto, a estas alturas, para que estas prórrogas? Para que este encono con Galicia negándolle a tramitación da petición unánime deste Parlamento? Para que? Para que os galegos non vexan aos socialistas galegos votar en Madrid en contra da transferencia de gratuidade da AP9? Para que os galegos non vexan ata que punto os nacionalistas galegos son irrelevantes nas decisións dese goberno central que apoian de xeito inquebrantable, pase o que pase e faga o que faga? Pero de verdade, señorías, vostedes creen que os galegos e as galegas son parvos? Non, señorías. Os galegos saben que mañá non pagarán peaxes por culpa de Aznar, senón por culpa de quen hoxe nos desgoberna en España. E saben tamén que o BNG non pinta absolutamente nada en Madrid e que nin siquiera son quen de obrigar a Pedro Sánchez a cumprir co que asinaron e prometeron aos galegos ao cambio do seu apoio, señorías. Señorías, é imprescindible romper este círculo vicioso. Un círculo vicioso de discriminación e de agravio a Galicia. E para romper este círculo, primeiro teñen vostedes que romper con Sánchez. Deixen vostedes de ser soldados exemplares de Sánchez e alístense dunha vez no bando correcto, no bando de Galicia e os galegos, señorías. Preséntaselles unha ocasión inmellorable para facelo. A Comisión Europea ven de remitir ao Goberno de España un ditame no que advirte da vulneración das reglas comunitarias en materia de contratación no proceso de prórroga da concesión da AP9 ao entender que constitúen unha modificación substancial equiparable á adxudicación dun novo contrato e que, polo tanto, terían que someterse a un novo procedimento de licitación competitivo. Eu vou a ser novamente claro. Exixencia de responsabilidades toda e a todos, e que esas eventuais responsabilidades por todas e cada unha das prórrogas acordadas, a de González no ano 94 e a de Aznar no ano 2000, caian sobre quen teñan que caer e que as asuman quen as teña que asumir, mais nunca os galegos. E, desgraciadamente, son os galegos os que as están a asumir por obra e gracia de Sánchez e de quen o apoia. Sí, señorías, por obra e gracia de Sánchez e de quen o apoia. Queren a proba? Miren, dende a notificación do ditame de Bruselas, o Goberno de España dispón dun prazo de 2 meses para acatalo e anular a prórroga da concesión ou xudicializar o procedimento ante o Tribunal de Xusticia da Unión Europea. Falta unha semana para que ese prazo venza, pero o Goberno se adiantou que esgotará as opcións de resposta e interporá os correspondentes recursos. Como lle van explicar vostedes isto aos galegos? Porque na práctica, señorías, isto supón que son vostedes, Sánchez e os seus socios, os que van levar a concesión da AP9 ata 2048, ou alo menos ata que a Xustiza Europea resolva dentro de 5 ou máis anos o litixio que vai provocar o Goberno de España. Señorías, non podemos renunciar á oportunidade que a vista do ditame supón para Galicia o inmediato rescate e liberación das peaxes da AP9. A Xunta vén de facer unha avaliación que cuantifica a estimación actual da indemnización polo rescate en algo máis dos 2.300 millóns, cantidade similar a que habería que pagar desde aquí ata o fin da concesión. O estudo incide, por unha banda, na suba desmesurada das tarifas para os usuarios nos últimos anos e o enriquecemento progresivo da concesionaria. E, por outra banda, en que o rescate da concesión e a liberación da peaxe implicará o trasvasamento de tráfico dende as estradas convencionais cara a AP9, que implicaría beneficios ambientais, de seguridade viaria, de calidade ambiental, de aforro de tempo e de competitividade. Beneficios que tamén deben ser cuantificados para cadar o mellor criterio na toma de decisión sobre o rescate. Remato, xa que logo atopámonos ante unha oportunidade única. A máis que probable resolución da Unión Europea respecto á vixencia da concesión debe facer reflexionar ao Goberno de España e a quenes o apoian acerca da conveniencia dun rescate que, canto máis tarde se faga, peor será, dada a escalada dos beneficios da concesión que están xa a punto de chegar ao 80% no período 2021 e 2024 no seu incremento. Non se pode entender, e no meu humilde criterio non se pode defender, a negativa do Goberno a avaliar sequera a oportunidade de leválo a efecto. Señorías, abandonemos dinámicas pasadas, rompamos este círculo vicioso de agravio a Galicia. Polo agora, máis nada e moitas gracias. Gracias.
Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Grazas, presidente. Bo día a todas e todos. Novo curso político, é certo, pero o mesmo PP. Aínda con máis demagogia e cinismo. Abandonemos dinámicas pasadas, di o señor Rodríguez. A maior gracia desta mañán. Mesmo PP, outra vez a P9, e como sempre agradecemento. Agradecemento por poder contar aquí as galegas e os galegos por que pagamos peaxes. Nesta ocasión, agradecemento maior, porque sí que é certo que hai novidades. O texto da súa proposta, señor Rodríguez, é unha emenda á totalidade da política do PP, da política practicada polo PP en Madrid e aquí. E vostede, sen decatarse, a quen pon a pan pedir é ao Partido Popular. Explícolle, é certo que tivemos coñecemento dun ditame da Unión Europea, aínda pendente de resolución definitiva, e celebramos os socialistas que esteamos cada vez máis preto da declaración de unha posible ilegalidade da prórroga de Aznar sobre a P9. A vostede non lle gusta falar de Aznar e di que o pasado non condiciona. Claro que condiciona. E que di ese ditamen? O que os socialistas decimos sempre, que o goberno de Aznar vulnerou as normas europeas ao non convocar un procedemento de licitación pública, nin publicar un anuncio a nivel da Unión Europea. En suma, saltouse todas as normas de contratación, vulnerando a legalidade e, señor Rodríguez, favorecendo a concesionaria. E castigando aos galegos e as galegas para pagar peaxes durante 25 anos. Todo isto, señor Rodríguez, ante o silencio do presidente da Xunta, Feijóo, e do PP galego. Todo eso é o que di vostede nesta proposta. Todo eso entendendo ese ditame como unha sentenza inicial, sentenza ao goberno de Aznar, aos gobernos do PP en Madrid, sentencia como peor que se pode facer na política favorecer o interese privado, castigando aos cidadáns para pagar o que non debían desde fai 2 anos. Non me sorprende a desvergonza de vostedes, non me sorprende o cinismo para relatar decisións ilegais dun goberno do PP. É que calquera que non soubese de que va isto pensaría que o PP non ten nada que ver e que é unha vítima. Pero non enganan a ninguén. Claro que os galegos non son parvos. Claro que non son parvos, señor Rodríguez. Ao que relata vostede debería engadir quen tomou cada unha desas decisións ilegais, as que alude o ditamen. E todas se corresponden con decisións do seu partido e de un presidente do goberno do Partido Popular. Por eso, estamos ante o maior exemplo de cinismo. Rescate de que, señor Rodríguez? Do que finalizaría hai 2 anos e quedannos 23 anos de condena a seguir pagando. Rescate a pagar por quen? Di vostede de asumir. Eso é o que tendría que asumir o Partido Popular e Aznar, e pagar quen corresponde. Pero toca seguir facendo balance da situación actual, desa que a vostede non lle gusta nada. A aposta dos socialistas é o horizonte da gratuidade. Protexer a economía da sociedade galega pola vía das bonificacións. Bonificacións que en ningún goberno do PP se materializaron. E é aquí onde sí
que avanzamos e moito desde 2018. Hoxe temos unhas bonificacións do 75%, grazas ao goberno de Pedro Sánchez que vostede quere tanto. Hoxe estamos camino da gratuidade grazas ao goberno de Pedro Sánchez. Miren, para ser al coñecemento, desde 2018 a finais de xuño deste año, os usuarios da P9 aforráronse 375 millóns de euros. Aforro directo, vía bonificacións, que hai que lembrar tamén foron ampliadas a AP53. Hoxe, anualmente, esas bonificacións custan 100 millóns de euros que paga o goberno de Pedro Sánchez. É certo que estamos máis preto de unha hipotética declaración de ilegalidade, pero hai que chegar ao final, o que pode condicionar o custo do rescate, sobre o que vostedes conxeturan con cifras alegremente. Estamos máis preto de poñer fin a unha concesión herdada da nefasta xestión do goberno de Aznar, porque Aznar afundinos. E Rajoy non tomou ni unha sola medida en favor de los usuarios. E foron os socialistas, gobernos socialistas, os que tomaron decisións en favor do público, co horizonte da gratuidade, e que non se enganen os usuarios desde julio de 2023, data na que se tendrían que haber levantado as peaxes, como ocorreu en outras autoestradas. Totalmente certo. Claro que se levantaron peaxes. A diferencia nas autoestradas que non tiveron prórrogas como a P9, por suposto que se levantaron. Mire, é tal a cegueira política que teñen vostedes que non saben nin o que escriben. Este texto que debatemos é o relato dunha actuación dun presidente do goberno do PP que actuou al marxen de la lei. Porque o ditamen, señor Rodríguez, tamén reproba que se vendese a concesión para favorecer aínda máis as grandes empresas. A todo isto tamén o fai o goberno de Rueda, favorecer as grandes empresas, tamén aquí en Galicia, cando rescata con 300 millóns 4 autovías polas que non pagábamos favorecendo aos intereses das grandes empresas. Porque, señor Rodríguez, tan preocupado pola P9, di desviar atención. Unha vez máis, pregúntolle, non lle preocupa a situación das autoestradas autonómicas? Cando pagamos é desviar a atención. Non se lle ocurre a vostede instar ao goberno galego a algo tan simple como que lle pide ao goberno de Madrid. Repito, hoxe con máis argumentos dos que dixemos sempre. 18 xullo 2023. Levantar peaxes se non hubiera sido por las decisións de Aznar. Pero os galegos, como non son parvos, saben o que aforran a diario vía bonificacións e saben que correspóndense con decisións do goberno socialista. Esta é a diferencia entre os socialistas e vostedes. Espero que hoxe, tan preocupado polas peaxes, acepte a emenda de adición e que se preocupe vostede e o Partido Popular dos usuarios da AG55 e AG57, coa mesma paixón con que o fai para a P9. Mire, señor Rodríguez, finalizo eu tamén. A P9, para o PP, só é un elemento de confrontación co goberno do Estado. E vostedes, antes de falar de peaxes da P9, o que deben de facer é pedir perdón polas decisións de Aznar como presidente do goberno do PP. Grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Bará. Grazas, presidente. Moi bo día.
Quero comezar esta intervención expresando o enorme orgullo do BNG pola masiva mobilización pacífica do pobo galego en solidaridade co pobo palestino e para denunciar o xenocidio que está cometendo contra este pobo palestino o Estado sionista e xenocida de Israel, que está literalmente masacrando o pobo de Gaza. E paréceme unha indecencia querer comparar esta suposta inseguridade da volta ciclista co masacre televisado de máis de 64.000 gazatís, co asasinato con bombas e con fame de miles de nenos e nenas. É unha inmoralidade, é unha ruindade facer esta comparación. E, desde logo, nós non imos mirar para outro lado, non no noso nome. Palestina vencerá. E, señor Rodríguez, por un momento pensei que pasaba vostede ao grupo mixto, ao grupo de non adscritos, porque case lle faltou aquí presentar unha denuncia na vía judicial para pedirle responsabilidades a Aznar e que pague el os miles de millóns cos que se está forrando a concesionaria pola prórroga que lle deron vostedes. É que veu facer aquí vostede unha confesión de culpa da súa responsabilidade por termos que estar agora pagando estas peaxes abusivas é porque, efectivamente, desde o 2023 ao 2048 hai unha prórroga que fai que a concesionaria se estea forrando. Estáse forrando, como recoñeceu vostede, por unha decisión do Partido Popular, por unha decisión súa. Esta é a realidade e agradecémoslle que veña aquí a falar disto. Agradecémoslle sinceramente. E, ademais, está facendo vostede tamén unha asunción da súa responsabilidade, que vostede ten certa memoria selectiva, de que vostedes achacan isto ao Partido Socialista, e é certo que está atrancando, que está boicoteando a transferencia despois de ser acordada unánimemente neste Parlamento, e hai que pedir responsabilidades por iso ao Partido Socialista, pero tamén a vostedes, e vostede isto esquécese. Vostedes vetaron ata en 3 veces a transferencia da AP9 no Congreso, nin siquiera admitiron a trámite un acordo unánime do Parlamento galego, pero que clase de leccións nos ven dar aquí vostedes, señor Rodríguez, señorías do Partido Popular? Voulle lembrar algo, porque vostede ten memoria selectiva. De la Serna niega el traslado de la AP9. El traspaso. Su titularidad está donde tiene que estar. Xunta e Fomento sustituen a transferencia da AP9 por unha comisión de seguimento. Grande logro do señor Feixóo cando era presidente da Xunta. E a verdade é que vostedes neste tema son como pingas de auga. PSOE e Partido Popular representan o mesmo centralismo extremo e a vostedes realmente as transferencias hai que arrincarllas literalmente das entrañas. E ese é o papel do BNG, ese é o papel que estivo facendo todo este tempo o BNG, liderando o debate sobre a AP9, redactando de puño e letra as propostas de transferencia da AP9, conseguindo que todos vostedes viñesen a nosa posición no Parlamento galego. O que pasa é que despois pasan o padornero e defenden os intereses do Estado e traicionan a este Parlamento e traicionan a Galiza, porque son exactamente iguais. Fixeron exactamente o mesmo os dous. E mire, sobre o procedimento aberto pola Comisión Europea, que sabendo do 2021 hai que recoñecer que foi por unha denuncia dunha asociación en colectivo, e no pasado mes de xuño, efectivamente, hai un novo ditame motivado que dá 2 meses ao Goberno Central para que anule a concesión porque é ilegal. Algo que levamos dicindo e aprobamos aquí no Parlamento en todos estes anos. Polo tanto, a concesión ten que ser anulada. O Goberno Central ten que revisar de oficio a prórroga. Revisar de oficio a prórroga por vulnerar o procedimento legal establecido. O Goberno Central non ten que rescatar a concesión, señor Rodríguez, como pretende o Partido Popular, porque iso sería unha ruína para as arcas públicas. Encarecería en máis de 1.000 millóns o prezo da recuperación da autoestrada. É unha auténtica barbaridade e vostedes parece que queren encher de novo as arcas da concesionaria con esta proposta de rescate, que o que significaría é que habería que incrementar a compensación co lucro cesante.
É un erro, teñen que rectificar, teñen que correxilo, porque a quen beneficia exclusivamente é a concesionaria, a non ser que vostedes, como fixeron outras veces, queiran efectivamente beneficiar a concesionaria, como fixeron con ese estudo que lle encargaron a empresa Eptisa, unha empresa que traballa para a P9, entón, que se pode esperar, que fixo ese cálculo, incluindo o lucro cesante, porque plantexa o rescate da concesión. Xa lle digo que por aí non teñen que ir. E, desde logo, o BNG fixo un estudo serio e riguroso que lle encargou á Universidade da Coruña, que establece unha estimación do custo alrededor de 1.000 millóns de euros a partir do cómputo do valor de mercado da concesionaria, polo tanto, sen pagar o lucro cesante. E cal é o custo que tería a recuperación da concesión polo Estado, segundo o Goberno Central? Pois aquí temos que decir que a falta de rigor, a falta de seriedade, e o pitorreo tanto do señor Rajoy como do señor Puente últimamente son absolutamente insultantes. Cando falan de custos, o señor Puente de 6.000 millóns de euros sin dar ningún estudo, ou o señor Rajoy que tamén falaba de 4.000 millóns para vetar a tramitación da proposición non de lei. Polo tanto, pedimoslle un pouco de seriedade e un pouco de rigor. En todo caso, eu retos aquí se queren atraer os representantes a unha comisión informativa de PISA e da Universidade da Coruña para comparar os estudos e chegar a algunha conclusión. En todo caso, hai estudos, hai cálculos, incluído do Consello de Estado, que din que o custo que tería a recuperación da concesión, a anulación da concesión e a xestión pública e a gratuidade, polo tanto, da autoestrada, sería inferior ao dos pagos por peaxes na sombra e polas bonificacións, que hai que decir que foi un avance na medida en que reduciu o custo da autoestrada e que foi un logro do BNG na negociación co PSOE, do que se benefician miles de usuarios e usuarias da AP9. E non fagan trampas ao solitario comparando coa AP7, porque a AP7, a que vai por Alicante, no Mediterráneo, é gratuita hoxe, porque caducou a concesión, rematou a concesión, como remataría no caso da AP9 se vostedes non lle deren 25 anos de máis, que foi o que fixeron. Polo tanto, presentamos unha emenda que basicamente consiste en instar o Goberno Central a que inicie os trámites para a revisión do oficio desa prórroga do 2000 que, a todas luces, é ilegal, como acreditou a Comisión Europea no seu ditamen motivado. E, en segundo lugar, que vostedes desistan, porque é un grave erro, desa vía do rescate da concesión, porque suporía unha ruína para as arcas públicas e un pelotazo, un novo pelotazo para a concesionaria, a non ser que iso sexa o que pretenda o Partido Popular, que non nos extrañaría. Moitas gracias. Gracias. Grupo mixto, gracias. Grupo, neste caso, propoñente da proposición non de lei, señor Rodríguez Martínez. Ben, grazas, presidente. Non imos aceptar as súas emendas. A do BNG, porque, como habitualmente, todo o que propón non é bo para Galicia. E a do Partido Socialista, porque o que propoñen non é bo nin para vostedes mesmos. Eu non sei se máis alá de Sánchez haberá socialismo, pero máis alá de Sánchez hai dignidade. Polo tanto, non liguen a súa sorte a de quen está unha outra vez a agraviar, a discriminar, a desleixar a nosa terra. Señor Bará, benvido de volta á AP9. Vostedes sabrán que é o que ocurre por aí, pero bueno, eu encantado de debater con quen vostedes
Queiran, non se preocupe, eu vou dicir en que grupo milito, no Grupo Parlamentario Popular, que o que defende os intereses de Galicia frente aos atropelos que vostedes apoian unha e outra vez. Pase o que pase, faga o que faga o señor Sánchez. Miren, claro, por culpa de quen pagamos os galegos pola AP9 as peaxes máis altas de Europa? Por culpa dun goberno do PP? Están seguros? Miren, imos facer contas. Prórroga de Felipe González, 10 anos, de 2013 a 2023, esgotada. Prórroga de Aznar, ata 2048, da que se levan esgotados únicamente 2 anos, de 2023 ata 2025, ano no que Europa vende declarada ilegal. Polo tanto, señorías, a partir da vindeira semana, a responsabilidade de esgotar a Vicente Concesión será única e exclusivamente do Goberno Central e dos seus socios. De momento, 2 anos de Aznar, en azul, fronte a 10 de González, máis os que veñan por obra e gracia de Sánchez. Dun total de 35 anos de prórroga, 33 serán cortesía do goberno socialista en Madrid, señorías. Pero a quen queren engañar? Xa está ben de tanta mentira, xa está ben de tanto comodín de Aznar. Que o saiban todos, señorías, a vindeira semana entra en vigor a prórroga de Sánchez, co seu apoio incondicional. Pero vou máis alá. Por culpa de quen neste 2025 a concesionaria va a tirar récord de ganancias e superará por primeira vez os 200 millóns de facturación e os 100 millóns de ganancias? Por culpa dun goberno do PP? Non, señorías, fagamos contas. Pola decisión de Zapatero e de Blanco na véspera das eleccións de 2011 de que as obras de ampliación de Santiago e Rande as pagaran os galegos coas subas extraordinarias e acumulativas e grazas ao esquema de bonificacións aprobado por Sánchez no 2011. Urxe poñer fin a este excesivo enriquecemento da concesionaria e correspóndelles a vostedes. Din outra mentira. Por que mentira? Que só se rescatan concesións que autoestradas que rematan concesións. Miren, dende que Sánchez é presidente, tende quitado a gratuidade de autoestradas. AP1, AP2, AP4, AP7. No 2026 será gratuita AP68, no 2029 AP6, AP51 e AP61. Pero non é verdade que só se rescaten autoestradas que rematan a concesión. Miren, a Sociedade Estatal de Infraestructuras del Transporte Terrestre rescatou a R4, a R2, a R3, a R5, a M12, a AP36, a AP7 na circunvalación de Alicante, de Cartagena a Vera. 1.000 millóns de euros en total, todas con concesión Vicente. Pero qué forma de mentir tan descarada é esta, señorías? Pero qué forma de mentir tan descarada é esta? Eso sí, e remato xa, presidente, eso sí, para Galicia e para a AP9 nin hai vontade política, nin hai recursos económicos, aínda que a Unión Europea propicie unha oportunidade única ao declarar ilegal a prórroga Vicente. Pero, señor Font, como pode vostede subir aquí e decir, alegrarse de que cada día está máis cerca o fin da prórroga, cando o seu goberno a semana que ven a vai a prorrogar como mínimo o que duro procedemento judicial que vai entablar contra a Unión Europea? Como mínimo. Mira, teñan a coraxe de romper con Sánchez porque non teñen xeito de explicarlle isto aos galegos. Polo tanto, correspóndelles a vostede finalizar co doble agravio que padecen os galegos. Por un lado, pagando as tarifas máis altas de Europa e por outro, vendo como outros territorios si se rescatan libre de pago autoestradas. Paren esta aldraxe, nin queremos ser máis, nin toleraremos ser menos que ninguén. Máis nada e moitas gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego para actualizar a súa política de prevención e loita contra os incendios forestais. Para formular a proposición non de lei, ten a palabra a señora Rodríguez da Costa.
Grazas, presidente. Bos días a todos e todas. Quero comenzar esta intervención co agradecemento infinito do Grupo Parlamentario Socialista aos traballadores e traballadoras das distintas administracións que en condicións extremas deron o mellor de sí. Grazas de corazón ao Servicio de Prevención de Incendios da Xunta de Galicia, a UME, a BRIF de Laza, aos GES, bombeiros comarcais, Protección Civil, brigadas dos concellos. E tamén a todos e todas as voluntarias que estiveron aí durante os incendios. A súa entrega, sen medios, moitas veces sen apoio, foron clave para facerlle fronte ao lume. E tamén queremos recoñecer os veciños e as veciñas que coas súas propias mans impediron que ardesen as súas casas e as dos seus veciños. Sen eles, a traxedia sería moito maior. Este verán de 2025 xa pasará a historia ata agora como o máis negro en Galicia en materia de incendios forestais. A propia Xunta recoñecía onte o presidente Rueda máis de 120.000 hectáreas queimadas só en xullo e en agosto. Foron 62 concellos afectados con enormes danos personais, ambientais, económicos e sociais. En a provincia de Ourense, máis de un 14% da superficie arrasada polas lapas. Este verán debe marcar un punto de inflexión. Este verán ten que supor un antes e un despois na política forestal galega. Non se pode repetir a resposta improvisada e tardía da Xunta de Galicia. O Goberno galego tiña a obriga de cumprir co xa acordado neste Parlamento, o dictamen parlamentario do ano 2017, a raíz publicado o 10 de agosto, e tamén as recomendacións dos expertos do ano 2019. E pola contra, un 70% destas medidas aprobadas non se cumpriron. Non hai nova lei de incendios, non hai plans de ordenación dos recursos forestales, non hai reformulación do sistema das brigadas municipais, non se remiten a este Parlamento os informes bianuais de evaluación dos indicadores, non existe un reparto aceitado de medios humanos e materiais por distrito aos que se comprometeron, non se cumpre a Lei de Recuperación da Terra Agraria, nin siquiera avanzan na aplicación da revisión do Plan Forestal 2021-2040 cara á neutralidade carbónica. Nin siquiera o máis fundamental, plans de prevención por distrito, o básico, nin mapa de combustibles. E, por suposto, nada sabemos, como decía, desa nova lei de incendios que prometeron dende o ano 2021 e que vostedes mismos decían urxentes xa no ano 2007. Un diputado do Partido Popular, recordarán, Roberto Castro, advirte que a lei de incendios será derogada cando o PP volva a gobernar. Elevan 17 anos. Estamos, señorías do Partido Popular, ante unha crisis estructural, como xa decía onte o noso portavoz e secretario xeral José Ramón Gómez Besteiro. O abandono progresivo do rural, a falta de servicios básicos e o incremento da biomasa se converteron nunha bomba preparada para estourar cada verán. Sen poboación que coide o monte, sen actividade agraria e gandeira, sin silvicultura preventiva, Galicia está en risco permanente. Falamos de seguridade cidadán. E iso notase con especial crudeza na miña provincia, en Ourense. Que decir do Pladiga? O Pladiga 2025, aprobado fora de prazo, en maio, cando debería estar listo en outubro do ano anterior. A propia conselleira de Medio Rural renunciou a presentalo en sesión plenaria, agochando en comisión. Non recolle este documento as medidas ambiciosas fronte aos incendios convectivos e de sexta xeración que nos pedíamos no mes de xunio. Ano tras ano reclamamos dende este grupo parlamentario socialista un balance de xestión ao rematar cada tempada. Os obxectivos cumpridos, os non cumpridos, os cortalumes feitos, os puntos de agua habilitados, as rozas realizadas, o persoal en medios materiales por distrito. Pero nunca se nos ofrece esa información. E onte decíalle Rueda,
o meu portavoz que o pedira. O pedimos, pero non contesta o Goberno galego. Opacidade e máis opacidade. E, mentras tanto, a realidade do dispositivo é un auténtico caos. Brigadas que deberían de ter 7 compoñentes funcionaban só con 3. Sen capacidade de operar con seguridade. Un déficit crónico de condutores de motobomba o que provoca que vehículos parados non poidan seguir sequera sair a apagar os incendios. Segundo denuncian os sindicatos, contábamos con 70 brigadas menos que hai apenas 4 anos. Este grupo parlamentario tamén o advertía na interpelación. Máis de 300 prazas quedaron sin cubrir esta campaña. E para rematar, a formación. Cursiños de poucas horas e directamente a enfrentarse ao lume. Isto, señorías, non é unha política seria, é poñer en risco a vida das persoas. Esta xestión caótica ten consecuencias dramáticas. Non se trata só de hectáreas queimadas, que xa é moi importante, sino de aldeas evacuadas, vivendas ameazadas, persoas que perderon gando, colleitas e patrimonio. E Galicia non pode aceptar esta improvisación como norma. Ano tras ano, a Xunta insiste en que temos 7.000 efectivos. Miren o Pladiga de ano tras ano e as roldas de prensas que daban Rueda a Feijóo e verán sempre o mesmo titular: 7.000 efectivos para a campaña de alto risco. Pero nunca aclararon cantos estaban realmente activos cando comenzou a tempada de alto risco. 7.000, 5.000, 3.000. Señorías, non se pode xestionar con mentiras e propaganda mentras Galicia arde. Este modelo está esgotado. Só improvisación, campañas de verán, gasto masivo en extinción e abandono total da prevención. En 17 anos de gobernos do Partido Popular non houbo planificación, nin ordenación, nin profesionalización do servicio. Nin Feijóo, nin Rueda, nin ningún dos conselleiros do medio rural ou de medio ambiente fixeron nada para cambiar o rumbo. E hoxe presentamos iniciativas en positivo, como sempre facemos, e que vostedes desbotan unha e outra vez. Teño unha relación das que vostedes desbotaron. Se me dá tempo, a podo transmitir. E con esta proposición non de lei defendemos unha política forestal integral que vertebre o rural, vinculando agricultura, gandería e silvicultura, con atención especial ás zonas de montaña. A reconstrución real das zonas afectadas, ambiental, económica e socialmente, e non nos valen parches. Os parches anunciados onte por o presidente da Xunta de Galicia. Un servicio único, profesional, estable, con formación continua, medios axeitados e condicións laborais dignas. Que a prevención se execute como ten que ser, antes de xuño, evitando que chegue o verán con montes en traballo preventivo, como fan vostedes. A revisión do Pladiga para incluir medidas fronte aos incendios convectivos que non se enteran, plans de autoprotección e evacuación en todas as núcleos de risco coa participación cidadana e municipal, que ben nos tiñan vido este verán. E a posta en marcha dos planes de ordenación de recursos forestais en todos os distritos como mandato ineludible para planificar os usos do monte e anticipar respostas, porque as 2/3 partes da superficie galega é forestal. E igual que temos unha planificación urbanística, temos que ter unha planificación do forestal. E nós, o Grupo Parlamentario Socialista, levamos anos explicando que sin planificación non hai eficacia posible, sin ordenación non hai un territorio vivo, e sen un corpo profesional público e único, pois non hai seguridade. Pregúntelle aos brigadistas de Oimbra, pregúntelle, señora Cristina. Señorías, non se trata só de aprobar novas propostas, sino de cumprir coas aprobadas. O Partido Popular leva 17 anos mirando cara a outro lado, gastando millóns en extinción e negándose a reformular un modelo que fracasou. Galicia está a sufrir as consecuencias desa irresponsabilidade política. Hoxe, con máis de 120.000 hectáreas arrasadas, con docenas de concellos devastados,
Un segundo, presidente, comilleiros de persoas que perderon patrimonio e medios de vida, a Xunta non pode seguir dicindo que todo fixo ben, porque Rueda onte decía que trama incendiaria, que condicións meteorolóxicas, e botaba culpa aos concellos e aos propios propietarios galegos. Asuma, ten que asumir a responsabilidade que entendo ten outro turno despois. Competencias, prefería a propaganda e non a acción. Seguirei na segunda intervención. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Bueno, vou comentar, onte falouse moito de incendios, seguirase falando, temos que seguir falando moito desto, pero como o tempo moi limitado teño aquí as propostas da iniciativa do Partido Socialista, 8 propostas que paso a comentar. O primeiro punto que di é poñer en marcha un plan integral de recuperación da actividade agrogandeira forestal contra o despoboamento con atención especial ás zonas de montaña. Desde logo, tal como din moitos expertos, algúns deles estiveron onte incluso nun programa de televisión, unhos brigadistas do BRIF de Laza, non sei se viron o programa, do que tamén se fan eco algúns medios de comunicación. Falaron fundamentalmente do que habitualmente falamos aquí, das solucións que propoñen os expertos. Unha delas é pois, que un dos motivos da rápida expansión dos incendios e a dificultade de apagalos é porque nos últimos anos pois, se perdeu a presión a gandeira que facían pois, os rebaños nos montes. Non? Leín fai uns días o artigo dun experto que propoñía como unha condición necesaria, ainda que non suficiente seguramente, a modificación da lei 13 de 1989, unha lei de fai 36 anos que se fixo cando as condicións do monte eran moi diferentes ás de hoxe. Daquela seguramente ainda había moitos rebaños pastoreando, sobre todo en montes de mancomún, que son os nosos latifundios, por exemplo, polo menos na provincia de Ourense. Tamén falamos sempre do problema do minifundio como un problema gravísimo que condiciona tamén moito esta clase de problemática, pero se algún latifundio temos, se se pode chamar así, se algún latifundio temos na provincia de Ourense e en Galicia en xeral, pero especialmente na provincia de Galicia, son os montes en común, non? Que, lóxicamente, modificaron a súa actividade nas últimas décadas. Agora temos antenas repetidoras de señales de teléfonos móviles, agora temos moitas liñas de evacuación de centrales eléctricas, etcétera, etcétera. O sea que hai que facer unha lei, decía este experto, unha lei que parece ser que xa houve algúns intentos nas legislaturas pasadas. A lei 13.979 para permitir unha nova lei que debería aprobarse por unanimidade, porque é unha cuestión fulcral galega, para poder permitir os cultivos sostibles e todas as medidas que hai que tomar para poder levar a cabo o que se propón neste punto. Onte falábamos da necesidade de cambios normativos, esta xa, polo visto, é unha delas. Non? Tamén dicía ese experto que, mentras tanto, mentras non se modifique esa lei, a Xunta podría votar man da lei 13 de 1989 para promover sectores sectoriales que puderan, en gran medida, mentras non se aproba outra lei, conseguir os obxectivos que plantexa aquí o Partido Socialista no primeiro punto. No segundo punto fala de poner en marcha un plan integral de recuperación socioeconómica. É fundamental a recuperación, un plan de recuperación e unha inversión orzamentaria activa en recuperación, porque tal como din os expertos, o medio ambiente, despois destes incendios que chaman de sexta xeneración, o medio ambiente non se recupera solo, dicen os expertos que no incendio convencional, que non alcanza unhas temperaturas tan extremas, a natureza, ao cabo dunhos meses, especialmente a natureza galega, vaise recuperando pouco a pouco. Todos vimos incendios no pasado en sitios calcinados que hoxe, ou que en algún momento volvimos a ver,
cheos de vida vegetal, pero dicen os expertos que costes incendios tan invectivos que chaman destes últimos tempos, a natureza non se recupera, alcanzase tan altas temperaturas que se deshidrata pois a terra, que se calcina o humus, que arde os propios carbós que noutro momento remataban por ser ao millón unha especie de abono. Nos recordamos todos os que vivimos nalgúna aldea con a cociña de ferro que se aproveitaban as cinzas para botarlle de abono ás hortas, non? Pero os grados de temperatura que alcanzan estes incendios fan que se calcine incluso o carbón nitroxenado que podía valer noutros momentos para abonar, o sea que esa superficie non se recupera por si soa cos elementos naturais, deshidrátase e lóxicamente pois é pasto da erosión máis destructiva, non? O sea que hai que activamente diseñar algún plan de recuperación no que axudarlle a natureza a recuperarse. Logo fala de apostar por un modelo de extinción único. Aquí non entendo moi ben o que quere dicir, non sei se que aboga porque se unifique este tipo de profesionais, cando hoxe en día están diferenciados, por exemplo, as patrullas municipais, que son as brigadas municipais, que son fundamentais porque coñecen mellor o terreo, ao mellor, desde logo que os da UME, que veñen de fora e non... Pero, bueno, despois fala de reformular o modelo de brigadas municipais, o sea que de alguna maneira entendo que sigue entendendo que son necesarias diferentes tipos de profesionais, entre brigadas, bombeiros, a propia UME. Bueno, en todo caso, a contratación debe realizarse en períodos que permitan a aprobación e sempre, desde logo, con medios materiais adecuados e con condicións laborais dignas, iso non ten discusión, non? Fala, por exemplo, de cumprir estritamente os prazos de execución dos traballos de prevención. Claro, aquí un dos maiores problemas é que cando os concellos consiguen localizar, notificar as persoas que desbrocen, e sempre supoñendo que teñan a vontade de desbrozar motu propio, pois xa se pasaron os plazos, ou sea, pasou o tempo dos incendios. E aquí tamén temos que decir algo sobre o Estado central. O catastro moitas veces non está actualizado e moitas veces a persoa que figura no catastro, inda despois de ser localizada, resulta que non é a verdadeira propietaria. Entonces, aí tamén temos que decir que os concellos atopan con esa dificultade, primeiro para notificar, para localizar, para instar a que cumplan a obligación de desbroce, pero despois resulta o mellor que eses tempos pasou no Concello de Ourense, tamén tuvimos que modificar a ordenanza algúns anos para minimizar ese problema. Cando consiguen notificar, pois xa pasou o período de incendios e moitas veces tampouco está actualizado o catastro nin reflexa a realidade. Aí tamén temos que dicirlle algo ao Goberno central para que poida colaborar. Agora vimos onte que a Xunta de Galicia pretende asumir esa xestión, o cual nos parece moi ben porque, sobre todo nos municipios pequenos, a escaseza de recursos fai moi difícil que se pode facer. Bueno, fala de incorporar medidas específicas frente aos incendios convectivos, un mapa actualizado de combustibles, efectivamente promovendo un paisaxe mosaico que, según dicen os expertos, é unha solución importante, unha medida importante. Vostedes, se viaxan en avión ou mesmo incluso solo con que se movan por Google Maps simulando certa altura, van a comparar a superficie de Galicia coa de outras rexións de España ou incluso do mundo e verán como en Galicia se ven amplias zonas perfectamente homoxéneas, sin estructurar, sin ordenar, cando, por exemplo, noutros países de Europa se ve un mosaico perfectamente definido hasta queda bonito á vista, non? Bueno, isto é unha cousa que están dicindo sempre os expertos, non llevamos ahora a descubrir o mar Mediterráneo. Efectivamente, esta medida é tamén necesaria, non? A da ordenación das masas forestais, na medida en que os expertos sempre nos din. Desenvolver e implantar plans de autoprotección e evocación para todos os núcleos de población en zonas de alto risco coa participación activa da veciñanza dos concellos. Aquí podría añadir que sí que estamos de acordo é que un problema engadido que se ten vivido moitas veces é que moitos destes núcleos están a veces en zonas limítrofes dos concellos e a veces efectivamente os concellos deberían poñerse de acordo porque, claro, un concello pode diseñar un determinado
determinado plan, e outro o que está ao lado algo distinto, e ao mellor o incendio prodúcese na zona interface entre os dois concellos. Pasounos no incendio que vivimos na cidade de Ourense, na zona limítrofe co concello de Pereiro de Aguiar, na zona de San Ciprián de Viñas, no Alto do Comial, que ali producíase unha delimitación de competencias. Por un lado era un concello urbano con competencias en Policía Nacional, efectos de desaloxos, de tráfico da Policía Local, do outro lado era a Guardia Civil, e tuvemos unha serie de problemas derivadas dese conflito de competencias na zona limítrofe. Entón, apuntar que a participación activa dos concellos tamén debería ter en conta este factor, que moitas veces os incendios van a ser en zonas onde o conflito de competencias vai facer que ao mellor estes plans entren en contradición ou que non sean o suficientemente sinérxicos. Sencillamente, eu tamén estaría de acordo co que propoñen desde Madrid, de que esa cuestión igual precisaba un pacto de Estado, inda que me temo que, dadas as condicións políticas actuales, esa é unha cuestión que seguramente non se vai dar a corto plazo. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Valcárcel. Grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Señorías, a catástrofe persoal, ambiental e económica sufrida pola vaga de lumes en Galiza, coa afección a persoas, a queima de espazos de altísimo valor ecolóxico ou a afección a incontables vivendas, empresas e bens de moita veciñanza, a quen quero trasladar moitísimo ánimo, ten a súa causa inmediata nunha conxuntura neste agosto galego de moi altas temperaturas, moi baixa humidade e ventos difíciles de controlar. Mais nin a mudanza climática, nin as circunstancias que tamén sucederon noutros territorios deben xustificar os graves erros da Xunta nos eidos de extinción e de prevención. Quixera facer un inciso antes de nada para lembrar de maneira garimosa aos mozos queimados da Brigada de Oimbra e os mellores desexos para a súa recuperación. Por unha vez, por ser a primeira vez, vou estar de acordo co señor Feijóo. Ben, o que pon aí, ao mellor non o poden ler, pero digo yo, ha sido un problema de prevención y planificación. Después de las lluvias de primavera y las temperaturas, era evidente que estábamos ante un riesgo añadido. Foi, entón, o que deu o primeiro paso do recoñecemento á incompetencia do Goberno de Rueda, tras obviar as labores preventivas, xa que, como vostedes todos saben, a competencia en prevención, xestión forestal e extinción de incendios recae nas comunidades autónomas, como recolle a Lei de Montes. Só 4 incendios queimaron neste agosto a mesma superficie que en 2006 arrasaron alrededor de 2.000 lumes. Neste agosto foron lumes que avanzaron sen control e que, a partir do inicio nun foco, acabaron arrasando milleiros de hectáreas e afectando a numerosos concellos. O originado en Larouco, xa o máis grande da historia, neste país superou as 30.000 hectáreas. Espallouse polo resto de concellos de Petín, O Bolo, A Rúa, Quiroga, Vilamartín, O Barco, Rubiá, A Veiga. As áreas máis afectadas na vaga deste verán comparten características comúns que os fan máis perigosos. Semellanzas climatolóxicas na masa arbórea, na política forestal e no intenso despoboamento rural. Pero nunha prolongada desestruturación do mundo rural, na reiteración destas crisis incendiarias, hai que falar de 3 aspectos fundamentais: dos mecanismos de prevención establecidos, das políticas forestais e das características dos dispositivos de extinción postos en marcha. Nestes 3 ámbitos é donde foi neglixente a xestión realizada pola Xunta.
E se facemos un análise das políticas dos gobernos do PPDG dende 2009, pois temos unha franxa de protección que vostedes rebaixaron a 50 metros, temos neste ano pois sin executar 11 millóns de euros en medidas de prevención, incluindo franxas de protección en parroquias de máximo risco. É dicir, dende o Goberno en todos estes anos amosaron unha cativa preocupación por afondar nas causas últimas do lume, máis alá da condena aos incendiarios. Nin o abandono do rural, nin a fragmentación da propiedade, nin a expansión de especies de rápido crecemento e alta combustibilidade foron abordadas de xeito efectivo. No foco de rueda só había incendiarios. Se algo nos din as vagas de lume 2017 e 2022, pero sobre todo a actual, a do agosto de 2025, é que houve falta de coordinación do dispositivo de extinción. Pero non é un problema do persoal que traballa. E, falando do persoal, vamos ter sempre un recoñecemento e quixera dirixirme a eles directamente, decirvos que para os que combatides e axudastedes nun lume, hoxe, mañá e sempre, moitas grazas. Mais o que está claro este verán é que o operativo veuse superado e iso amosa a ineficaz labor previa do Goberno, que desmonta ese triunfalismo do seu equipo. Os lumes colléronos a vostedes co dispositivo sen atender, en pleno agosto. Exemplo diso, as 200 vacantes na Brigada de Extinción. A falla de previsión para actuacións en grandes lumes de interface simultáneos. Ou a falta de formación ao personal das brigadas e, en xeral, a recoñecida precariedade laboral. Ademais diso, pois moito do material que usaron os dispositivos non estaba en condicións. Este ano, os rescatadores que enviaron tuveron que ser retirados, co fundamentales que son para o personal. Uns traxes defectuosos que levaron a varios bombeiros a sufrir queimaduras. Motobombas que viñan con problemas de diseño e non freaban ben. E motobombas sen poder ser usadas porque non teñan previsto persoal, algo que recoñeceu o propio presidente. Batracios sin empregar boa parte do ano para facer a prevención. Pero, aínda a pesar de todo isto, o verdadeiro problema non é un asunto de máis medios, senón de xestión do territorio e de outra relación co lume, de outra forma de responsabilidade e de cuidado territorial que non existe. E xa que onte o presidente pedía ideas, voulle repetir moitas das ideas que xa levamos dito neste Parlamento, dunha forma moi resumida porque teño pouco tempo. Primeiro, favorecer a gandaría extensiva. O pastoreo é o gran aliado para romper a continuidade do combustible. Desenvolver cortalumes verdes. Xestionar de forma agrupada. As propiedades pequenas non se pode facer un plan técnico de xestión e labores a máis longo prazo. Converter as 250.000 hectáreas de montes de xestión pública nun escaparate de boa xestión e de multifuncionalidade do monte. Apoiar aos montes veciñais en mancomún, un cambio de legislación no que se conserve o carácter xermánico, pero que con ele se poda afrontar o problema do abandono dos montes. E, por último, algo moi importante, fortalecer a actividade agrícola. O freno máis activo contra os incendios, e así se viu, atopámolo nos cultivos. O abandono do rural segue aumentando. O que pasou este verán, habería moitas máis, xa lles dixen que era resumida. O que pasou este verán ten que ser un punto de inflexión e, por fin, que vexan que hai que xestionar a paisaxe. Non aceptamos que cada vez teñamos peores lumes e sabemos que, mudando o modelo, cunha reforma estrutural, podemos concibir un futuro diferente. Moitísimas gracias, de momento nada máis, solamente comentar que daremos o apoio á proposta do Partido Socialista. Moitas gracias, de novo. Gracias.
Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Conde. Gracias, presidente. Bos días, diputados e diputadas. Antes de comenzar coa miña intervención, quería mostrar a miña máis sincera solidaridade con todas as persoas que se viron afectadas dunha ou doutra maneira nos lumes forestais ocorridos nestas últimas semanas en Galicia. Este goberno estivo, está e estará sempre ao carón dos afectados polo lume, tanto no momento no que ardía no monte como agora nos momentos pos-incendios. Queremos trasladar tamén o noso agradecemento e total apoio a todos e cada un dos profesionais que loitaron sen descanso para protexer as nosas vidas, os nosos bens e o noso patrimonio natural. A súa valentía, profesionalismo e sacrificio son un exemplo para todos. Quero facer un recoñecemento especial, que xa que os diputados mencionaron, a Hugo e a Lois e a Tiago, que ainda siguen ingresados no hospital. Dito isto, e analizando a súa proposición, que se traen vostedes aquí a debate, chama poderosamente a atención a súa data de rexistro. Sí, a súa data de rexistro. O 13 de agosto. Unha data que, como ven, vostedes din, incluso na propia iniciativa, unha data na que Galicia en eses días levaban queimadas unha superficie de 4.700 hectáreas. 4.700 hectáreas. Porque semella, señorías, que este texto pudo ser redactado con 1.000, con 5.000, con 50.000, con 100.000 hectáreas queimadas, algo que evidencia o que vostedes realmente buscan, que é a confrontación e a obtención de rédito político a calquer prezo. Porque vostedes hoxe nos traen aquí unha amalgama de puntos que ou ben están xa desenrolados ou ben se están desenrolando dende fai tempo por este goberno. Un exemplo é o primeiro punto que vostedes presentan na súa iniciativa sobre o Plan Integral de Recuperación de Actividade Agrogandeira e Forestal. Actualmente xa existe un plan anual de actuacións para a recuperación de terra agraria, o cal aposta e fomenta a recuperación da actividade agrogandeira e forestal en Galicia, con medidas concretas e adaptadas ao noso territorio e á súa realidade socioeconómica. O tamén, no seu segundo punto, ese plan de recuperación socioeconómico e ambiental que vostedes formulan. A Xunta de Galicia está a executalo cando sucede algo similar ao ocorrido este ano 2025. E dado o carácter extraordinario do acontecido este verán, as medidas tamén son extraordinarias. Podemos citar algunhas das que se están a levar a cabo, como o reparto de alimento para o gando, as achegas aos apicultores, as liñas de apoio ás persoas afectadas con ata 200.000 euros por persoa, axudas á reposición de explotacións forestais, agrícolas e gandeiras ou distintas actuacións enfocadas á restitución do medio. Vamos a seguir falando dos seguintes puntos que vostedes mencionan aquí. Como non, vamos a falar do Servicio de Prevención de Incendios Forestais da Xunta de Galicia. E vanme permitir que faga aquí un agradecemento e un apoio explícito a estes enormes profesionais que estas semanas pasadas deron todo de si mesmos e estiveron ao pé de cañón en todo momento. Uns profesionais que este goberno apoia con feitos,
con feitos e non con palabras baleiras. Como un claro exemplo disto é a ampliación do tempo de traballo do persoal discontinuo. Aquel que antes traballaba 3 meses, a día de hoxe traballa 8 e para o ano que ven traballará 9. E o persoal que antes traballaba 9 meses agora traballa todo o ano. Que temos como resultado, señorías? 2/3 do persoal, 2/3, traballa todo o ano en prazas de funcionario e 1/3 traballará 9 meses como persoal laboral fixo discontinuo da Xunta de Galicia, é dicir, prácticamente todo o ano, para o ano que ven. Un servicio público. Como anteriormente dixen, feitos non palabras baleiras. Este persoal posee tamén, dende o ano 2016, a categoría de bombeiro e bombeira forestal, alcanzada unha vez máis por un goberno do Partido Popular. Señora da Costa, vostede falaba aquí de distintos servicios. Vamos a falar, se quere, facer mención ás BRIF, as Brigadas de Reforzo, dependentes do Goberno Central, contratadas por unha empresa, Traxa, e ata fai 15 días como ca categoría de peón forestal. Agora non, menos mal, pero hasta fai 15 días como peón forestal. Que casualidade, a mesma categoría que vostedes no bipartito querían para este servicio cando gobernaban, cando nos decían que non sexan bombeiros forestais, que sexan traballadores forestais. Eses son vostedes. Porque a día de hoxe, señorías, e despois de todo acontecido en este tempo, seguimos dicindo con máis forza que nunca que temos o mellor dos servicios da loita contra o lume en España e posiblemente de Europa. Por aportarlle uns datos que consolide esta afirmación, a partir do mes de agosto, a principio xa, tínhamos aproximadamente entre 30 e 35 lumes diarios, unha cifra que este servicio asumiu con gran esforzo. Pero a chegada dunha gran ola de calor extraordinaria e unhas condicións meteorolóxicas tamén extraordinarias, xunto a unha enorme simultaneidade de lumes, dificultaron enormemente a súa xestión e extinción, tensionando e mesmo esgotando os recursos dos que Galicia dispón para facerlles fronte. Por aportar outro dato de importancia que di moito dos grandes profesionais que temos aquí nesta terra, dende 1 de agosto ata 30, quer dicir todo o mes de agosto, tivemos en Galicia 673 incendios forestais, 673, deles o 70% intencionados. Non quería dicir así, pero invito a calquer diputado ou diputada aquí presente que investigue ou indague que país, non rexión nin comunidade autónoma, avanzado ten esa simultaneidade e intencionalidade nun período de tempo tan curto. Porque moitos de nós votamos en falta que falen e condenen a clara intencionalidade que se está a dar na meirande parte dos incendios forestais de Galicia. Semella que vostedes únicamente falan de incendios e de actividades delictivas cando gobernan. Por seguir co que vostedes estuveron hoxe expuxendo aquí, a formación, señora da Costa, a formación. A formación deste personal convertiuse nunha das apostas da Xunta de Galicia na loita contra os incendios forestais. Esta comunidade é líder nacional ca inversión. Vostede pode ir ao Pladiga, supoño que xa o ten lido, na parte final da memoria, 40 páxinas falan completamente da formación que se está prestando aos nosos profesionais. E podo aportar un dato. O ano pasado se invirtiu en formación, aquí en Galicia, máis de 800.000 euros. 812.000 euros se invertiu en formación. E, ademais, que nos avala? Que estes mismos días estaban aquí bombeiros do País Vasco formándose no CIL de Toén. Eso chámase compromiso ca formación. A señora da Costa, a señora Valcárcel falaba dos Batracios. Os Batracios é un equipo multidisciplinar que fai prevención en inverno e fai apoio á extinción no verán. E que casualidade que critican a veces a este equipo, a estas unidades, e hoy en outros países onde nos están copiando, como pode ser en Alemania, prácticamente compraron equipos igual aos nosos, aos Batracios nosos. Por algo será.
Vamos a falar tamén de prevención, a cal se destina unha partida específica que ronda os 50 millóns de euros, un 35% máis que fai unha década, e onde se dá un maior esforzo económico en comparación á extinción. Por exemplo, no Pladiga, que tanto se falou aquí, deste Pladiga 2025, existe un plan específico de prevención que contempla traballos preventivos realizados con medios propios, a nosa xente, con creación de áreas cortalumes, creación de faixas de pista, queimas prescritas tan importantes para a reducción de biomasa nos nosos montes. E agora, para rematar, señoría, gustaríame transmitir unha reflexión, porque tendo presente o que aconteceu estas últimas semanas, temos que ter claro que a preparación, estar preparados para o que poida vir, é a maior das solucións que podemos adoptar. Queda moito por facer, somos conscientes, pero teño o convencemento de que este Goberno está disposto a seguir traballando e creo que na actual senda da mellora é a adaptación dos lumes da nova xeración. Nada máis. Moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Señor Conde, portavoz do Partido Popular. Di que presentamos unha iniciativa en agosto. Bueno, es que os diputados do PSDG traballamos en agosto. Pero non é a única iniciativa que presentamos en agosto, porque presentamos máis de 10 baterías de iniciativas. E tampouco é a primeira vez que se presentan iniciativas nesta materia, porque se falamos da legislatura anterior, pois foron 47 veces que se debateron esta materia por parte do Partido Socialista, a iniciativa do Partido Socialista de Galicia. E resulta que de PNPs concretamente, proposicións debatidas da 18, o Partido Popular só aprobou unha. En esta legislatura, pois máis do mesmo, de 15, pois todas rexeitadas menos unha tamén. Entón, claro, esa é a súa línea, non adoptar, non escoitar as medidas propostas que o Partido Socialista de Galicia lle entrega. Fala vostede de que todo foi extraordinario, todo extraordinario. Todo extraordinario menos o traballo dos políticos do Partido Popular, empezando por Rueda, seguindo por o exconselleiro José González, pola conselleira actual de Medio Rural e pola de Medio Ambiente. Todo extraordinario menos eso, porque mire, a Xunta de Galicia non pode decir que todo está feito e que todo se fixo ben en relación ás medidas que presentamos. Ten que asumir as responsabilidades que mentiu de forma reiterada sobre os efectivos, que decía que contestaba a esta diputada, xa yo mostrarei a conselleira en interpelación, que ven despois, contestaba que o efectivo estaba cuberto e faltaban 300 prazas por cubrir. Que asuma as responsabilidades que mentiu sobre a prevención, porque vostede fala que se realiza prevención, pero quero ver os datos de execución desa prevención que pon o Pladiga. Quero ver os datos, a ver se nos facilita. Preferiron a propaganda e Galicia, pois non pode esperar, señor Condes, señorías do Partido Popular. Teñen que rectificar, porque se non cambian agora, se non aproban propostas como estas en positivo, volverán a ser responsables e volveremos a vivir esta tragedia. Galicia merece seguridade, prevención, un servicio profesional estable e equipado, e fala de que é o mellor servicio de Europa, pero non fala de que envían a boca do lume a rapaces e rapazas con 18 anos e con un curso de 16 horas. Eso non o din. E tampouco din que enviaron os lumes a rapaces que chamaron e rapazas que chamaron nas listas de contratación
en plena catástrofe incendiaria e que tiveron que enfrentarse a lumes de sexta xeración cun cursiño de prevención de riscos laborais. Eso non se pode realizar por un goberno serio, responsable e que ten unha planificación. E nos chamaban catastrofistas cando advertíamos deste peligro. E vostede o sabe. Catastrofista nos chamou a conselleira e os propios directores xerais. E agora, máis de 120.000 hectáreas arrasadas. E o peor é que non protexeron as aldeas, non protexeron o rural e non protexeron a nosa xente. Por iso lles digo con firmeza que teñen que deixar de botar balóns fora, deixen de enganar a cidadanía e asuman dunha vez unha responsabilidade, porque Galicia merece un goberno que dé seguridade á cidadanía e que non aproben unha iniciativa que non se están cumprindo os puntos recollidos, que non me dá tempo, un por un, pero xa falaremos porque isto vai a dar largo e tendido que falar neste Parlamento nesta legislatura. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Paloma Castro sobre as accións que o Goberno galego debe pôr en marcha co obxectivo de definir as súas principais políticas para combater e adaptarse ao cambio climático. Presentouse unha autoemenda do Grupo Parlamentario Socialista e para formular a proposición ten a palabra a señora Castro. Grazas, presidente. Bo día de novo. Hoxe traemos a pleno unha proposición coa que pretendemos que Galicia se sume á necesidade urxente de dar unha resposta unida ao maior reto que afronta a cidadanía, que é o cambio climático. Non é cuestionable que vivimos un agosto moi complexo, coas sinais indiscutibles e preocupantes, incendios moi virulentos que asolaron o noso país mesturados con intensas olas de calor. Aproveito tamén aquí para mostrar a miña solidaridade coas persoas directamente afectadas e o meu máximo recoñecemento a todos os efectivos que estiveron en primeira liña, actuando contra o lume, especialmente aos que aínda se atopan hospitalizados. Pois ben, a ciencia nos di que o cambio climático está superando a súa proxección de aceleración. Un índice como é o IPP ten constancia de que entre 2011 e 2020 registrouse a temperatura media global máis alta da historia. O ano 2025 superouse ese 1,5 grados que a ciencia fixara e que era o obxectivo de París. E isto afecta directamente a España e a Galicia. Os datos da EMET 2022-2024 din que foron os máis cálidos dende que hai rexistros. E a media de xuño deste ano incrementouse 3,6 grados, 4,6 a vaga de calor máis intensa deste verán. Avanzamos incuestionablemente cara a un cambio estrutural do clima e a ciencia di que de seguir así en 2050 España pasará dun clima mediterráneo a un clima estepario. Galicia, 140.000 hectáreas queimadas este verán, o 43% de toda España. O cambio climático nos pisos talóns é unha realidade tangible frente aos bulos e a desinformación. A realidade tamén que a velocidade e a magnitude a que avanza isto nos pode levar a un cambio de modelo social e económico insostible, que afecta de forma desigual a zonas rurais, sector primario e os máis vulnerables, amenazando a todas as dimensións da nosa vida. Por eso, señorías, hai que falar de emerxencia climática. Señorías, non somos un refuxio climático como pretende vender a conselleira, e as lumes deste verán o deixaron claro. O negacionismo climático nos leva a destrucción e nos afasta da sociedade, porque os datos do Eurobarómetro din que o 80% da cidadanía española ve o cambio climático como un problema grave. Señorías do PP, non se afasten do pensamento maioritario, non se afasten tampouco da ciencia. E ante isto, que debemos facer? Pois nós os socialistas o temos claro, actuar de forma coordinada, unida e con consenso. O futuro constrúese dende o acordo. Non nos podemos permitir o negacionismo, pero tampouco nos podemos permitir a desidia.
porque isto suporía hipotecar o futuro das próximas xeracións. 2020 declarouse en España emerxencia climática. Isto levou a cambios legislativos importantes e un incremento dos recursos económicos para este fin. Galicia, ano 2019, debate de Estado de Autonomía, resolución número 46, aprobada a proposta do Partido Popular, e dicía: o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a declarar o estado de emerxencia climática en Galicia. Transcorridos 6 anos, non foron quen de aprobar esta declaración. Era a proposta do Grupo Parlamentario Popular, lembro. Señorías, esta situación require respostas, e respostas con un acordo amplo, unha resposta conxunta, unha resposta de país, e redimensionar e adaptar as políticas públicas a esta situación. E digo políticas públicas, solucións dende o público, dende políticas públicas que son as que poden solucionalo. E temos que loitar tamén contra esas mensaxes que cuestionan e denigran o público. O acontecido este verán no noso territorio non é froito da casualidade, ni tampouco desa tormenta perfecta que falaba onte Rueda, nin desa trama pirómana que pretendía vender Feijóo. As causas as temos claras, o dixo a miña compañera Carmen da Costa, o citou tamén a voceira do BNG, a insuficiente política de prevención, a ausencia de instrumentos de prevención avanzados, escaseza de cadros de persoal, a inaxeitada xestión do territorio, montes cargados de biomasa, cortalumes descoidados, falla de especies autóctonas e, como non, a emerxencia climática que fai que os lumes sexan moito máis virulentos e impredecibles. Unha realidade palpable que require un compromiso conxunto. Pedimos dende aquí ao Goberno de Rueda responsabilidade e altura de miras fronte a un Feijóo desnortado, sen rumbo e que dá paus de cego. Pedimos que se sume a esta proposta de pacto de Estado fronte a emerxencia climática e que colabore facendo as achegas que considere coas nosas singularidades. Ademais, é que se vemos a un punto de partida cara a este pacto, creo que ninguén no seu sano suizo pode cuestionar estas 10 propostas, non? Falamos de que crear recursos permanentes, crear fondos permanentes para acelerar a reconstrucción de espazos devastados. Quen pode opoñerse aos compromisos das administracións de incrementar e manter todo ano os medios técnicos e humanos para combater estas situacións? Necesitamos corpos de profesionais estables e dotados de materiais suficiente. Aforrar €1 en prevención supón gastar 100 en resposta e 1000 en recuperación. Reforzar a coordinación entre os diferentes corpos que cobren as emerxencias, que xa vimos como foi a coordinación nesta vaga de lumes, non? Avanzar cara unha xestión de modelo forestal adaptado ás realidades económicas e sociais e climáticas do século XXI, ou aprobar unha estrategia nacional de resiliencia hídrica para actualizar a normativa ou os plans hidrolóxicos e adaptar as infraestructuras. Tamén vemos que existen na actualidade longos períodos de secas. Crear unha ampla rede de refuxios climáticos de verdade nos concellos que servan como corredor de sombra, de asistencia a persoas vulnerables ou incluso de protección aos traballadores fronte ao estrés térmico, sobre todo que padecen na provincia de Ourense. Recoñecer e potenciar o papel esencial do mundo rural como unha ferramenta fronte a situacións extremas e apoiar estes sectores con axudas económicas, incentivos fiscais ou acceso a servicios esenciais. Se queremos que a xente viva no rural, temos que dotalas de servicios esenciais. Fomentar a agricultura regenerativa ou a gandería extensiva ou promover e instaurar unha cultura cívica de protección ante estes fenómenos adversos. Exixir a Unión Europea unha maior ambición para cumprir os acordos de París da neutralidade climática do ano 2050. Señorías, como poden ver, estas propostas son de sentido común e o que se pretende buscar solucións. Non é capricho, non é ideoloxía, senón é dar resposta a unha necesidade real, unha única forma de evitar o desastre medioambiental. Por iso, hoxe pido responsabilidade e altura de miras ao resto dos grupos e, polo tanto, espero contar co seu apoio. Nada máis, amor. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Hola de novo. Bueno, outro día leí un artigo, non sei se foi nalgún periódico nacional, que dun experto, un doctor do CSIC, que decía que tampouco podíamos usar o argumento do cambio climático para eludir responsabilidades, non?
alertaba acerca dese risco, non? Se temos a quen botar de culpa como é o cambio climático, que é un factor, desde logo, que está aí e que hai que ter totalmente en conta, o que pasa é que non pode ser, como decía este profesor, un argumento para disculparse ou para eludir pois as responsabilidades de goberno no ámbito que sea, no ámbito nacional ou no ámbito autonómico neste caso. O cambio climático é unha cuestión que hai que ter en conta, que está aí, que temos que tomar medidas para neutralizar na medida do posible, igual que decía eu antes que hai que ter en conta a existencia real das persoas piróminas. Iso está aí e, lóxicamente, unha vez que non se pode evitar, pois o que hai que facer é gobernar, tomar medidas e tomar pois toda clase de decisións que contribúan a minimizar os efectos do dano que causan. No caso do cambio climático, igual, está aí, pero a min chamaba a atención estes días cando ante un fenómeno micro como é ou como foron os incendios da provincia de Ourense, se sobredimensionaba, na miña opinión, a influencia do cambio climático, porque claro, o cambio climático é un fenómeno macro, un fenómeno global, que abarca os 24 fusos horarios do planeta e despois resulta que onde está ardendo, de unhas cantidades enormes, é xusto na provincia de Ourense. Bueno, quero decir que o cambio climático efectivamente está aí, é un factor de risco, é un factor que fai que os incendios sexan máis destructivos, pero lóxicamente non podemos eludir, os gobernos non poden eludir as súas responsabilidades á hora de neutralizar ese factor e outros moitos factores. O goberno, que estamos estes días debullando polo miúdo, que está moi ben todas as aportacións que están facendo neste senso. O goberno de España declarou outro día zonas catastróficas, entre outras a provincia de Ourense, pero claro, de momento parece ser que todo se queda nunha mera declaración. Iso agora ten que ir acompañado de cartos e de orzamentos para a recuperación desas zonas. O feito de declarar unha zona catastrófica ten a súa importancia, pero ten que traducirse nas accións pertinentes en materia de cartos e de inversións para neutralizar esos efectos. Eu me gustaría volver a repetir o que dixen onte de que a Xunta de Galicia debe reservar unha parte importante dos orzamentos do 2026 para a recuperación en todos os sensos, socioeconómico, ambiental, etc., da provincia de Ourense, porque as consecuencias ainda están, a maioría delas, por vir, non? Falaba outro día, por exemplo, unha cuestión que parece menor, un incremento de accidentes de tráfico provocados pola fuxida de xabaríns dos incendios, non? Que decir, os animales salvaxes, hai que ter en conta que o medio ambiente non son solamente as especies botánicas e a foresta da que falamos, está tamén a fauna que forma parte indisoluble dos ecosistemas. En ese caso concreto, por exemplo, vamos ter posiblemente, por poñer un caso moi particular, un incremento dos accidentes de tráfico, pois porque os xabaríns concentraránse en zonas que non foron queimadas, e esa será unha consecuencia tamén que habrá que asumir. Quero dicir que as consecuencias van a ser de múltiple naturaleza, de moi transversais, e para todos vai facer falta cartos para neutralizalas todas, e por eso repetiría pois esa cuestión. Desde logo, a ordenación da paisaxe, do que se falou, eu reflexionaba fai uns minutos acerca da común orixe etimolóxica entre país e paisaxe, non? Quer dizer, se queremos país, temos que ordenar a paisaxe. Bueno, todas as medidas que contribuyan a minimizar os efectos dos incendios forestais son benvidas, entre elas as que propón o Partido Socialista, pois que tamén hai que telas en conta. Desde logo non é a única cuestión, como decía antes, sobre todo cando se falamos de unha cuestión micro, dunha cuestión puntual, na que a multiplicidade de factores pois fai que ao mellor outros sexan os que teñan maior peso específico e ao mellor non precisamente o cambio climático, pero que o cambio climático está aí e efectivamente pois hai que tomar en conta esa cuestión. Bueno, como seguiremos falando de incendios forestais moitas veces, creo que xa levamos debulladas varias das cuestións. Vou a rematar aquí a miña intervención agradecendo tamén
o traballo dos profesionais e o traballo de todas as persoas que dun xeito ou doutro se involucraron, a veces incluso con altos grados de solidaridade cidadana na solución ou na minimización dos efectos deste problema. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Bará. Bo día de novo. A verdade é que nos chama a atención esta iniciativa non polo antecedente da resolución do debate do Estado da Nación do 19, senón porque é prácticamente e literalmente idéntica a un acordo do Parlamento do ano 2019, concretamente do 11 de novembro, que repite exactamente a maior parte do texto da proposta de acordo. E agora na autoemenda do Partido Socialista, creo que desvelou claramente as intencións desta iniciativa dentro desta estrategia de polarización e de marcos de debate que quere crear entre o Partido Socialista e o Partido Popular. En todo caso, adianto que, como fixemos no 2021, lóxicamente, imos apoiala, pero tamén queremos aproveitar este debate para facer algunhas aclaracións. Efectivamente, nós compartimos a preocupación da cidadanía. Dice que a mocidade, un dos motivos maiores de angustia da mocidade en Europa, supoño que fora de Europa tamén, é a angustia polo futuro. En ese futuro, veno, desde logo, moi preocupante pola ameaza non xa do cambio climático, senón de un concepto que defende as Nacións Unidas que é máis acaído, que é o da emerxencia ambiental, porque na ecuación hai que poñer, ademais do incremento das temperaturas, tamén esa perda acelerada e dramática de biodiversidade, por exemplo, a enorme biodiversidade das matogueiras, que son un dos grandes hábitats, ou dos máis valiosos que ten o noso país en flora e en fauna. Ou tamén a contaminación do ar, que é un auténtico asasino invisível que causa máis miles de mortes ao ano. E con respecto á emerxencia climática, temos tamén que pôr en cuestión o marco ideolóxico tramposo no que se desenvolve este debate, que normalmente pon o foco nas consecuencias. Fala do incremento das temperaturas, de fenómenos meteorolóxicos adversos, de ondas de calor, de grandes incendios forestais, pero falase pouco das causas. E a causa verdadeira de fondo da emerxencia ambiental é nada máis e nada menos que o capitalismo. É o capitalismo. É un sistema económico depredador de recursos, baseado na acumulación, xerador de injustizas e de graves agresións aos povos, ás persoas e ao planeta. E por iso temos que denunciar tamén aquí o cinismo, a hipocresía dos grandes estados e das corporacións e de gobernos como da Xunta do Partido Popular, que coas súas políticas son os causantes da crise ambiental e queren facer un lavado de cara en forma de responsabilidade social corporativa e greenwashing, pretendendo pasar polo que non son. E leoxe un titular recente da prensa: o mundo en dirección contraria, consume cada vez máis enerxía, queima máis combustibles fósiles e aumenta as emisións. E temos que denunciar tamén o papel que lle asigna na Unión Europea, no Estado, coa complicidade entusiasta da Xunta do Partido Popular, a Galiza como terra de sacrificio, fornecedora de materias primas mediante actividades extractivas que teñen altos custos ambientais e escasos beneficios sociais para o noso país. E tamén temos que denunciar esa fraude da transición enerxética, ecolóxica, que non é senón unha coartada, unha especie de patente de corso, unha bandeira de conveniencia para a implantación masiva e abusiva de proxectos enerxéticos, mineiros e pasteiros que responden aos intereses das empresas que os promoven, non aos intereses da xente do noso país. Iso sí, son todos sustentables, ecolóxicos e verdes. Agora o capitalismo inventou as biofábricas e as ecominas. Non se lo pierdan. E, claro,
todo moi verde, tan verde como ese enorme eucaliptal en que queren converter o que falta do noso país, o centro e o sur de Lugo, para satisfacer os intereses de Ence e de Altri. Unha, señorías do Partido Popular, unha auténtica temeridade e unha ameaza para a nosa seguridade e para as nosas vidas. Se non lle quedou claro en agosto, tomen nota, porque é unha ameaza para a seguridade das vidas da xente. E é tan burda a cosmética e a propaganda que xa non engana a ninguén, porque as políticas do Partido Popular son unha enorme fábrica de cambio climático. E podemos falar da política de residuos baseada na incineración e non na compostaxe, que serviría para enriquecer os chans tan necesitados de carbono. A política de mobilidade, e non lle falo das súas infraestructuras de mobilidade eléctrica. A política forestal, que quedou ao descoberto nesta enorme crise de lumes. Ou a súa política para a biodiversidade. E ainda por riba temos que aturar que vostedes veñan aquí a facerse pasar por pioneiros, sempre son pioneiros, avanzados, van á cabeza de Europa. Este luns anunciaronos a bomba e prato que aprobaron o proxecto de lei do clima, que, en todo caso, ten que vir ao Parlamento, aí xa o analizaremos. Temos que dicir que o anteproxecto era moi frouxo, o BNG presentou alegacións, cando chega ao Parlamento falaremos del. En todo caso, agardamos que polo menos renuncien a esa auténtica aberración que é Galicia Refuxio Climático. Por favor, deixen de falar de Galicia Refuxio Climático despois do que pasou este mes de agosto. É unha temeridade, é unha irresponsabilidade, é un exercicio banal, absolutamente banal, de demagoxia. Deixen de falar de Galicia Refuxio Climático. Que máis ten que pasar para que aprendan? E vostedes presumen de baixada de emisións, sempre nos veñen coa súa matraca de que son os campións da baixada de emisións, pero o que non din, que o din os seus documentos, é que o desplome da baixada de emisións de CO2 prodúcese co peche das térmicas, que vostedes criticaron. Presumen de que baixaron as emisións, pero criticaron o peche. Desplome bestial do 19 ao 21. En fin, presumen, ademais, bueno, o que non din vostedes, claro, non din que a baixada débese ao peche das térmicas, pero o que din os seus documentos é que incrementaron as emisións no transporte no 62,7% desde o 1990, no sector residencial e comercial nun 13,2% e na agricultura un 20,6%. Estes son os datos do balance do Partido Popular. E, claro, xa para colmo, fixeron o Plan Operativo de Enerxía e Clima, onde a principal partida era a política de extinción de incendios, e agora no balance presumen da principal medida de adaptación, que é nada máis e nada menos que optimizar a xestión forestal sustentable como ferramenta de adaptación ao cambio climático. Non se lo pierdan. 280 millóns. En fin, eu creo que esta vaga de lumes puxo ao descuberto a nefasta política de ordenación do territorio, do medio rural e do monte do Partido Popular, que fixo que se cumplise aquela fábula do rei Espido. O señor Rueda convertiuse no rei Espido da fábula. Quedou ao descuberto, foi un enorme batacazo e unha lavazada de realidade a que lle produciron. Claro, dicen o que está claro despois de todo isto é que hai que cambiar o rumbo. Hai que cambiar o rumbo. É imprescindible unha nova política para o monte, para o medio rural e tamén para o territorio en xeral. Xa anunciou algunhas das propostas a miña compañeira Monse Valcárcel, falaremos de outras moitas neste debate da agora en diante, mas o certo é que nada se pode agardar dun Partido Popular que está para o que está, para chandarlle o camiño aos que provocan máis emerxencia climática, para chandarlle o camiño a Altri, a Ence, a Iberdrola, a Naturgy e as mineiras. E aquí temos un paradoxo, resulta que vostedes chámanos os do BNG catastrofistas porque estamos sinalando constantemente os riscos e os perigos, mas vostedes son uns temerarios provocadores de catástrofes como vimos nesta recente vaga de lumes. Moitas grazas. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Trenor.
Moitas gracias, presidenta. Bos días, señorías. Señora Castro, dicía a súa compañeira que traballaban no verán, en agosto, e a min, claro, dábame a risa, porque trae unha iniciativa que, como ben sinalaba o señor Bará, é unha copia literal, non dunha iniciativa que se aprobou no 19, foi en novembro de 2021, unha iniciativa que defendeu por parte do seu grupo o señor Arangüena, que foi emendada por este grupo, que se chegou a un acordo por parte das tres forzas políticas e que se aprobou. Pero vostede parece que ignora ese traballo do seu compañeiro. Supoño que vostede querrá borrar, querrá cancelar todo aquilo que ten que ver co señor Arangüena, co señor Caballero, con Pachi Vázquez, con Méndez Romeu, pero eu, se queremos ser un pouco rigurosos, si os grupos chegamos a un acordo para zanjar xa, para deixar listo o que foi esa declaración desta emerxencia, non ten ningún sentido que vostede o 15 de agosto presente unha iniciativa, un copy-pega do que se acordou no 2021. É unha falta de respeto a todos os galegos e, sobre todo, aos deputados desta Cámara que mellor non se lembraban do que pasaba no 2021. Pero mire, por moito que vostede traiga aquí esta iniciativa de 2021, é curioso. Nunha iniciativa sobre cambio climático, a señora Castro non falou en ningún momento das emisións de gases de efecto invernadeiro. Tampouco falou das enerxías renovables. Tampouco falou da lei do clima que se aprobou, o anteproxecto de lei que se aprobou o LUS. E tampouco falou do Pacto de Estado que introduxeron nesta iniciativa a través dunha autoemenda que registraron vostedes o luns pola tarde. Non sei, calquera destas 4 cousas creo que é moito máis importante que todas esas voltas, todas as reviravoltas que vostede utilizou para non falar disto. Por que vostede non fala disto? Porque Galicia somos a comunidade que máis reducimos as nosas emisións netas de gases de efecto invernadoiro. Ou dito de outra forma, ninguén foi quen de facelo millor. Desde 1990, que é o ano de referencia a nivel comunitario para as políticas climáticas, reducimos nun 62% as emisións netas de gases de efecto invernadeiro. Repito, nun 62%. E non pensen que somos os primeiros dun pelotón onde imos todos aí xuntiños. Non é verdade, é que o fixemos ademais con moita diferencia respecto ao resto. Mire, no conxunto do Estado a diminución acadada é do 12,6%. O 12,6%. 49 puntos menos que en Galicia. En Galicia un 62% de reduccións e no conxunto do Estado un 12,6%. O logrado en Galicia é tan importante que superamos o obxectivo do 55% establecido na Unión Europea para 2030. Pero este logro, señorías, non é un logro só da Xunta de Galicia, non é verdade, é un logro da Xunta de Galicia, da sociedade galega e de moitas administracións que tamén se sumaron a este esforzo, señorías. Pero ollo, é verdade que moitos se sumaron, non todos. Un dos grandes emisores de gases de efecto invernadeiro, por exemplo, é o modelo de xestión de residuos de Nostián, que vostedes están apoiando e do que presume o Partido Socialista. Pero tampouco podemos felicitar a aqueles que son responsables da paralización do sector eólico, porque pola acción destes responsables esta parálisis tivo un coste moi importante en emisións contaminantes. Saben cantas toneladas de CO2 se emiten á atmósfera por culpa da parálise que provocou o Bloque Nacionalista Galego? 2,5 millóns de toneladas de CO2 ao ano. É a mesma cantidade de toneladas de CO2 que emitirían 2 millóns de vehículos. Ese é o nano medioambiental que o Bloque Nacionalista de Galicia está a provocar a Galicia. A acción coordinada de exaltos cargos do bipartito, de promotores nacionalistas que despois se converteron a activistas, de asociacións da súa órbita e de abogados que cobraban tamén destas entidades, paralizaron todo un sector e son responsables de que se emitan ao ano 2,5 millóns de toneladas de CO2. E di vostede que a culpa é do capitalismo. Claro, é que o capitalismo é alucinante, señor. Claro, o capitalismo bo cando son os seus empresarios de cabecera os que presentan os proxectos, cando non convértese en activistas. Pero claro, cando falan do capitalismo, a min vense na cabeza un dos grandes emisores, que China,
Claro, capitalismo. Venezuela, capitalismo. Antigua URSS, capitalismo, claro. É que o do Bloque Nacionalista é fantástico. É fantástico, señorías. Pero mire, a pesar de vostedes, o avanzado en Galicia é espectacular. E hai unha data que foi moi importante, que foi o 2019, cando aprobamos a Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía do 2050. Daquela vostedes decían exactamente o mesmo que din agora, absolutamente o mesmo. Criticaban igual, decían que non iba a valer para nada, que non se implicaban, que se non había medidas, que se era pouco ambicioso, que se o capitalismo, que se os amiguetes, que se todo. Decían absolutamente igual, o mesmo discurso. A realidade é que 6 anos despois podemos facer un balance. Despois da estrategia viñeron os plans regionais integrados de enerxía e clima. Que, señora Castro, moitas das cousas que vostede pide están contemplados tanto na estrategia como nos plans regionais, pero vostede iso parece que non tivo tempo para lerlo. Veu tamén o pacto das alcaldías polo clima e enerxía, onde está algún alcalde tamén do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista, e a Rede Local polo Clima e a Alianza Galega polo Clima. E gracias a todo iso, o balance non pode ser máis que satisfactorio. Pero ainda así, señorías, nós non nos damos por contentos. E ainda nos queda moito por facer, moito. E por eso mismo, señorías, por eso mismo presentamos este lunes, aprobouse no Consello da Xunta, a Lei do Clima de Galicia. Unha norma que entrará aquí no Parlamento e que será unha norma que marcará como reto principal dotar a comunidade das ferramentas, dos órganos e instrumentos necesarios para garantir a consecución da neutralidade climática no ano 2040. 10 anos antes do que fixa a Unión Europea. Señorías, imos a ter un traballo nesta Cámara. Imos a poder facer aportacións, imos poder traballar sobre esa lei. Esperemos o noso desexo deste grupo parlamentario que teña o maior apoio posible. Vai ser unha lei transformadora. Vai ser unha lei que vai ter unha repercusión moi importante no tecido productivo, pero tamén no resto das políticas que aplique a Xunta de Galicia. Vai ter unha repercusión moi importante tamén sobre todas as industrias e as empresas da nosa comunidade. E vostedes, señorías, poden poñerse do lado poden traballar nesta Cámara, podemos intentar facer un texto que ainda sexa mellor que o propio texto anteproxecto e, en definitiva, facer un texto do que todos nos podamos sentir orgullosos. Ou senón, ao final, vai pasar como lle pasa a señora esa do Partido Socialista, a señora Leire Díez, cando lle preguntan se é legisladora, e di, sí, son legisladora, legislou algo? Non. Pois, señorías, vostedes están a tempo de ser legisladores e tamén de legislar algo. Manuel, moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Castro. Grazas, presidente. Señor Treno, a función de cada un dos poderes do Estado vostede non a ten moi clara. Falaba vostede dun acordo da legislatura pasada. Eu vou a lembrarlo novamente, non me escoitou na primeira intervención. No 2019 aprobouse unha resolución dentro do seno do debate de Estado de Autonomía do ano 2019 a proposta do Partido Popular que pretendía declarar Galicia como en situación de emerxencia climática e que vostedes e o Goberno da Xunta non fixo nada transcorridos 6 anos. E no ano 2021 aprobouse unha proposición non de lei a proposta do meu compañeiro Pablo Arangüena, similar a que agora traemos, pero non é que eu ignore o traballo do meu compañeiro, é que vostedes ignoraron o acordo parlamentario porque non o cumpriron. Entón teremos que reiterar todos os acordos parlamentarios que a Xunta non cumpre, que son a maioría, por outra banda. E, polo tanto, mire, vostede di o que eu non dixen na miña intervención, fala do que eu teño que decir, alucinante. Vostede que minte máis que fala, e eu teño que escoitalo, ademais, non? E falaba das emisións, e unha das mentiras xa falaba das emisións do CO2, da reducción do 62%, pero esqueceuse vostede dos peche das térmicas, esqueceuse vostede que esa é a principal causa
causa da reducción do CO2. E vostedes minten como fan de forma sistemática e votan tamén de forma sistemática en relación a todas as iniciativas en materia de medio ambiente en contra, e as que non, pois non as cumpren. E logo a conselleira sae dicindo que somos un refuxio climático e lamentamos que o único que somos refuxio é un refuxio de incumprimento dos obxectivos climáticos e medioambientais marcados pola Unión Europea. E temos unha conselleira de Medio Ambiente que só dixen outro día, debería renombrarse como conselleira de Jara e Sedal, porque o único que apareceu durante este verán foi para aprobar e para vender axudas aos cazadores. Polo tanto, non apareceu por ningún dos territorios, en ningún dos espazos protegidos devastados polas vagas de lume. E a realidade supera o seu discurso, señor Trénor, e a realidade é que Galicia está no vagón de cola no referido a políticas medioambientais polos incumprimentos da Xunta. Nin esas estrategias, nin eses plans que vostedes venden non valeron para nada, porque os datos nos siguen a decir, repito, que estamos no vagón de cola, porque vostedes non cumplen nin os ítems que deixan consignados nos documentos que aproban. Estamos nunha emerxencia real e urxente. Temos que tener un posicionamento nese sentido, e aprobar unha emerxencia climática supón asumir que estamos nunha situación extraordinaria que require unha acción inmediata, decidida e baseada en evidencias científicas. É un compromiso político. Pídolle altura de miras e responsabilidade, unha responsabilidade global, liderada por as institucións e dende o público. Como dicía na miña primeira intervención, isto transcende do ideolóxico, supón estar a alturas do que exixe o país. E temos acordado durante esta democracia cousas importantes, con unanimidade, con consenso, pactos da Moncloa para a transición, os pactos de Toledo para as pensións, o pacto antiterrorista ou incluso o pacto de Estado contra a violencia de xénero. Compre, polo tanto, agora volver a mobilizarnos como a sociedade frente á ameaza común que supón o cambio climático, unha ameaza que leva 32 millóns de euros de perdas materiais en España nos últimos 5 anos e máis de 20.000 mortes. Creo que non hai dúbida para a mobilización. O outro sería desidia e negación. Insisto, creo que os compromisos que xa relatei na miña primeira intervención e que constitúen eses puntos de partida para ese pacto de Estado que estamos a reclamar están fora de toda lógica, non? E creo que son todos de sentido común. Creo que transitan desde os bosques e as augas a prioridade das persoas máis vulnerables ou a disposición das mellores condicións de traballo para os servizos de emerxencia, unha nova cultura da prevención. Espero a altura de miras, como dicía, espero que o señor Rueda se afaste da política de tumbos que está a dar ou de neglixencia que está a facer o señor Feijóo en España. Espero un apoio e que Galicia poda facer as achegas que sean necesarias según as súas singularidades a ese pacto de Estado. Nada máis e moitas gracias. Rematadas o debate das proposicións non de lei, procedemos á votación das mesmas. Comezamos votando a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Nua Presa, sí, sobre a postura que debe defender a Xunta de Galicia na vindeira reunión do 21 de abril de 2025 co Ministerio de Facenda en relación coa quitación da débeda. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista que non sei se non foi aceptada. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 33, en contra 39, hai unha abstención, polo tanto queda rexeitada. Votamos agora do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña María Deza, sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe realizar ao Goberno Central referidas ao traballo conxunto entre o Estado e as comunidades autónomas no que atinxe a política de vivenda.
hai unha transacción co grupo que foi xa remitida aquí á mesa, co grupo parlamentario socialista e sométese, polo tanto, a votación coa emenda que se transacciona o grupo socialista, votamos esa transacción. Presente 72 máis 1, afirmativamente 49, non hai votos en contra, hai 24 abstencións, polo tanto queda aprobada. Votamos agora do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Olaya Rodil, sobre as medidas que debe tomar o Goberno galego co obxecto de acadar un marco orzamentario e laboral adecuado para o correcto funcionamento do servicio de axuda no fogar. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Popular. Sí, señora Arias. Acepta, señora Rodil, a votación por puntos? Non, mire, non ten tempo para mirar, se quere. Que puntos dice? A ver, denlle voz ao escano da señora Arias. Aí, ahora. Sí, sería por un lado o punto 1, 2 e 3 e por outro o 4 e 5. 1, 2 e 3 e por outro 4 e 5. Bueno, pois non acepta, vale. Non, o debate non hai, pero pensei se iban chegar a un acordo ainda a última hora, pero se non chega, nada. Entonces, votamos tal como está. Votamos. Presentes 71 máis 1. Presidente, quedamos... Bueno, pero por iso estou contabilizando. Presentes 71 máis 1, afirmativamente son 33 e en contra son 39. Polo tanto, queda rexeitada. É así. Sí, é así. Que non estaban... Tamén? Es que estaban falando. Estaban falando. Bueno, pois entonces... Bueno, pois entonces son, vamos a ver, son 72, faltan 2 votos, 72 máis 1, e entonces son afirmativamente 34 e en contra 39. De todos os xeitos queda recitada igual. Entonces, nada. Que? É así. Como? 39 en contra, se dixe. Sí, 39 en contra, polo tanto, queda rexeitada. Votamos agora do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego para actualizar... Perdón? Sí, pode ser. Sí, tamén se despista unhos falando por teléfono e outros pase outras cousas, é comprensible todo. Bueno, quero dicir, entonces, votamos ahora do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don Roberto Rodríguez, sobre a demanda á Xunta que debe dirixir o Goberno Central sobre a situación actual da concesión de AP9 tras o ditame da Comisión Europea. Non se aceptan as emendas do Grupo Parlamentario Socialista e do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos.
presente 71 máis 1. Outro que faltou. Non sei que pasou. Quen é? Falta, non sei. Noelia, vale. Entón son presentes 72 máis 1, afirmativamente son 49, en contra non hai ningún e hai 24 abstencións, polo tanto queda aprobada. Votamos agora a do grupo... Perdón? Por eso. E entón en cal íbamos agora? Porque con estas... Cal acabamos de votar? Da P9. Acabamos de votar a da P9, vale. Entón agora votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego para actualizar a súa política de prevención e loita contra os incendios forestais. Votamos. Presentes 72 máis 1, afirmativamente 34, en contra 39, quedan rexeitados. E, por último, votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Paloma Castro, sobre as accións que o Goberno galego debe pôr en marcha co obxectivo de definir as súas principais políticas para combater e adaptarse ao cambio climático. Votamos. Presentes 72 máis 1, afirmativamente 34, en contra 39, queda rexeitada. Rematou aquí a votación e a continuación sustanciamos unha alteración do orde do día que consiste nunha pregunta ao Goberno. A pregunta a formula don Alberto Pazos do Grupo Parlamentario Popular. Perdón? Sí. Cambiouse. Eu teño... Entón estará mal. Entón, que na fórmula? Doña Paula Prado? Vale, perfecto. Aquí teño outro nombre. Vamos a ausentarnos os diputados. Entón, formula a pregunta doña Paula Prado do Grupo Parlamentario Popular. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, conselleiro. En primeiro lugar, como responsable de emerxencias na nosa comunidade, quero trasladar a través de vostede o máximo recoñecemento e agradecemento deste grupo parlamentario a todo o persoal do 112 e ao conxunto de profesionais vinculados ás emerxencias en Galicia, polo esforzo realizado sempre, pero especialmente durante a ola de incendios deste verán. Durante esas duras semanas nas que unha vez máis deron o mellor de si mesmos. Tamén, por suposto, recoñecer e agradecer o traballo do Grupo de Investigación de Incendios da Unidade de Policía Adscrita. Algúns falaron esta mañán de recortes en efectivos, pois eu quero lembrar aquí como está a unidade de policía adscrita a día de hoxe. Conta con 341 efectivos dos 500, dos 500 que debería de ter. O Goberno de España veu falar dun pacto de estado climático e recurta un 31,8% a unidade policial que, entre outras cousas, investiga incendios e delitos medioambientais.
unha unidade reducida a 2/3 dos seus efectivos. Insisto, quero recoñecer e agradecer o traballo deste grupo de investigación de incendios da UPA. Un traballo que é clave para esclarecer a orixe dos lumes e que, de feito, no que vai de ano, permitiu a detención ou investigación de 23 persoas como presuntas autoras de incendios forestais. Todos eles, ao igual que o resto de persoas de distintos ámbitos e administracións que integraron o dispositivo para combater o lume este verán, son o mellor reflexo da Galicia que goberna e da que tan orgullosos nos sentimos. Esa Galicia que se crece ante as dificultades en lugar de recrearse nos problemas, esa Galicia que responde en conxunto en lugar de buscar división, esa Galicia que este verán actuou, reaccionou, respondeu e actuou unida, dando unha resposta extraordinaria ante unha situación extraordinaria. E se Galicia goberna é precisamente porque conta cun goberno dedicado a iso, a gobernar, algo que nestes tempos pasou da normalidade á excepción, tal e como podemos comprobar neste mes de agosto. Onde estaban os nosos políticos mentres Galicia ardía? Onde estaba Alfonso Rueda? Onde tiña que estar? No Cecópicos profesionais, no territorio queimado cos afectados, dando a cara e aprobando axudas para a recuperación. Ao igual que o seu goberno, vostede mesmo, conselleiro, a conselleira de Medio Rural, alí, a pé de cañón, dende o minuto 1, 24 horas ao día. E onde estaba o Partido Socialista e o BNG? Pois incendiando as redes con bulos e pretendendo apagar os lumes con bandeiras estreladas en manifestacións. E onde estaba Pedro Sánchez, de vacacións en Lanzarote, racaneándolles ás comunidades a axuda que lle pedían e falando de cambio climático dende o Falcon ou dende o Super Puma. Moitas gracias. Resposta do conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, don Diego Calvo Pouso. Grazas, presidente. A verdade é que eu quixera comenzar esta intervención dando apoio a Garimo, sobre todo aos afectados polos lumes deste mes de agosto, sobre todo en Ourense, pero tamén noutras provincias, non? Desexándolle a pronta recuperación aos brigadistas que siguen a día de hoxe convalecentes e facendo un recoñecemento sincero a todos os que traballaron contra vento e marea nas tarefas de extinción de incendios. E non me quero esquecer de ninguén, de todos os profesionais dos distintos corpos, das distintas consellerías, sobre todo o Servicio de Extinción da Consellería de Medio Rural, os voluntarios, os veciños e veciñas que se acercaron a cada un dos lumes para cada un dentro das súas capacidades poder botar unha má, os alcaldes e alcaldesas, a Garda Civil que fixe un despregue impresionante en toda a provincia, o Exército que estuvo ali, a UME, ao 112, a UPA, as asociacións de voluntarios de protección civil. Espero non olvidarme de ninguén, pero a verdade é que quería agradecerllo a todos, porque vou prepoñerse nun momento difícil, medo, esgotamento e impotencia. E tamén é necesario dicía, sinalar quenes son os máximos responsables dos incendios, que son aqueles que plantan lume, os incendiarios. É moi desolador para todas as persoas que traballan no dispositivo de extinción, cando se ten ou cando se está a piques de controlar un incendio, recibir unha noticia de que acaban de poñer outro foco noutro sitio, outro lume, e que moitas veces ese outro foco que acaba de prender en sitios está poñendo en perigo moitas vidas humanas, de veciños, pero tamén dos servicios de extinción. Eu espero e desexo que todo o peso da lei recaia sobre eles e que as condenas sean exemplares. Respecto á pregunta que vostede me facía, e que aparece escrita, eu, desgraciadamente, lle teño que contestar que non sabemos nada. Señoría, non sabemos nada dos medios comprometidos polo Goberno para os traballos de recuperación e restauración da superficie queimada. Quero agradecer, dito isto, o traballo feito polos medios que estiveron durante o período de extinción. A UME, que estivo facendo o traballo como sempre fai en todas as campañas, a Brilat, que froito dun convenio con Medio Rural fan unhas tarefas tamén de seguimento polos nosos montes, a Garda Civil, como dixen antes, o traballo de protección civil, o representante da DIF, do subdelegado de goberno, é dicir, todos os que estiveron durante a extinción fixeron o seu traballo de maneira coordinada e a verdade é que todos traballamos e empuxamos o que puidemos.
A Xunta fixe un traballo coido que leal e coordinado. Exerceu as súas competencias con rigor e responsabilidade e trasladou a información en tempo real, como saben ou como puderon comprobar algúns deputados e deputadas que en algún momento pasaron polo CECOPI en Ourense e viron que efectivamente ali se traballaba para intentar apagar os lumes, sin ningún tipo de problema. E con esa mesma continuidade fomos solicitando medios ao Goberno, é certo. Gracias. Ten outro turno. Gracias. Réplica, señora Prado. Sí, efectivamente, señor conselleiro, pasamos do tristemente famoso si necesitan máis recursos que los pidan a si necesitan medios que los pidan, pero no demasiado. Porque Pedro Sánchez aínda non entendeu que os medios do Estado non están para servirse deles, senón para servirnos a todos. Iso sí, mentras a axuda hai que pedila, os ataques son xa a especialidade da casa. Primeiro foi a foto fake do Partido Socialista, coa que pretenderon colar como vacacións conxuntas do presidente Rueda, Mazón e Mañueco en Cádiz, cando se trataba dunha foto feita un ano antes en Santiago de Compostela. Xa estábamos acostumbrados que cos pellets non nos meteron xa fotos fake, tanto o Bloque como o PSOE, pero que ao final son todos o mismo, porque uns apoian aos outros indistintamente. Logo foron os ataques dende a tumbona do ministro Óscar Puente. Mentras Seixalbo ardían 50 hectáreas por culpa das chispas dun tren e por non limpar os márxenes da vía que é obriga de Adif e que tampouco nin fixo absolutamente nada, e a guinda do pastel puxo a Yolanda Díaz, que aproveitou as súas vacacións nas Rías Baixas non para interesarse polos lumes, porque non pisou un só lume, non estuvo carón da xente que vía como ardían as súas casas, os montes e os seus pastos. Non. A onde foi Yolanda Díaz? Pois a unha manifestación a dicirlle a 3.000 traballadores públicos que forman parte dos equipos de extinción que en Galicia están privatizados. E todo iso, mentres Ana Pontón, pola mañán dicía en público que a prioridade era apagar o lume e por a tarde dicía aos seus que a prioridade era sair á rúa a manifestarse. O seu goberno na sombra, que estaba máis ao sol e na tumbona tuiteando que traballando. Pero mire, menos mal que os galegos e galegas si saben quen se preocupa realmente de xestionar e ofrecer solucións e quen está á espera de poder esa carne para lanzarse a ela como carroñeiros que son. Mais nada. Peche da pregunta, conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes. Moitas grazas, presidente. Decía que efectivamente fomos pedindo medios sucesivamente ao Goberno e ademais das chamadas a través do CECOPI, do CENEM, da propia Conselleira de Medio Rural, do Director Xeral de Emerxencias, de un mesmo do presidente Rueda, enviamos cartas e comunicacións ao delegado do Goberno, o ministro do Interior, a ministra de Defensa, o presidente Sánchez. Pero centrándonos nos medios sobre os que facía a pregunta, o día 25 de agosto, eu mesmo lle enviei unha carta á ministra de Defensa solicitando a permanencia da UME e tamén dos medios do Exército, ao mesmo tempo que lle solicitábamos maquinaria lixeira, palas mixtas 30 en concreto e 30 motoniveladoras para axudar nas labores que viñan despois do apagado de incendio, tentar evitar que se produciran escorrentías ou, lóxicamente, entrar naquelas pistas que durante os incendios foron afectadas ou asegurar todos os cortalumes. Teño que decir que esa mesma tarde, enviei a carta pola mañá, esa mesma tarde a ministra de Defensa fixeme unha chamada telefónica asegurándome que todas as peticións de Galicia serían atendidas, que faltaría máis e se poñía a disposición. O cal lle agradecín. Esa mesma tarde un representante da UME chamou a nosa Conselleira de Medio Rural para decir que efectivamente se iban a poñer a disposición e que iban a mandar eses medios. Iso foi o día 25 de agosto. Pois ben, o día 29 houve unha reunión entre o Director Xeral de Defensa do Monte e representantes da Unidade Militar de Emerxencia para ver que tipos de traballos exactamente habías que facer. E isto foi o día 29 de agosto, hoxe é 10 de setembro e os medios a día de hoxe non chegaron. Por lo tanto, eu creo que se podía, se a pregunta é, podía haber máis implicación e diligencia? Eu teño que decir que sí. Diante dunha emerxencia non é normal que se tarde tantos días en desplazar ou en mobilizar maquinaria lixeira de calquer punto de España, de calquera dos cuartéis que temos,
para traballar nesta situación. E teño que decirlo así. Igual que dixen no primeiro momento que agradecía o traballo que fixeron todos os militares, a Garda Civil e todos os que interviron na extinción. Pero a día de hoxe, a día 10, seguimos sin saber cando van a vir eses medios. E non é porque o exército non queira, porque ten capacidade de sobra para poder atender unha emerxencia como era esta e como sigue sendo poder facer eses traballos e colaborar cos medios que pon a Xunta de Galicia. Temos un exército capaz de levar a cabo misións en calquer punto do mundo, que se despregue inmediatamente cos seus barcos a través da Armada, cos seus, en fin, con un xeneral xefe de apoio á maniobra que está a súa sede na Coruña e, sin embargo, cando perdimos 30 palas mixtas que se desplazan facilmente nunha góndola ou 30 motoniveladores dos distintos cuartéis de España, pois non chegan. E repito, estou completamente seguro que se fora polos militares estaban traballando dende o día seguinte. Dito isto, tamén me gustaría citar, porque lembrei, e agradecerlle a todos os medios que proviron de outras comunidades autónomas, que, a pesares algunha de tamén estar en unha situación de emerxencia, tamén desplazaron medios a axudar a Galicia nesta vaga de lumes. Nada máis e moitas gracias. Pasamos ao punto 6 da orden do día, interpelacións, neste caso unha interpelación de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre o desenvolvemento das actividades previstas no Pladiga e a garantía de recursos humanos nos servicios de prevención e extinción de incendios forestais. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Válgame Dios, señora conselleira, lémbrase. Iso foi o que vostede contestou cando esta diputada, alá por xuño, cumprindo coa súa labor de control e fiscalización da acción do Goberno, puso sobre a mesa nese momento, neste salón plenario, outra vez, a preocupante situación a que nos enfrentábamos en materia de incendios forestais. E dicía yo porque a situación era efectivamente preocupante. Os factores que inciden máis directamente sobre a existencia do lume e as consecuencias que este poida ter sobre o territorio, as cousas e a xente estaban todos en contra. Levamos lustros falando dos tres factores que converten o problema dos incendios forestais nunha ameaza cada vez máis grande que a sociedade en xeral e os que viven no rural dunha maneira máis acuciante. A xestión forestal deficiente, o abandono do rural e o sistema de loita contra incendios ineficaz. Aí están rexistradas as iniciativas que este grupo parlamentario ten presentado. Non hai máis que repasalas. A historia recente de Galicia deu, por desgracia, oportunidades sobradamente esclarecedoras para entender onde estaban as claves dun fenómeno que co tempo se converteu nunha ameaza de dimensións dramáticas e que este verán non fixo outra cousa que lamentablemente constatarse. Quizais 2017 fora o punto de inflexión, ese outubro no que o seu sistema deu mostras flagrantes de ser xa un instrumento inútil para facer fronte a unha nova realidade que se impuña pola vía violenta dos feitos. Creouse entón o 14 de novembro dese ano unha comisión de expertos no Parlamento. Desa comisión saiu un dictamen con 123 propostas nas que se debuxaba unha nova estrategia para facer fronte á envergadura do problema abordando reformas precisas. Reformas en política forestal, aposta pola prevención como eixo central e a reformulación do Servicio de Prevención e Extinción. Aquel dictamen recollía o mellor do coñecemento e a experiencia das persoas que o elaboraron. Foi aprobado cun amplio consenso por as 3/4 partes da Cámara, cos votos dos diputados do Partido Popular e do Partido Socialista de Galicia. Señora conselleira, cando se pide consello a quen sabe, o prudente é facerlles caso se quen recibe a recomendación, ademais, é goberno e ten as competencias, ignorala é simplemente de irresponsables. Pois ben, señora conselleira, o contido dese dictamen non se está a cumprir, empezando pola nova lei de loita integral contra os incendios, que comenzou a súa tramitación en xullo de 2021, leva parada dende xuño de 2023, 2 anos despois, vostedes dicen que seguen analizando alegacións.
No texto daquela lei falábanse de ferramentas que hoxe serían cruciais: as pasaxes mosaicos para frear a propagación dos grandes incendios, a inserción de usos agrícolas e gandeiros en zonas abandonadas, incluso a ampliación de faixas de seguridade. Tampouco se melloraron os medios materiais e humanos. Seguimos cun dispositivo en precario, que logo analizaremos, lonxe dun servicio profesional estable e ben equipado. Pola contra, vostedes manteñen o sistema dos fixos discontinuos e das brigadas municipais, ás veces con apenas 16 horas de formación. Parecíalle, conselleira, apropiado enviar un rapaz de 18 anos con esa preparación a un incendio de sexta xeración? Entende que 3 integrantes da brigada de Oimbra con queimaduras do 15 ou 40% do seu corpo? Esa imaxe do servicio que vostede chama preparado. E tampouco fixeron nada para combater o abandono, que está detrás da maior parte desta catástrofe. Chega a concitar a desidia no desenvolvemento do Plan de Actuación de Melloras nas zonas de pastoreo extensivo en terrenos forestais, que segue sin desenvolverse, cando sería clave para fomentar a ordenación silvopastoril, sobre todo en Ourense, e desbotaron unha iniciativa presentada por esta que lles fala. E non, señora conselleira, media dúcia de aldeas modelo non van a resolver a deixadez de máis de 30.000 núcleos de poboación habitados. Pero, válgame Dios, señora conselleira, non houbo sorte e non a houbo en boa parte porque os 3 factores tradicionais, por se fora pouco, sumouse un cuarto, o cambio climático. Un fenómeno que o seu partido ten grandes dificultades para aceptar, especialmente do Padornelo para baixo, arrastrados pola ultradereita. E así, o presidente da Xunta razoaba onte que as condicións meteorolóxicas que tivemos nas fatídicas datas de agosto foron determinantes tanto na orixen como na propagación e ata mire ben na capacidade de extinción dos lumes. Como lle queda o corpo? Pois anote que a comunidade científica pronostica que este verán vai a figurar como un dos máis frescos dos 50 próximos anos, por si queren ir incorporando do santoral algunha figura máis as que teña que dirixir as plegarias. E así chegamos á traxedia. Sen coñecer aínda os datos definitivos, xa sabemos que vivimos os 3 maiores incendios da historia de Galicia: Lourouco, Chandresa de Queixa e Oimbra. En 10 concellos ourensáns ardeu máis da metade da súa superficie: Vilamartín de Valdeorras, Monterrei, A Rúa, Petín, Manzaneda, Rubiá, o Barco de Valdeorras, Cualero, Chandresa de Queixa e Lourouco. A superficie afectada nunha soa provincia triplica de sobra os peores datos dos que consta rexistro. Nunca se viron afectadas polas lapas tantas vivendas, naves agrícolas, instrumental, cultivos, víveres e enseres. E todo isto entre un caos organizativo absoluto. Veciños de avanzada idade defendéndose sós. Brigadistas cercados polas lapas salvados in extremis, vehículos abandonados, ata alcaldesas saltando do coche para non ser queimadas. Desalosos, confinamentos, evacuacións de maiores e mesmo de nenos en campamentos de verán. Párese un momento a consideralo. Fágase quere o sinal da cruz e asuma a súa responsabilidade e váyase. Pero antes, señora conselleira, ten que responder ás preguntas desta interpelación. Ten que dar conta diante desta Cámara, diante de Galicia, da súa responsabilidade, da responsabilidade do Goberno galego. No mes de febreiro lle formulábamos por escrito unha serie de preguntas concretas sobre a cobertura de vacantes no Servicio de Prevención e Extinción de Incendios, sobre o número de prazas sin cubrir, sobre as medidas preventivas previstas no Pladiga e sobre o organigrama de actuación dos distritos. E contestou o 12 de agosto. E decía que o Servicio de Prevención estaba adecuadamente dimensionado. Non era certo porque despois fixeron os chamamentos. Por que non procedeu a cobertura a Xunta de Galicia das vacantes do Servicio de Prevención de Incendios para que se pudera realizar a preceptiva prevención antes da tempada de alto risco? Nos a pedimos en febreiro. Que medidas preventivas establecidas no Pladiga se levaron a cabo? Porque, conselleira, nos indican desde os distritos que non existe unha total falta de planificación na prevención. Non executan orzamento. En realidade, ata o verán,
Os traballos foron casi inexistentes. Vostede nin siquiera foi quen de presentar o Pladiga en esta sesión plenaria. Pero tampouco o anterior Consello de Medio Rural, que é responsable de o que acontecía este verán, daba conta do informe que pediu unha e outra vez o Partido Socialista de Galicia do resultado das actuacións realizadas e contempladas no documento ao finalizar a tempada, que é o que teñen que facer. E recórdolle, por si ten a tentación de mirar cara a outra administración, como fixo agora a señora Paula Prado, que as competencias eran e son da Comunidade Autónoma, artículo 148, 149 da Constitución e 27 do Estatuto de Autonomía. É a súa responsabilidade. É a responsabilidade do Goberno galego, que non pode agochar nin desplazar cara a terceiros. Primeiro, na prevención. A Xunta gastou millóns en convocatorias e ordes de prevención que quedaron sin resolver, xerando frustración nos concellos, nas comunidades de montes e no sector forestal. Iso significa que centos de proxectos que poderían estar xa en marcha para crear, limpar montes, reducir biomasa, quedaron no caixón. Ao mesmo tempo, os distritos forestais comenzaban a tempada sin instruccións claras, sin planificación concreta, nin directrices, nin coordinación. E no servicio de extinción, brigadas que deberían ter 7 componentes, operaron con 3, sin capacidade nin seguridade para actuar. Vehículos motobomba que quedaron parados en plena vaga de lumes, non se acordaba desto o señor Diego Calvo, por falta de conductores. 70 brigadas menos que hai 4 anos segundo os sindicatos, prazas sin cubrir, entre eles 186 prazas de conductores. Houbo persoal sin formación suficiente, enviado con apenas unhas horas de cursiño a xogarse a vida ao lume. Os puseron na boca do lobo, imperdoable. E o propio presidente Rueda viuse obrigado a recoñecer que medios da Xunta quedaban parados por incendios por falta de persoal que asegurase as quendas de 24 horas. Iso, señora conselleira, non é responsabilidade de ninguén máis. É responsabilidade directa do Goberno da Xunta de Galicia. Galicia chegou o verán máis negro da súa historia con centos de vacantes sin cubrir, prazas baleiras nos distritos forestais e sen reforzos ata que chegou o horror. Vostedes agardaron a que Galicia ardese para facer chamamentos de contratación, para cubrir prazas que levaban meses, incluso anos sin ocuparse, e facer ofertas de emprego público puro maquillaxe. E como se pode explicar á cidadanía que a súa conselleira non tivese previsto o básico, cando todos os informes técnicos e mesmo os datos climáticos anunciaban unha vaga de lumes extrema? Señora conselleira, a responsabilidade do Goberno galego, a súa responsabilidade é inexcusable. Non é do Estado, non é de Pedro Sánchez, non é dos pirómanos, e, entre outros, da Consellería de Medio Rural que vostede dirige. Gracias. Remate, por favor. E remato. A prevención non se fixo, a extinción quedou desbordada por falta de organización e a planificación simplemente non existiu. Por iso, hoxe lle digo con claridade, vostede ten que asumir as súas responsabilidades, ten que dimitir pola incompetencia e a improvisación do seu goberno. Gracias. Resposta da conselleira do Medio Rural, doña María José Gómez Rodríguez. Presidente, deputados, deputadas, grazas e bo día. Quero que as miñas primeiras palabras neste Parlamento tras os terribles incendios do pasado mes de agosto sexan de alento e de recordo para todas aquelas persoas que sufriron en primeira persoa esta durísima situación. Para quen perdeu a súa casa, o seu negocio ou viu alterado o seu xeito de vida polos lumes. Pero, sobre todo, para quen resultou ferido. A eles quero transmitirlles toda a nosa forza e solidariedade. Aos que xa foron dados de alta, desexolles que a recuperación sexa completa e rápida. Aos que aínda permanecen ingresados, agardo que moi pronto poidan regresar aos seus fogares e á súa vida cotiá, acompañados do cariño das súas familias e do recoñecemento de toda a sociedade galega.
Non podemos esquecer que xunto ao sufrimento tamén houbo un exemplo admirable de compromiso colectivo. Quero render unha especial homenaxe a todos e cada un dos máis de 3.000 profesionais do Servizo de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais da Xunta de Galicia. Codificadores, emisoristas, vixiantes, bombeiros forestais, peóns condutores, xefes de brigada, axentes, conductores de motobomba, técnicos, a todos e a cada un deles quero agradecerlles ese traballo sen descanso, arriscando a súa propia vida moitas veces para salvar as nosas aldeas, os nosos montes e as paisaxes nunha situación que nunca teríamos desexado pasar. E xunto a eles quero agradecerlles tamén a todo o persoal de emerxencias, a bombeiros, aos GES, ás brigadas municipais, aos efectivos da Policía Autonómica, a Unidade Militar de Emerxencias, aos membros da Operación Centinela do Exército, a Policía Nacional, a Garda Civil, a Policía Local, a Protección Civil, a tantos e tantos veciños, voluntarios, a gandeiros, a todos os galegos e galegas que se puxeron a disposición na loita contra o lume. A todos eles quero expresarlles o meu máis sentido agradecemento profundo e sincero. A súa profesionalidade, o seu valor, a súa entrega absoluta foron determinantes. Sen o seu esforzo, sen a súa firmeza, as consecuencias desta vaga de lumes tería sido moito máis devastadora. Galicia sabe que pode confiar na súa xente e hoxe neste Parlamento queda constancia do noso recoñecemento máis sentido. O certo é que nunca na historia da loita contra incendios en Galicia houbo un dispositivo tan amplo de medios humanos e materiais de todas as administracións. Nunca houbo máis medios que nesta campaña. Preto de 7.000 persoas formaron parte deste operativo e a eles sumáronse motobombas, bulldozers, batracios, medios aéreos da Xunta e do Estado, tamén de Europa, un dispositivo á altura do que Galicia merece, por moito que queiran desprestixar algúns. Todo isto non xurdiu da nada, é froito de anos de traballo e planificación, froito dunha aposta por mellorar as condicións de quen se xoga a vida no monte. Hoxe 2/3 do persoal traballan 12 meses no ano. En canto aos fixos discontinuos, pasaron de traballar 6 meses a 8 neste 2025 e po ano que ven farán o 9. Desde o 2024 contan con melloras salariais, compensacións por festivos, gratificacións por horas extraordinarias e non imos parar aquí. A nosa intención é que sigan mellorando ano tras ano as súas condicións laborais. Non quero deixar de facer unha reflexión. En 2008 o dispositivo total de loita contra incendios era moito máis cativo. Os traballadores dependentes da Xunta de Galicia non chegaban ás 1.800 persoas e desas menos de 1.200 traballaban todo o ano. 600 facíano 6 meses e o resto tiñan contratos precarios de 3 meses. Daquelas sí que non pertencían á Xunta de Galicia, senón que o servicio estaba en parte externalizado. Dende o 2009 en adiante creáronse 1.038 postos máis en brigadas e, ademais, cunhas condicións laborais que nada teñen que ver co pasado. Pero non todo é persoal. Tamén se deu un salto cualitativo en medios. A rede fixa desas 181 cámaras que vixían o territorio. Motobombas que dispoñen das últimas tecnoloxías para ter localizado a todo o persoal do servicio en tempo real e saber cando precisan axuda ou cando están en perigo, defendendo o seu posto de traballo. Tamén dispoñemos dos mellores vehículos, como as máquinas hidrostáticas polivalentes incorporadas neste último ano. Fomos quen de deseñar e desenvolver a nosa propia maquinaria, como os equipos Batracio, ideados polo persoal do Servicio de Prevención e Extinción da Xunta de Galicia. Estamos a falar dunha innovación galega eficaz e recoñecida. Precisamente, a semana pasada visitou Galicia un equipo de persoal do Servicio Vasco para aprender do noso dispositivo, así como o veñen facendo persoal
profesional do resto de Europa. Temos o dispositivo mellor preparado de Europa. Non me vou cansar de repetilo, porque é a realidade. E non o digo só eu, así o recoñecen dentro e fora das fronteiras do noso país. E dende o Goberno apostamos pola formación, que é garante da mellora continua da cualificación profesional do personal. Concursos monográficos en prevención e extinción, concursos adaptados a cada unha das categorías. Reforzamos a sensibilización tamén social, con actividades de divulgación dirixida a escolares e ao alumnado de FP. Tamén desenvolvemos obras preventivas, señora da Costa. Os lumes apáganse durante todo o ano, somos conscientes delo. É preciso coñecer o monte como fan os profesionais do servicio, entender as súas peculiaridades e actuar no momento adecuado e cando a climatoloxía de Galicia así o permite. Queren que lles diga, distrito por distrito, as medidas preventivas que se levaron a cabo. Saben perfectamente que as obras preventivas teñen continuidade dun ano para outro. Non fai falta facer trampas de mal xogador para aparentar a preocupación. Eu esta mesma semana estive visitando o Distrito 9 e o Distrito 7, onde os profesionais dos distritos me amosaron o que fixeron durante todo o ano, tanto a principio de ano como na primavera, como as que están a realizar neste momento, se os lumes lle lo permiten. Podo adiantar algunhas das actuacións máis relevantes do Pladiga? Téñenas vostedes ali recollidas. Áreas cortalumes, hectáreas de faixas auxiliares de pista, mellora de máis de 400 km de pistas forestais, tratamentos silvícolas preventivas, queimas prescritas, puntos de auga revisados, infraestructuras de protección, sistemas silvopastorais, peches para gando, que claro que se fixeron, por suposto que se fixeron, camiños de basas e novos puntos de auga. E pese a todo o esforzo humano e material, non fomos quen de evitar unha traxedia que vivimos no mes de agosto. Sentímolo profundamente, por suposto que sí. Estamos dispostos, como fixemos sempre, a analizar minuciosamente todo o sucedido para aprender e garantir que esta situación non se repita, e de facelo para que nos atope mellor preparados. E se hai que facer autocrítica, por suposto que a facemos e a faremos, e a fixemos sempre. E se hai que cambiar protocolos, tamén os cambiaremos. E se hai que seguir poñendo medios para a prevención e extinción, non lles caiba dúbida que, como anunciou onte o presidente da Xunta de Galicia, poñeránse máis medios. Díxeno hai uns meses aquí, neste mesmo lugar. Este goberno nunca escatimou nin vai escatimar un só euro na loita contra os incendios forestais. Os números falan por si solos. Dende o 2009 incrementouse de xeito progresivo o investimento para a prevención e a partir deste ano supera os 50 millóns de euros. Polo tanto, non foi falta de medios, senón a situación excepcional que vivimos o pasado mes de agosto, especialmente na provincia de Ourense. Unha situación que non o di a conselleira de Medio Rural, unha situación que recoñecen investigadores, técnicos e políticos de todas as cores, os do seu partido tamén. Esta foi unha campaña de incendios extraordinario. No mes de agosto, os servicios da Consellería tiveron que atender 673 lumes. E cando dicen que non son provocados, faltanlle o respeto a todos e cada un dos profesionais que se xogan a vida todos os días nos montes, nos perímetros das aldeas e nas leiras de Galicia. E remato.
Priorizamos protexer vidas, casas e infraestructuras. Enfrontámonos aos lumes nunca antes vistos, cunha velocidade de propagación inédita. O operativo funcionou de maneira axeitada, por suposto que sí. Estou orgullosa de todos e cada un dos profesionais do dispositivo, dos propios da Xunta de Galicia e dos que arrimaron o ombreiro para traballar con nós como sempre o fan, aos que lles quero agradecer o seu traballo, o seu compromiso nunha situación excepcional na que o pobo galego respondeu tamén de xeito extraordinario. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Rodríguez da Costa. Gracias de novo, presidente. Bueno, conselleras, polo menos esta experiencia valoulle para recoñecer que os incendios se prevén todo o ano, porque na interpelación que lle fixen en xunio negaba a maior. En todo caso, vostede estaba máis que avisada. Estaba avisada polo dictamen dos expertos do ano 18, polas recomendacións que fixeron tamén no ano 19, tamén por este grupo parlamentario en ocasións recorrentes e con advertencias claras do que cumpría facer nestes tres eixos invariables que unha e outra vez aparecen recoñecidos como compoñentes da ecuación que dé como resultado este desastre: a xestión forestal, o abandono do rural e o servicio de loita contra incendios forestais. Esa non é posible soster ese análisis sin engadir esa cuarta pata que era o cambio climático. Pero por se o noso criterio non lle resultaba suficientemente fiable, abondaba con atender ás opinións, aos diagnósticos e ás propostas que múltiplos foros veñen facendo profesionais e expertos, alleos á disputa política. O Colexio Oficial de Inxeñeros Técnicos advertía: estamos a falar de incendios que teñen tanto poder calorífico que ata se queima o chan. Son incendios de sexta xeración, grandes lumes nos que a extinción é complexa polas condicións que crean. E decían: hai que aplicar unha silvicultura ano a ano, durante anos, para crear un territorio resiliente fronte aos incendios forestais. Eso que vostedes non fai. O Colexio Oficial de Inxeñeros de Montes advertían que estes incendios están por riba da capacidade de extinción. E o mesmo serán a súa propia meteoroloxía, descargas eléctricas que provocan segundos e terceiros incendios. Isto digo porque o señor Rueda falaba de distintos focos nunha zona e estes incendios convectivos serán distintos focos nas mesmas zonas. E a Universidade de Santiago tamén engadía que o abandono do rural, o crecemento desordenado das masas forestais e a falta de limpieza deixan toneladas de material seco no chan. Estamos ante incendios de profundidade, E decía: é preciso un servicio profesionalizado que faga prevención todo o ano e coñeza o monte a fondo. En fin, nada distinto do que aquel dictamen de expertos solicitado por este Parlamento deixara perfectamente claro: a responsabilidade de que as 123 medidas propostas daquela folla de ruta non se cumpriran é de quen ocupou cargos dende entón. No seu caso, señora conselleira, asumiu esa responsabilidade dende a primavera de 2024 e as consecuencias de non facelo están á vista de toda Galicia. E por riba das advertencias técnicas están tamén os datos denunciados polos sindicatos. 75% menos de profesionais nos distritos máis golpeados polo lume, máis de 300 prazas sin cubrir, entre eles, como decía, 186 conductores de motobombas. E mentras Galicia ardía, vostedes improvisaban. Chamamentos a través das listas de contratación en plena vaga de lumes, como o que non ten previsto o máis elemental: ofertas de emprego público publicadas en pleno mes de agosto, cando o dispositivo debía estar consolidado moito antes. Maquillase. Pregúntolle, señora conselleira, como se pode esperar a que Galicia arda para cubrir prazas de bombeiros forestais que levaban meses vacantes. Pero o problema vai máis alá. É estrutural e amosa o descontrol e a falta de previsión
do seu goberno. Funcionarios de corpos especiais da Xunta de Galicia levan anos denunciando que se lles negan dereitos básicos e que se bloquean concursos de traslados durante máis dunha década. Iso provocou que prazas de responsabilidade en distritos forestais, servicios de extinción ou direcciones técnicas foran ocupadas provisionalmente por persoal sin experiencia. É certo que isto é responsabilidade da Consellería que leva a Función Pública. E quero aquí tamén ser moi clara. A responsabilidade directa da súa Consellería é pola falta de planificación. Nin se pode botar agora balóns fora, nin ocultar que esta Consellería tiña a obriga de garantir planificación, recursos humanos e eficacia na extinción. Cando falla todo iso, señora conselleira, pois falla vostede. E por se fora pouco, o presidente Rueda tentou minimizar a gravidade dicindo que o que ardía eran mato e pedras. Mato e pedras, señora conselleira, cando que estaba a arder eran espazos de altísimo valor natural como o Invernadoiro ou Pena Trevinca, auténticos símbolos da nosa biodiversidade. Isto é un insulto á intelixencia da cidadanía galega. No ano 2006, co goberno bipartito vostedes foron implacables, cando ardía a metade da superficie que ardía agora, cando só se levaba un ano gobernando. Vostedes, no canto diso, manteñen a mesma actitude, autocomplacencia, negación e propaganda. A responsabilidade é do Goberno do Partido Popular e, por iso, o noso grupo parlamentario se anunciou a solicitude dunha comisión de seguimento que verifique o cumprimento do dictamen parlamentario do 2018, porque é preciso e urxente que se cumpra pola seguridade da cidadanía e pola xusta reivindicación de desenvolvemento económico das áreas rurais e dos sectores agroforestal e agrogandeiro. Porque a seguridade da cidadanía, conselleira, precisa estrategias e mecanismos novos que a defendan da amenaza do lume, algo bastante máis serio e responsable que o seu válgame Deus. Gracias. Peche da interpelación, conselleira do Medio Rural. Grazas de novo, presidente, deputados, deputadas, señorías do PSDG. Teñen a desvergoña de acusar a conselleira e aos traballadores desta consellería de non actuar adecuadamente. Acaba vostede de dicir que estes incendios, segundo os técnicos, non era posible apagalos. De feito, algún ministro que visitou Galicia dixo que só se apagarían cando chovera. O servicio de extinción e todos os demais que traballaron á par loitaron incansablemente para dar controlado eses incendios. Dixo vostede que eran incendios convectivos e que facían focos, por suposto que sí, eu estiven ali, ao pé do cañón, todos os días. Pero tamén vin como cando intentaban controlar o incendio de Oimbra, aparecían varios focos a carón de Vilaza, como poñían en Vilar de Lebres, non saltaron ali os focos. Pero iso darán conta os técnicos que son quen teñen que explicar estas cousas, non a conselleira. Pero ali o puidemos ver, esa intencionalidade en facer máis grande un incendio que xurdía en Oimbra e que fixeron intencionadamente estender por toda a comarca. E iso é unha realidade. E iso vivímolo no CECOPI en Ourense os días e noites que estivemos ali a carón dos profesionais, tanto o presidente da Xunta como eu, como o delegado territorial, como todos os que se achegaron ali para comprobar de primeira man a situación que nos tocou vivir. Si, volveron presentar vostedes unha interpelación que presentaran no mes
de febreiro. Non lle cambiaron nin un punto nin unha coma. É verdade que estuveron ben ocupados todo o mes de agosto, porque nin tan siquiera se molestaron en modificala para adaptala á situación e á vaga de incendios que nos tocou vivir. Desde o Servicio de Personal desta Consellería traballouse desde o primeiro momento para cubrir as vacantes, que eran do 95% do servicio. Vale? O 95% estaba cuberto. E traballouse para cubrir tamén as baixas. Se non fixéramos eses chamamentos, de que me acusarían? De non telos feitos. Se se fan, porque se fan. E se non se fan, porque non se fan. Se se fan, porque a xente que vai a traballar non ten experiencia. Eu entendo que cando o persoal dun servizo está nunha lista é porque cumpre as condicións para estalo, e así o determina a función pública, como non pode ser de outro xeito. E fixéronse un total de 22 chamamentos. E non me cansarei de repetir, por moito que o queiran desprestixiar, que Galicia ten o mellor operativo posible para facer fronte aos incendios forestais, aínda que vostedes mesmos recoñezan que estes eran imposibles de apagar. Onde estaban vostedes mentras nós estábamos no CECOPI en Ourense? Estaban redactando, si, a interpelación do mes de febreiro. Que facían cando os técnicos alertaban dunha situación inédita ou cando se declaraban incendios simultáneos en varios puntos da provincia e mesmo da comunidade? No terreo, desde logo, non estaban, ou eu non os vin. Os feitos constatan, asemade, que tampouco hai moita coordinación cos seus líderes de Madrid, pois en máis dunha ocasión, tanto o ministro Marlasca como a ministra Robles manifestaron que o control e a extinción destes lumes era a axeitada. Pero o que máis me doe é que se atrevan a cuestionar o traballo dos 19 distritos forestais que ten Galicia e dos técnicos e dos profesionais que traballan ali a arreo todo o ano e determinan onde se fai a obra preventiva con proxectos continuados, revisados por os técnicos do distrito e feitos polo persoal do distrito. E tamén determinan cando é o momento de executar eses traballos. En canto á extinción de lumes, sobra dicir tamén que son os profesionais os que se encargan de tomar as decisións. E vostede veu, si, veu o CECOPI. Voulle dicir aquí a todo o Parlamento cando veu. O día 17, cando Pedro Sánchez decidiu interrumpir as súas vacacións un día e vir voando ata Ourense, vostede e algúns membros máis apareceron no CECOPI. En ningún momento mostraron ningunha sensibilidade para que a conselleira do Medio Rural ningunha pregunta de como estaba a situación. Viñeron ali para salir na foto co seu líder, sí. E agora, antes de que remate a tempada de incendios, están aquí dispostos a aproveitar políticamente o drama que outros sufriron en primeira liña. Esa é a súa chega, a crítica oportunista e a ausencia reiterada e, por suposto, a foto ben calculada. Nin no momento de maior necesidade, nin nos momentos de maior dor, estiveron ao lado dos profesionais, ali no centro de coordinación. Uns profesionais que demostraron a súa grandeza, a súa fortaleza, a súa valentía diante dunha situación extraordinariamente complexa, igual que o demostrou o pobo galego. Moitas gracias. Gracias. Interpelación de doña Monserrat Valcárcel do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a actuación da Xunta de Galicia respecto dos lumes forestais de agosto de 2025, tanto no referido ao aspecto preventivo como á labor de extinción. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Valcárcel. Grazas, presidente. Bo día de novo, señorías. Non parecían os restos dun incendio senón dunha zona de guerra.
frase que dixo Magdalena de San Vicente de Leira, aldea arrasada de Valdeorras, pero que calquera que estaba en primeira liña desas aldeas abandonadas á súa sorte puido dicir: foi a vaga de lumes máis intensa dende que hai rexistros. A catástrofe ambiental, económica e social persoal para moitas e moitos galegos que sufriron no Macizo Central, en Monterrei, en Valdeorras, no Ribeiro, en Quiroga, na Pobra de Brollón e outras comarcas do país neste verán, coa queima de máis de 120.000 hectáreas, é a vaga de lumes máis intensa desde que hai rexistros, volvo a decirte. Estes lumes calcinaron o 10% da provincia de Ourense, onde se rexistrou o maior incendio da historia de Galiza, o de Larouco. Hai a diferencia de outras catástrofes rexistradas nestes últimos anos, por exemplo a COVID, no caso dos incendios sí que existe unha ampla base de experiencia práctica acumulada en varias décadas. Ademais, unha importante literatura científica e político-institucional. Neste mesmo Parlamento promoveuse unha comisión de investigación e houve un ditame de expertos que propuxeron máis dun cento de medidas que logo de 8 anos non están para nada todas feitas. A principal novidade rexistrada nos incendios deste mes de agosto, a extraordinaria virulencia coa que se teñen desenvolvido. Pero a mudanza climática está por detrás. Pero decirlle, señora conselleira, que os modelos climáticos que manexan os expertos indícannos que a anomalía térmica deste ano vai ser a norma en 10 anos. É dicir, que abarcará tamén territorios que ata agora tiñan clima temperado. Léase, por exemplo, a Mariña. Co cal, por favor, muden as políticas xa, que isto vai a peor. E os expertos aos que se debe atender sempre, non cando lles convén, din que os grandes incendios cocíñanse con 4 ingredientes. Primeiro, a cantidade de combustible, vexetación, que foi maior por unha primavera chuviosa, a disponibilidade dese combustible, é dicir, seco e listo para arder, unha fonte de ignición e as condicións meteorolóxicas para que se propague, principalmente moito calor e vento. Destes 4 ingredientes, que eu sepa, só podemos actuar sobre o primeiro, sobre a cantidade de combustible. Xestionando a vexetación podemos alterar o comportamento dos grandes incendios forestais. A través da xestión forestal podemos diminuir as acumulacións de combustible na paisaxe. E non deberíamos esquecer que a acumulación de biomasa forestal ven xerada polo despoboamento humano e pola perda de gando extensivo. Unha paisaxe que antes combinaba parcelas agrícolas e forestais, creando devasas naturais, converteuse nunha continuidade forestal uniforme que é moito menos defendible fronte ao lume. Entón, a característica é xestionar a vexetación. E quixera, eso sí, facer un inciso sobre as fontes de ignición, porque recordarlle que nos seus argumentarios resucitan con forza a tese das tramas ou do suposto terrorismo. E iso decirles que non aparece en estudo de ningún especialista, e nin tan siquera nin a policía nin a fiscalía apoian, pero nin siquera o seu pladiga o di. Non pon como causa eso. E lembrolle como estreou vostede o cargo, señora Gómez, dicindo que nos ía no ADN o dos lumes. Ou lembrolle tamén o que dixo a portavoz do PP do Barco de Valdeorras, acusando directamente aos brigadistas de estar tras dos lumes. Calquera delas unha total falta de respeto para as galegas e galegos. O que sigo estar de acordo é con alguén do PP. Sóalle que o señor Feijóo dixo 25 de agosto, ha sido un problema de prevención y planificación. Después de las lluvias de primavera y las temperaturas, era evidente que estábamos ante un riesgo añadido, dando o primeiro paso en recoñecer a incompetencia do seu goberno tras non facer labores preventivas. En unha desestructuración do mundo rural, como levan vostedes facendo 16 anos, hai que reiterar que esas crises de incendio débense a 3 aspectos: políticas forestais que se aplican, mecanismos de prevención e características dos dispositivos de extinción postos en marcha. Nestes 3 ámbitos, a súa xestión é neglixente. E
que eu sepa son quen administran e quen teñen a responsabilidade dos recursos para minimizar os efectos destrutivos dun lume. E o cumio de todo este despropósito deuno o seu xefe, as palabras de Rueda: arderon matogueiras e pedras. As matogueiras resulta que eran montes centenarios e as pedras eran 200 casas. Que desleixo cara ao territorio. E agora señor Rueda acordoulle que o problema dos lumes ven en gran medida polo despoboamento e polo abandono do rural. Entón, eu teño que lembrar as súas palabras neste Parlamento. Vostede, neste pasado xuño, rifounos aos parlamentarios do BNG por dicilo, e dixo literalmente: eu agradeceríalles que cando veñan a este Parlamento non falen de abandono rural, porque non é certo, repetío. Entón, vaille rifar agora ao seu xefe. E cumpre lembrarlles que os lumes do 2006 servíronlle ao goberno de Feixóo para exixir destituir o conselleiro do medio rural e recalcar que non ardera tanto desde 1989. Non quero pensar, dixo el, que ten que pasar en Galicia para que algún conselleiro dimita. Non o quero pensar porque me dá medo. Apliquen a súa propia receita, señora conselleira. Vostedes que levan gobernando 16 anos desmontaron pezas fundamentais para a prevención, reduciron a franxa de protección para os núcleos e agora pois fala Rueda de incumplimentos. Eu aquí tamén lle recordo palabras súas, señora conselleira, que ten moitas. Entrevista na SER do 29 de xuño. Sei que o convenio coa CEGAM para a limpeza de faixas de vegetación ao redor dos núcleos de poboación está a funcionar moi ben. Entón eu pregúntolle, por que chegou o lume ás casas? Por que? Porque isto co que di vostede non podía ser. E por se non chegara, pois exemplos de máis mala xestión, deixaron sen executar 11 millóns de euros en medidas de prevención, incluídas franxas de protección a parroquias de máximo risco. E, falando dun proxecto concreto de Ourense, houve unha aldea de Monterrey que nun proxecto do 2023 definiron como indestructible ao lume. En esta vaga, o que din os dispositivos é que pasaron no ben mal para que ali non arderan as casas. A vaga de lumes amosou entón a ineficacia e falta de coordinación do dispositivo de extinción, porque neste agosto o dispositivo contra incendios da Xunta colapsou, e non polo persoal. O persoal, iso sí, para o que sempre teremos recoñecemento e agradecemento do seu traballo, pero non para quen lles impide traballar ben. Mais o que está claro este verán é que o operativo veuse superado. E iso o que amosa é a ineficaz labor previa do seu goberno e que desmonta o seu triunfalismo. O mellor dispositivo de Europa, dicían, pois este dispositivo tivo serios problemas para mobilizar os medios axeitados nesta vaga de lumes. E proba diso foi que 2 dos maiores incendios nesta vaga comenzaron en zonas de alto risco, nas que se intensifican de principio actuacións de vixiancia e disuasión. Por non falar da falla de previsión para actuar nos grandes lumes da interface urbán-rural que foron simultáneos. Os lumes colleronos a vostedes co dispositivos sen atender, en pleno agosto. Entre outras razóns porque decidiron por estadística que os lumes serían na primeira semana de setembro. Nin foi así, nin souperon empregar a estadística porque non souperon gobernar. En canto ás cifras, 7.000 efectivos decían na súa TLPP o 27 de xuño. Logo, xa na vaga de incendios eran 3.000. E deses, pois tiñan o 10% con prazas vacantes ou con baixas en pleno mes de agosto. Por non falar de que teñen o persoal con pouca formación nas brigadas en xeral porque non solucionaron a precariedade laboral
por todos recoñecida. Mais o verdadeiro problema non é un asunto de máis medios, senón de xestión do territorio. E vostedes aí tamén dixeron, a xestión foi moi boa. E iso quere decir que nos vindeiros anos vai volver pasar isto moitas veces, ou aínda peor. O que pasou este verán ten que ser un punto de inflexión para que por fin exista unha reforma estrutural e se mude este modelo depredador para a naturaleza e que pon en risco as persoas, porque outro futuro é posible, pero non con vostedes. De momento, isto é todo. Moitas gracias. Gracias. Resposta da conselleira do Medio Rural. Presidente, deputados, deputadas, grazas de novo. Señorías do BNG, voulle responder con rigor e detalles a todas as cuestións que expoñen na súa interpelación. Non temos nada que agochar, como vimos demostrando a toda agora, e en contra do que din, a Xunta de Galicia actuou con total transparencia e responsabilidade na comunicación durante a vaga de incendios. Informouse de todos e cada un dos lumes rexistrados en Galicia dende que comezou a tempada de alto risco e ata este momento. Atendéronse as peticións de datos formuladas polos medios de comunicación e de maneira proactiva ofreceuse información sobre aqueles incendios que superaron as 20 hectáreas ou representaron unha ameaza para bens non forestais igual que se fixo sempre. Durante esta vaga remitíronse 130 partes informativos aos medios, o que daba a conta da política de comunicación aberta e continua que levamos a cabo. Neste mes de agosto vivimos unha situación excepcional, como dixen antes, e sen precedentes, cunha vaga de lumes de carácter explosivo e simultáneo, moitos deles provocados, agravados por unhas condicións meteorolóxicas extremadamente adversas. Galicia veu dun mes de xuño, históricamente cálido, e cun verán no que prácticamente non choveu. Todo isto condicionou gravemente esas labores de extinción, pero en ningún caso houbo falta de medios nin a Xunta colapsou, como vostedes afirman. Non foi este goberno o que se deu por vencido, afirmando que estes incendios eran imposibles de apagar, como fixeron algúns, e que só o faría a choiva. Fixérono os profesionais do servizo, fronte a uns incendios inéditos. Solicitouse ao Goberno Central os medios que os técnicos do CECOPI de todas as administracións consideraron necesario, baseándose na experiencia acumulada ao longo dos anos loitando contra os lumes. Non houbo colapso, señorías, houbo uns incendios dunha virulencia descoñecida, cun comportamento nunca visto e aos que se lles fixo fronte con valentía e profesionalidade. Nos momentos de maior número de incendios, o CECOPI decretou os confinamentos ou as evacuacións que considerou necesarias para protexer a vida dos galegos e das galegas. Os lumes non colleron ao Goberno de Galicia cun dispositivo pouco preparado, como vostedes afirman. Reitero que é un dos mellores dispositivos de toda Europa e non o reitera só a conselleira. Así o recoñecen os profesionais de toda Europa. E ningún outro dispositivo na loita contra incendios en toda Europa tería capacidade para facer fronte aos lumes que asolaron Galicia no mes de agosto. O gallá a tuveran, pero non somos superhomes nin supermulleres, somos humanos. É unha situación que se viviu, por desgracia, no resto de España. E eu quero aproveitar para volver a recoñecer o labor deses case 7.000 profesionais, sí, señora Valcárcel, 7.000 os de todas as administracións, que cada vez que se decreta unha situación dúas, se poñen ao servicio de Galicia para loitar contra os incendios forestais. 3.000 da Xunta de Galicia. Falen con rigor, o rigor tamén é importante. Señorías do BNG,
Gustaríame apelar á responsabilidade e a ese rigor cando se fala dunha cuestión tan seria como son os incendios forestais. A cidadanía galega merece un debate honesto, baseado nos feitos e non en titulares alarmistas, en cifras sacadas de contexto, e por iso quero aclarar con datos e argumentos 3 cuestións que foron obxecto de crítica. Falouse aquí de existencia de centos de vacantes. Nunca houbo centos de vacantes. Centos de baixas que se intentaron cubrir en todo momento polo servicio de persoal con eses 22 chamamentos, como dixen antes. Afirmouse que existía unha falla de profesionalización e precariedade laboral, e volveron dicilo agora, precariedade laboral nas brigadas. Xa na outra interpelación me referín á situación do dispositivo de incendios da Xunta de Galicia no bipartito, e non o vou a volver lembrar aquí. De precariedade laboral, nada. Dende que o Partido Popular está á fronte da Xunta de Galicia, traballouse arreo cos profesionais do servicio intentando mellorar sempre as súas condicións laborais, e seguiremos facendo, por suposto que sí. Con acordos que benefician aos profesionais que traballan todo o ano, e froito do proceso de funcionarización e da vontade de dignificar o traballo dun colectivo esencial para o noso territorio. Actualmente 2/3 do operativo, que suman ese arredor desas 3.000 persoas, traballa durante os 12 meses do ano. E 1/3 vai a traballar para o ano que ven 9 meses. E seguiremos profesionalizando, planificando e cumprindo con todos e cada un dos profesionais que prestan servicio a Galicia neste labor tan importante como é a loita contra os incendios forestais. E segundo as estadísticas, que non minten, a maior época de incendios era a partir da semana 33 e últimamente xa da 36. Son as estadísticas, non inventa nin a conselleira, nin o director xeral, son estadísticas pura e dura. E por eso se asinou sempre ese convenio co Ministerio de Defensa para poñer en marcha a Operación Centinela, convenio firmado 17 de xullo de 2025, incrementado este ano en 5 brigadas, que despois foron incluso máis, que establece a vixiancia mediante patrullas militares entre o 15 de agosto e o 30 de setembro. Esa é a súa finalidade, disuadir e vixiar os nosos montes. Pero iso non afecta nin limita a colaboración de outras unidades militares ou das forzas e corpos de seguridade no marco do Pladiga. A UME e outras administracións, como dixen antes, participan sempre segundo as necesidades do momento. En definitiva, señorías, o que fixo a Xunta e segue facendo é traballar con responsabilidade, reforzando os medios, mellorando as condicións laborais e actuando con transparencia. Fronte á demagoxia, os feitos falan por si mesmos. O BNG insiste en repetir unha mensaxe que non se sostén. Acúsannos de ser os responsables do abandono do rural, do despoboamento, da perda de gando en extensivo, de convertir Galicia nunha masa forestal uniforme. Fronte a eses discursos, o Goberno galego actúa, traballa e inviste no rural, con feitos contrastables. Na última década, dende a Consellería do Medio Rural, levamos investidos no territorio preto de 4.000 millóns de euros con achegas e investimentos no medio rural. A ordenación do territorio é unha estratexia consolidada, na que levamos anos traballando para facer do noso territorio un espazo máis productivo, coidado e rendible para quen o habita e o xestiona. Dende o 2020 rematamos 34 concentracións parcelarias que abarcan máis de 22.600 hectáreas e 18.000 propietarios. E dende 2021 decretáronse 29 novas concentracións nas que se está a traballar.
impulsadas pola Lei de Recuperación da Terra Agraria. Esta norma permite mobilizar terra abandonada a través de ferramentas como os polígonos agroforestais ou as agrupacións forestais de xestión conxunta. Neste momento hai 44 agrupacións forestais de xestión conxunta cun investimento de máis de 2 millóns de euros e acabamos de crear a figura das agrupacións forestais en base territorial. Compre lembrar que o 98% do monte galego é de titularidade privada. A Xunta non se desentende, ofrece medios, apoio e asesoramento para que os propietarios poidan obter rendemento das súas terras. A planificación forestal é importante, claro que sí. Superamos os obxectivos de ordenación para 2035, pasando de 117.000 hectáreas a máis de 500.000 hectáreas ordenadas. E a cadea Monte Industria supón o 1,8% do PIB galego, máis de 9 millóns de metros cúbicos de madeira cortadas en 2024. Apostamos por un monte sostible, claro que sí, con axudas á silvicultura productiva, a sanidade forestal e a creación de pasteiros como barreiras naturais contra os incendios. E tamén estamos a potenciar a formación no ámbito agrogandeiro e forestal, ademais de apoiar o relevo xeneracional cunha liña de 36 millóns de euros neste ano 2025 para a incorporación de mozos e mozas ao campo. Galicia non está abandonada, señorías, está en transformación, modernización e posta en valor gracias a políticas públicas serias e responsables, mal que lles pese a algúns. O resto son eslóganes sen respaldo nin propostas reais. Moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Valcárcel. Grazas, señor presidente. Os números falan por si sós, di vostede. Si, falan, desgraciadamente falan. Porque vostede, é certo que en agosto non lle oímos palabra, estaba todo o tempo detrás do presidente. Ou si, espere, si, dixo algo. Dixo que facían falta máis medios. Entón, que é o que falla aquí? Señora conselleira, non entendo. Sinceramente, non entendo. E que eu sepa, vostede sí que tiña que estar aí ao pé do cañón, non? Día 10 de agosto, penso que estaba vostede nunha feira do viño en Monterrey e xa empezaran os lumes. Pero aí estaba vostede, sin problema. Moi ben. Di exemplo para calquera este operativo que vostedes teñen e que o viñeron ver vascos. Se viñeron ver vascos, que sería? Para ver onde estaban os erros que eles non cometeron, porque ali non tiveron este volumen de hectáreas arrasadas. Outra cuestión importante, poñen como unha gran ventaxa, como unha gran maravilla, que os traballadores están contratados 8 meses, pero é que terían que estar todos os meses do ano facendo prevención. E fálame vostede de rigor cando lle digo dos 7.000 efectivos que puxeron no TLPP, repítolle, cando vostedes xa tiñan recoñecido e dito que son 3.000 os efectivos que teñen da propia Consellería. Contar os efectivos dos demais, home, non sei, máxime cando agora as brigadas municipales, que eu sepa, neste ano reducíronse moitísimo. E recórdolle que as brigadas municipales dependen de cada concello, polo tanto, o rigor, o que se lle pide, tamén depende de cada concello. E aí tamén lle vou dicir unha cuestión. Hai quen se ofreceu, os GES, por exemplo, para que lle fixeran unha axuda. Pois hai en moitos que ese GES, ese persoal estaba cas cisternas regando rúas dunha poboación. Eso é axudar para os lumes, contar con todas as mans que hai.
E outra cuestión, as franxas. As franxas, vostede gábase, ao igual que eu, que somos do medio rural, non? Vostede foi alcaldesa de Guntín. Pois eu tamén falo con xente de Guntín. E sabe o que me dicen? Que cando vostede foi alcaldesa non lle requiriu en ningún momento que cumpriran as franxas, non enviou ninguna soa carta. Así que vostede me dirá, como alcaldesa ten un discurso, despois como conselleira ten outro. Cando falamos dos traballadores, hai algo que non sei se coñece, un término que se chama solastaxia, ou que significa o mismo, dolo pola perda da contorna natural. Iso é o que sinten moitos dos bombeiros forestales. Iso é o que sinten cando viron arder unha aldea inteira, cando viron arder casas. Porque, señora conselleira, nós somos os lugares que habitamos e a nosa identidade fórxase en contacto permanente cos lugares que habitamos e iso tamén nos afecta psicolóxicamente, lóxicamente. E eses bombeiros, ese persoal que estuvo en primeira línea, así o sinte. Por iso que con eles sempre ao maior das solidaridades, ao maior dos recoñecementos, e en ningún momento pode transversar as miñas palabras para dicir o contrario, porque así non foi. Despois fala vostede de que teñen en conta a cadea Monte Industria. Que eu sepa, nesa cadea, vostede non ten a competencia de industria, non? Xera, co seu labor tan importante que fixo, pasou para a Consellería de Industria, non está directamente vinculada donde está precisamente o recurso que é aquí. Esa cadea Monte Industria vostede perde moito, e sobre todo vai perder para a parte de investigación, que é o que pasa o der Lourizán pois nesa parte de industria. Perdón. Xa me dirá vostede por que houve voces como o Consello Forestal que dixo que non consideraba que se tuvera en conta. Non sei. Como o Colexio de Biólogos que denunciou a situación e que despois quedou sen axudas. Señora Gómez, no medio rural falan que invisten moito, que teñen moitos proxectos para o medio rural. O seu proxecto estrela cal é? Cónteme, para o medio rural. É Altri, verdad? Ese é o seu proxecto estrela. Iso é o que vostedes consideran e a donde dedican todos os seus recursos. E a xestión forestal, a xestión que hai que organizar, hai que facela con un estudo detrás moi riguroso e cun equilibrio importantísimo da biodiversidade. Por favor, o rigor teñano vostedes que son quen están gobernando. Son vostedes quen gobernan. E cando dixen antes estadísticas, non me veña a min a decir o que é unha estadística. Ahora, o que digo é que non a saben utilizar. E vostedes son os que gobernan e non poden, en base a esas estadísticas, tomar unhas decisións que afectan desta maneira o que pasou este agosto, a esta vaga de lumes. E vostedes o fixeron. O fixeron continuamente. Gracias. Rematou o tempo. Moitas grazas. Gracias. Peche da interpelación, conselleira do Medio Rural. Grazas de novo, presidente, deputados, deputadas. Resulta curioso que sigue a señora Valcárcel pois as miñas redes sociais para saber onde estou en cada momento. Alégrome de que esteña pendente da miña vida. Efectivamente, o día 10 de agosto estiven na Feira do Viño de Monterrei, que é tamén a miña responsabilidade, todos e cada un dos sectores que integran a Consellería do Medio Rural. É a miña competencia, sí. E saben que tamén estive en ese mismo 10 de agosto no Centro de Coordinación de Ourense, onde non os vin a vostedes en ningún momento, por certo. En ningún momento.
Non tiñan que estar, ten razón vostede, que non tiñan que estar, xa estábamos os que temos que estar. Ben, nun momento tan crítico... Silencio. Hubo moito silencio na intervención da señora Valcárcel, ahora pido yo mesmo. Hai que saber aguantar tamén, A conselleira ten dereito a defenderse, ojo. Claro, usted non é solo dar, non se pode ter mandíbula de cristal, hai que aguantar un pouco, Claro. Nun momento tan crítico no que se necesita unión e responsabilidade e apoio, vostedes xa se puxeron onde se tiñan que poñer, detrás da pancarta e da rifa. Eso foi o que fixeron vostedes en plena vaga de lumes. Faltoulles tempo para pedir que a xente saíse á rúa a protestar. Non tiveron a máis mínima intención de coñecer de primeira man os feitos, de achegarse aos equipos de intervención, de escoitar, de preguntar, de propoñer medidas útiles. Vostedes fixeron o que soen facer sempre, sacar dunha crise rédito político, que é o único que parece interesarlles. E antes de que o presidente viñera ao Parlamento a petición propia a dar explicación, xa estaban vostedes pedindo dimisións. O presidente Rueda estivo en primeira liña, coordinando, visitando os lugares afectados, falando cos profesionais e cos veciños, como ten que ser. É curioso como cambiaron vostedes o discurso desde os incendios aqueles do 2006. Daquelas falaban vostedes de terrorismo ambiental, de actos delictuosos, de criminais que querían facer dano. Agora non. Agora os culpables somos o Goberno da Xunta de Galicia e do Partido Popular, por abandonar o rural. É porque resulta que a xera non é competencia miña, señora Valcárcel. Os proxectos industriais de Galicia, como a Altri, si son competencia da Consellería do Medio Rural. Silencio. Claro. Hai que aguantar, tamén, Silencio. A evolución do investimento baixo os gobernos do Partido Popular sempre foi a máis. Dende o 2018 a partida en prevención medrou un 35%. Ademais, temos que destacar o traballo que se está a facer nese convenio Xunta Seaga e FEGAMP para a xestión da biomasa preto das vivendas, para axudar aos concellos a cumplir con ese cometido, que non é nada doado. Pero nada doado, e non é que o diga a conselleira do Medio Rural, dino os alcaldes de todas as cores políticas, os seus tamén. E xa o anunciou onte o presidente, poñeremos mecanismos en marcha para que a Xunta poida axudar máis aos concellos cunha competencia que vén dunha lei do 2007 feita por vostedes no goberno. E axudaremos máis a eses concellos de menos de 10.000 habitantes para que poidan facer de xeito máis adecuado a xestión de limpeza desas faixas secundarias onde os propietarios non a limpan. Vostedes, como dixen antes, non apareceron, pero, señora Valcárcel, vostede, como ten feito noutras ocasións, puido coller o teléfono e darme unha chamada, porque antes de ocupar ese escano facíao sin problema ningún, cando calquera das dúas ocupábamos outros postos, pero agora ou se lle olvidou o meu número ou xa está a outras cousas. Pero preferiu vir hoxe aquí, tentar de rendibilizar políticamente un suceso doloroso para moitas familias e moi duro para todo o servicio de prevención e extinción de incendios forestais. Preguntan como valoramos a actuación dos lumes. Pois digo claro, o dispositivo galego de loita contra os incendios está considerado dos mellores de Europa. Deu o mellor de si nestes momentos tan duros. E vostedes, no canto de recoñecer ese traballo, dedícanse a desprestixialo día tras día. Que cometemos erros? Seguro que sí. Aprendemos deles, aprenderemos, por suposto que sí, fixémolo detrás dos incendios do ano 2017, con ese dictame de 123 recomendacións que
Despois del, aprobamos a Lei de Recuperación da Terra Agraria, elaboramos o anteproxecto de lei de loi integral contra os incendios forestais, creamos a GUIFO, estamos a desenvolver a unidade de directores de extinción e, por suposto, melloramos as condicións do persoal. A Xunta xa executou ou está en proceso de facelo o 80% das recomendacións dese dictame. Responsabilidade política, preguntan por ela, foi estar no CECOPI día tras día, de mañá por noite, na vaga de lumes. E responsabilidade social ben demostrada por ese paquete de axudas que xa están a pedir os galegos e galegas afectadas por esta vaga de incendios, que o gallá nunca tivera ocurrido e que van poder recuperar a normalidade e a súa vida o máis axiña posible. E aínda estamos esperando porque o Goberno central anuncie esa supostas axudas que de momento non sabemos nada delas. E o primeiro apoio tiveron os afectados con alimentos aos animais o mismo domingo 17, cando se estaban a descargar camións de forraxe para que puideran alimentar os animais. Se perderon a forraxe que tiñan almacenada ou os seus pastos, ou poñendo a disposición o banco de terras para que as abellas puideran ter outro lugar onde ter alimento. Esa é a política real. Señorías, o Goberno da Xunta estivo ao pé do canón desde o minuto cero, mentras outros non se levantaron da tumbona, pero os galegos e as galegas son intelixentes, saben quen traballa, quen se implica e quen só busca rendibilidade electoral. E serán eles, como sempre, os que darán e quitarán as razóns. Moitas gracias. Gracias. Interpelación de don Xosé Luís Bará, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre o impacto na biodiversidade e nos espacios naturais protegidos provocado polos lumes forestais acontecidos en Galicia en agosto de 2025. Para formular a interpelación ten a palabra o señor Bará. Teño que falar con ela. Pois quedounos claros que o Partido Popular, a Xunta e a Consellería de Medio Rural segue instalada na autocomplacencia e na propaganda. E o que fixo aquí, no fondo, a conselleira foi unha, digamos, accusatio manifesta. Excusatio non petita, accusatio manifesta, dando excusas. En fin, eu únicamente o que querería pedir era respeto para o traballo do Grupo Parlamentar do BNG, para os deputados e deputadas do BNG, que desde finais de xullo, no nome da nosa portavoz de Montes, Monse Valcárcel foi percorrer o territorio, visitar o territorio afectado polos lumes, na Caniza, efectivamente, e despois durante todo o mes de agosto estivemos traballando seriamente, con rigor, o grupo do BNG. No que era o noso papel, visitar o territorio, estar coa xente, facer propostas, así que un pouco de respeto. Señora conselleira, señora Vázquez, hai un rumor que circula por aí, non sei se vostede me pode confirmar, é que lle van cambiar o nome á súa consellería, que lle van chamar a Consellería da Caza, que vostede vai ser a conselleira da caza. Non sei se mo pode confirmar, pero a verdade é que non é para menos. Cando arderon miles de hectáreas de espazos naturais e de hábitats de extraordinario valor para a diversidade, mentres ardían durante semanas a Serra do Invernadoiro, o Macizo Central, Enciña da Lastra, Penatrevín, que chega o lume a Casallo e tamén o Videirual de Monterramo, o Caurel, as Ridimoas, o Eume, mentres pasaba todo iso, a vostede non se lle ocorre mellor idea
que a primeira aparición pública a respecto dos lumes sexa unha visita ao 23 de agosto a un couto de caza para anunciar axudas aos tecores, que parece que era a prioridade máxima da Consellería de Medio Ambiente, despois de todo o que ardeu. Esa é a realidade, señora conselleira, son uns irresponsáveis. Esa é a mensaxe que trasladaron. E imos ver cales eran as súas prioridades na crise dos lumes, porque vostedes son o goberno, ollo. E vostede é a conselleira de Medio Ambiente. Mentres a comezos de agosto ardía o Monte Branco en Ponteceso, un auténtico templo paisaxístico do noso país, vostede reuníase coa patronal eólica. E na semana do 12 de agosto, cando xa ardían os principais parques naturais do noso país, vostede reuníase cos criadores de bisóns o 14 de agosto. Esa é o retrato da conselleira do Medio Ambiente, das súas prioridades. Mentres pasaba isto, señora conselleira, mentres estaba pasando isto, que nos lo deixou posto en imaxes que se deben acordar para sempre, Pedro Burmestre, fotógrafo que traballa para Greenpeace, mentres o lume arrasaba Penatrevinca, que vostedes ocultaban, mentres o lume arrasaba o macizo central e mentres o lume arrasaba Medio Ourense. Mentres pasaba iso, vostede, a súa prioridade era reunirse cos criadores de bisóns. Queda retratada nesta prioridade. Non pode haber maior insensibilidade, maior negligencia e maior incompetencia. Si, negligencia. A súa actuación durante 16 anos e durante as crises foi de absoluta negligencia, por acción e por omisión. E mentres acontecía todo isto, mentres ardía o país, vostedes puxeron en marcha o seu manual de ocultación e de minimización. Ocultaron durante semanas que ardía o invernadoiro. Sí, señora conselleira. Ocultaron durante días que ardía Penatrevinca, nun lume devastador onde a xente tivo que facer de fronte porque non había ningún tipo de medios, denunciárono nas redes sociais. E o máis grave de todo é que o presidente da Xunta, nun acto absoluto de irresponsabilidade, di que arderan maioritariamente matogueiras e pedras. Un auténtico insulto á intelixencia, un insulto á comunidade científica deste país, un insulto a xente que vive no territorio e que sufriu as devastadoras consecuencias destes lumes, señora conselleira. E miren, efectivamente, arderon as pedras de Penatrevinca, a lagoa glaciar da Serra da Cova da Serpe, un dos máis valiosos espazos naturais do noso país. Esta é a foto da súa incompetencia, señora conselleira. Arderon as pedras tamén da aldea de San Vicente de Leira. Estas son as pedras que arderon, señora conselleira, que dixo o señor Rueda, as casas da xente, a memoria da xente, os recordos da xente, os sentimentos da xente, e vostedes dicindo que arderan pedras e matogueiras. O señor Rueda, é absolutamente indignante. Arderon as matogueiras que non son broza. Creo que algún deputado do Partido Popular hai que ponerlle un bozal, porque fai reiteradamente o mesmo, interrumpir, boicotear e impedir que falen aquí, e que porque non lle gusta o que decimos, pois van escoitar. Vanos escoitar, e non só neste pleno, vanos escoitar. Dicía que arderon as matogueiras que non son broza. Señora conselleira, ainda estamos esperando que nos dean o estudo que lle encargaron á Universidade de Santiago sobre as matogueiras, sobre os queirogais húmidos e secos, que sei que hayan protexer, pero teñen desde fai 3 anos guardado nun caixón ese informe. Pedímoslle por artigo 9. Dígollo aquí públicamente para que nos lo envíen dunha vez e deixen de tomarlle o pelo ao Parlamento e á súa presidencia de paso tamén. Arderon máis de 120.000 hectáreas no mes de agosto, 145.000 segundo Copérnicos, os maiores incendios da nosa historia, e vostedes véñenos coa matraca de Galicia Refuxio Climático.
Galicia, refuxio climático, señora conselleira. Unha absoluta irresponsabilidade. Xa llo dixen noutras ocasións. Andan polas feiras de turismo, vostede e o señor Rueda, vendendo Galiza como refuxio climático, frivolizando e mercantilizando algo que provoca dor, sufrimento e morte, señora Vázquez. Vayan falarlles de refuxio climático ás miles de persoas afectados polos lumes de agosto. Vayan ali a falarlles de refuxio climático. As persoas que perderon as casas, que perderon os medios de vida, que perderon os recordos, como dixeron, e perderon tamén moitas delas a esperanza, fartas de que as súas políticas non lle deixen ningunha saída. Vai a falarlle de refuxio climático ás miles de persoas que morren cada ano por ondas de calor. Un pouco de responsabilidade, señora conselleira, por favor, deixen de facer demagoxia, deixense de titulares fáciles. Mais o certo é que a vostedes gustalle moito a propaganda, o decorado e a maquillaxe, por iso gastan 6,2 millóns de euros nos últimos 5 anos en campañas de propaganda, como esa que dixo vostede outro día na radio, de que animaba a xente a pechar a villa cando limpaba os dentes e a non bañarse, a darse duchas. Desde logo, vostede, como prescriptora, non ten prezo, señora conselleira. Mire, voulle poñer algún exemplo das súas campañas de propaganda. Resulta que hai máis de 4.000 aldeas abandonadas, que son responsabilidade dos gobernos do PP, como se sabe, e vostede, no 2022, anunciou un portal para repoboar o rural, para mobilizar esas aldeas abandonadas. O resultado foi o seguinte: 6 inmobles en 2 concellos, únicas incorporacións en 2 anos á web da Xunta para repoboar aldeas abandonadas. Señora Vázquez, a súa política é un decorado cutre, a verdade é que vive no rural vostede nunha imaxe patética cun decorado, efectivamente, enmarcado. Isto é tamén unha fotografía para a historia da súa incompetencia e da súa neglixencia, por suposto. E miren, señora conselleira, claro, que hai detrás do decorado? Esa é a pregunta. Que modelo de país hai detrás do decorado? Pois explicouno o presidente da patronal dese cártel de empresas coas que vostedes se reúnen na medio da vaga de lumes. Dixo nun artigo na Voz de Galicia: la generación eléctrica del sector eólico gallego se produce en el medio rural y casi siempre en lugares donde no hay nada. En lugares donde no hai nada. Esa é a idea que teñen vostedes do rural xunto coa patronal eólica. Un rural abandonado, un rural onde non haxa nada, un rural arrasado polos lumes para que poidan implantar aí eses proxectos eólicos, mineiros, pasteiros, devastadores, extractivos e de espolio. Os proxectos de Iberdrola, das súas empresas amigas, de Naturgy, de Ence, de Altri, de Grinalia. E mire, unha reflexión final que creo que é importante. Este ano arderon sobre todo as comarcas de Ourense e do sur de Lugo, moitas delas xa arderan no ano 2022, mas este non é un problema só destas comarcas, é un problema gravísimo de todo o país. Están postas as condicións polas políticas pirómanas do Partido Popular para que arda a maior parte do país por grandes incendios forestais. A pregunta é cando van chegar, señora conselleira. Se dan unha viaxe por grande parte do país, polas comarcas do centro do sur de Pontevedra, polo Barbanza, pola Costa da Morte, se dan unha viaxe como fai vostede entre Santiago e Melide, entre Santiago e Curtes, entre Santiago e Cerceda, verán que é un enorme eucaliptal, un auténtico polvorín. E cal é a súa alternativa? Cal é? Sí, de grandes continuidades, porque vostedes non fixeron o que había que facer. A política de ordenación do monte non forestal, do monte, en mosaico, que estaba na Lei 2007 de prevención contra os incendios forestais e que vostedes derrogaron. Esa é a súa responsabilidade. E a súa alternativa é seguir coa eucaliptación do país, levala a onde non está aínda o centro e o sur de Lugo para servir os intereses desa multinacional pasteira portuguesa Altri. É a realidade, señora conselleira. E desta desastrosa vaga de lumes quedounos unha conclusión clara. É preciso un cambio de rumbo nas políticas para o monte,
para o rural e para o conxunto do territorio, pero vostedes demostraron ao longo destes 16 anos e ao longo desta crise de lumes que non están cualificados para dirixir o país por incompetentes e por neglixentes, señora conselleira. Nada máis. Para dar resposta, ten a palabra a señora conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, don Ángeles Vázquez Mejuto. Moitas gracias, presidenta. Señor Bará, vexo eu que, aparte de querer radicalizar a rúa, que lles encantaría, estánse radicalizando vostedes bastante. Aparte, vexos bastante nerviosos. E piden respeto. De verdad que se pode respetar a alguén que non pode ser máis irrespetuoso? E que no tempo que vostede falou dixo cousas tan fermosas como cutre, neglixente, imaxe patética, incompetente, políticas pirómanas do Partido Popular. Eu creo que debería de traballar vostede un pouquiño máis. Non sei se descansou, non sei se traballou moito. Eu tiña o GPS posto, non sei se vostede o tiña e a de fila sabe onde se atopaba en esos momentos tan cruciais onde di que vostede tanto estaba traballando. Dito isto, aparte, minte vostede máis que fala, porque de repente día que vostede quere plantar eucaliptos aquí e ali no outro lado, pero vostede está de broma, supoño, non? E que xa non saben o que inventar e entón hai que seguir azuzando. Bueno, eu veño aquí porque me debo aos galegos e as galegas, porque aparte é bo dar resposta do que estivemos facendo, porque debemos ser totalmente transparentes e atopámonos con unhos señores que, pois non sei, os cazadores deben ser sanguinarios, dígallelo a eses 40.000 cazadores que tamén estiveron aí cando houbo os incendios, donde estábamos ás 3 da mañá, ás 5 da mañá, e donde moitas veces eran eles quenes guiaban o persoal cando teñen que ir cos bulldozer para que non teñan accidentes. Dígallelo, pero de verdade, non terciverse e deixe vivir aos galegos como queren vivir, uns sendo cazadores, cazadoras, outros non o sendo, é dicir, é que Galicia é rica gracias a esa biodiversidade e a diversidade tamén das persoas. Dito isto, os meus respetos para quen considere boa caza e para quen non considere que é boa caza. Pero vostedes, como teñen un discurso aquí e outro no outro lado, pois que máis dá? Se hai xabaríns, pediremos o exército. Como a señora Pontón non quere o exército, pois non sei, teremos que recurrir aos cazadores, porque que senón, que podemos facer? É simplemente un exemplo de como son vostedes. Pero, señor Bará, dicirlle, saben vostedes, igual que a min, que a situación que se produciu nos incendios este ano en Galicia non deixou de ser algo anómalo. E foi anómalo porque, efectivamente, había unha virulencia importante e eu teño que darlle as gracias aquí ás persoas que se enfrentaron porque non era doado os cambios de vento. E, ademais, porque tiñamos toda a información que nos estaba suministrando Meteo Galicia, en o cal saben vostedes que dende o día 2 de agosto ata o día 17 de agosto había temperaturas extremas, cambios de vento e, polo tanto, había alertas. E dase a casualidade que había entre 30 e 35 lumes diarios. A gran maioría, efectivamente, podíanse sofocar nos primeiros instantes, pero houbo incendios que non foi posible. Eu non sei se isto é froito da casualidade. O que si lle digo son dúas cousas. Si hai accidentes, hai que evitalos, pero si hai incendiarios, hai que castigalos e hai que perseguilos. E para castigalos e perseguilos, o que non podemos facer é pois aplaudir as políticas que están facendo os señores do PSOE que queren pechar todos os cuarteles que hai e que xa non temos nin persoal, co cal aquí todo o mundo pode campar as súas anchas e despois queremos defender o rural, eso sí, queremos defender o rural, pero que non haxa xente para que faga esa defensa do rural. Pero bueno, mentras que vostedes estaban
preocupados pola crítica, mentras que vostedes preguntaban onde estábamos uns e estábamos outros, como si despois de tanto tempo nos tiveran que dar leccións de onde temos que estar aqueles que pasamos por distintas responsabilidades, porque hai outros que responsabilidade non tiveron ningunha, máis que estar sentados nese sillón. Pois as prioridades do goberno eran outras, que era salvar vidas, salvar vivendas, pero tamén salvar os nosos espacios naturais. Por lo tanto, traballouse arreo, créanme, traballouse arreo para facer fronte a esta situación con todo tipo de medios dispoñibles. E nese sentido eu teño que agradecer o traballo de todo o persoal involucrado para apagar os incendios e, por suposto, o traballo de alcaldes e alcaldesas. Algúns tamén desa cor, aínda que despois, cando hai certas situacións, opinan bastante distinto do que opinan vostedes aquí. Dito isto, hai que agradecer tamén aos veciños, ás cooperativas, ás empresas, a todas aquelas persoas voluntarias que estiveron día e noite. E agradecer o esforzo do persoal da Consellería de Medio Ambiente e máxime, os 122 traballadores, os cales, parte deles que tiñan toda a formación, incluso se puxeron á fronte de os incendios. E, como dicía anteriormente, o primeiro son as persoas, o primeiro son as vivendas, pero non por eso deixamos desprotexidos os parques, non por eso deixamos desprotexidos os nosos espacios naturais, e aqueles que din de ocultar, habrá alguén máis transparente que a Xunta de Galicia que dende o minuto cero está dando a información completa do que está a acontecer. Pero habrá alguén, e encima din, no, é que se estaba ocultando. A ver, cando se tarda en dar un dato é que hai que perimetrar o espacio e a partir de aí dáse os datos. Pero bueno, vostedes si se dan antes os datos e se confunde, pois xa dirían que se estaba enganando e viceversa. Señor Bará, ademais de estar preocupado polos veciños, como lles dicía, velábamos tamén polos nosos parques, caso de o invernadoiro, que parece como que ardeu o invernadoiro completo, non? Foron 5 hectáreas. E sabe por que non ardeu? Foron 5, pero está me dicindo este señor que non. Pero vamos, a ver, vostede é que está insultando a intelixencia do personal que traballa no invernadoiro. Estamos de broma. Pero mire, é que aínda que non faga a foto ali estive no invernadoiro, porque si salimos na tele, porque salimos na tele, se non salimos na tele resulta que non estamos traballando. Pero isto que é? Bueno, 5 hectáreas e o gallá foran 3, pero houve que facer un esforzo enorme e houve que sacrificar árbores, porque houve que facer unha contención tamén enorme e gracias a ese traballo salvouse o invernadoiro. Igual que se salvou Enciña da Lastra, que foron entre 5 e 7 hectáreas, sí, 5 e 7, é capaz de soplar e dicir que eso non é a realidade. Pero de verdad que estamos nun Parlamento, Presidenta, non pode dicir vostede que aquí, non sei, temos que ser realistas e contar a verdade, ou senón ao final teremos que poñer a máquina da verdade. Eu isto non o entendo. Dito isto, traballamos tamén na Enciña da Lastra porque efectivamente tamén puido arder, porque hai cousas que a veces son imposibles de parar, pero aí estaba o persoal que lle teño que agradecer que aparte de estar nas vivendas e coas persoas tamén estaban nas nosas xoias naturales. E o carón deles, e vendo que tamén podía irse para o Caurel, traballaban con máquinas como esta, señor Bará, porque claro, hai que traer a reportaxe gráfica, máquinas como estas que dan lugar a que a veces hai que sacrificar e facer estes cortalumes, sabe por qué? Porque resulta que tiñamos lume aquí, esa era a realidade e estábase traballando previndo, facendo novos cortalumes, porque a veces o lume ven de un lado ou ven de outro e hai que facer novos cortalumes, polo tanto estábase traballando. E invertindo, porque en realidade o que se fai é invertir os cartos de todos os galegos e as galegas. Polo tanto, un amplo dispositivo para protexer os espazos naturales, a nosa biodiversidade, os nosos hábitos con máxima transparencia. E esta celeridade permitiu que a afección aos nosos parques naturais fora mínima. Pero ollo,
houbo intencionalidade, porque que non arderan non quere decir que non houbera conatos dentro dos parques, e houbo conatos reiterados nas fragas do Eume, conatos reiterados, e gracias á intervención rápida tamén se salvaron as fragas do Eume. Houbo conatos en Corrubedo. Ao final quedou simplemente nuns metros cuadrados, pero podían ter ardido tamén Corrubedo e, polo tanto, a zona de Ribeira. De aí que gracias e mil gracias a todos aqueles que traballastes e seguides traballando arreo mentras que outros intentan manifestarse. E agora toca valorar as zonas afectadas ou un rexurdir das zonas afectadas. E aí fixémolo no ano 2022 no Courel e creamos unha comisión. E gracias a que se creou esa comisión avanzouse e o Gallá se puidera facer o 100%. E aínda hai cousas por facer, sin dúbida, pero aí estiveron os mellores especialistas, fíxose unha gran inversión e agora chegaron de novo os incendios e foron os profesionais de paralo. Polo tanto, paquetes de medidas en riba da mesa e dentro deses paquetes de medidas, polo tanto, están as axudas que van destinadas aos concellos que están ou ben en Rede Natura ou en reservas da biosfera, con axudas de ata o 100%, con 2 proxectos que poden presentar e, ademais, podendo certificalo de maneira bianual. Pero tamén para os tecores, porque parece ser que aquí a biodiversidade son unhas especies e outras especies non o son. Polo de agora recibimos 4 solicitudes, pagarémolas o antes posibles e temos que dicirlles que no que son as axudas para os concellos entran dende as sendas e as rutas sinalizadas, os miradoiros, as varandas de madeira, tramos de pasarela, que sexa material que están neses espacios, por suposto as áreas recreativas e para os tecores dende as sementeiras, sementar trigo que alimentan a todo tipo de animais e a partir de aí recuperar os refuxos, as fontes, os bebedeiros, os cercados, as tobeiras, é dicir, un longo etcétera. Pero non só iso, e xa remato, señora presidenta, senón que tamén xa estamos executando un plan especial para poder alimentar e que poidan sobrevivir aqueles animales das zonas que foron amplamente queimadas, que son os grandes herbívoros, así como outro tipo de animais. Moitas gracias. Réplica, señor Bará. Señora Vázquez, arderon neste mes de agosto máis de 120.000 hectáreas cos datos á baixa da Xunta. Claro, é que Copérnico está dando 145.000, porque vostedes só contabilizan o monte e o forestal, pero non contabilizan o resto dos solos. Pero bueno, niso entraremos outro día. Resulta que arderon os principais espacios naturais do noso país nos maiores incendios, os máis grandes da historia. E vostede ven aquí cun discurso triunfalista, cun discurso frívolo, minimizando o impacto desta enorme vaga e presumindo de que todo fixeron ben, pero son uns auténticos irresponsables, señora conselleira, dando datos absolutamente distorsionados. E, por certo, recórdolle que vostede era conselleira do Medio Rural nos grandes lumes do 2017, que foron daquelos máis grandes da historia e ten a súa parte de responsabilidade tamén no desastre que foron aqueles lumes en todo o que veu despois. E miren, eu fixenlle aquí unhas críticas que a vostede lle pareceron ofensivas. Voulle ler as críticas que lle fixo a Prafoga, que é a Asociación de Profesionais de Axentes Ambientais e Forestais.
Dende a Prafoga queremos manifestar a nosa perplexidade ante a postura da Consellería de Medio Ambiente desde o inicio da vaga de lumes que está a asolar Galiza. Damnificados, poboación e espazos naturais afectados non merecen este tipo de actitudes que nada aportan. Cando vostede foi visitar o TECOR. Isto que din os profesionais que traballan na súa consellería. Voulle ler outro, mira, a ver se lle gusta máis. Dun axente ambiental. Dades noxo, absolutamente noxo. Miles de hectáreas de rede natura ardida, 2 parques naturais seriamente afectados e esta é a primeira declaración. Ángeles Vázquez de Consellería de Medio Ambiente, non tendes a máis mínima vergoña. Non dades, no, dio un axente ambiental e eu digo aquí, porque é a crítica máis clara e máis contundente que lle fixeron a vostede. E claro, ven aquí a presumir da Serra do Invernadoiro, pero vostedes estiveron dúas semanas ocultando este lume. 2 semanas, mire, publicou na prensa, cando xa estaba todo o mundo falando dos lumes, vostedes negárono. Igual que negaron o lume de Penatrevinca, por certo, vostede non mencionou aquí, non tivo a decencia de mencionar un dos lumes máis graves, máis desastrosos que foi o de Penatrevinca. Estiveron xente dali nas redes sociais clamando porque foran ali medios e vostede non tivo, bueno, a decencia de visitar a zona, pero menos a decencia de citalo aquí. Xa, por último, bueno, agradeceríamos tamén que vostedes fagan pública a superficie queimada non só de espacios naturais, senón en rede natura, que ainda non coñecemos. Non sabemos cal é o valor do perdido, porque vostedes decían que o Monte Galego valía 43.000 millóns de euros. Segundo as nosas contas, con todo o cardeu, pois perderonse posiblemente máis de 3.000 millóns. Por non falar dos reservorios de carbono, tamén que se volatilizaron, é o carbono que se emitiu á atmósfera. E todos os servizos ecosistémicos que están, entre outros, nas matogueiras e nos humidais que tamén desapareceron. Pero mire, eu quero pedirlles que abandonen o triunfalismo, que abandonen o autobombo e que abandonen a propaganda e que traballen con medidas como lle propuxemos, como lle levamos propoñendo todo este tempo, de prevención, de protección, de xestión do territorio e dos espazos naturais. Deixen de menosprezar os espazos naturais protegidos. Revisen a distinción entre monte forestado e monte raso, porque parece que o monte forestado ten valor e o monte raso é broza e borralla. Iso é un gravísimo erro. Deixen de falar de limpeza do monte, por favor, que o escoitamos aquí de boca do presidente e do goberno. Non hai que facer limpeza do monte, hai que facer xestión, hai que facer ordenación, hai que facer planificación. Xusto todo que vostedes non fixeron ao longo destes 16 anos. Deixen de falar de refuxio climático, por favor, é un gravísimo erro. O monte hai que ordenalo e xestionalo ben. Hai que facer os plans de ordenación dos montes que tiñan que facer vostedes xa, porque estaba nas directrices de ordenación do territorio do ano 2011. Hai que facer plans de prevención de incendios dos distritos, que vostedes non fixeron, e hai que facer plans de prevención dos espazos naturais de incendios nos espazos protegidos. Señora conselleiro, que vostedes non fixeron. E agora venos dicir aquí que fixeron un cortalumes de última hora cando se produciron os lumes. Hai que facelo antes, tiñan que telo feito antes, tiñan que ter plans de prevención de incendios que non teñen, señora conselleira, é a realidade. E hai que facer silvicultura preventiva. Agora todo o mundo fala de mosaico. Sabe onde estaba o mosaico? O mosaico estaba nesa lei do 2007 e vostedes tardaron un pouco en derrogar o artigo 24 que o que obrigaba a facer ordenación de mosaico cun máximo de 50 hectáreas de continuidades. En fin, ao final, a cuestión é que vostedes están na autocomplacencia, no triunfalismo e na propaganda, repetindo eses eslogans que fixeron todos estes anos, Galicia verde, Galicia verde, Galiza verde, pero claro, é a Galiza verde eucalipto que vostedes están promocionando e permitindo con plantacións ilegais, señora conselleira, con plantacións ilegais. É a Galicia verde de Ence e de Altri, desas ecofábricas. Este verán vivimos a realidade que é a Galiza negra, a Galiza de cinza, a Galiza arrasada polas políticas pirómanas do Partido Popular. Moitas gracias.
réplica, señora conselleira. Moitas gracias, presidenta. Señor Bará, decencia é que lle exixan vostedes ao Goberno Central, que son cómplices deles, que se faga en todo Galicia o que está facendo Augas de Galicia. É dicir, que se estendan as barreiras para que as cinzas non cheguen ás captacións e, polo tanto, non se poña en peligro a saúde das persoas. Decencia é que eses colegas, que son os seus colegas, o señor Pedro Sánchez, se lle exixa que lle deixe de tomar o pelo os galegos, que non volva a Ourense a falar de outro plan maravilloso, o mismo plan do ano 2022, que ven de publicar un anaquiño dese Real Decreto o día 29 de agosto do 2025. Porque para unhas cousas, pois moi ben, pero para outras non tan ben. Eso é a decencia. Decencia é que nos poñamos a traballar todos xuntos, cada un dentro das nosas competencias. Vostede falaba que eu estaba no ano 2017, efectivamente. Pero tamén estaba no ano 2006, sendo alcaldesa de Melide. Ardía Melide polos 4 costados e o señor Suárez Canal non lle collía o teléfono a ningún alcalde, absolutamente a ningún alcalde. Esa é a realidade. É que, claro, xa vou tendo canas eu. Decencia é que non se diga unha cousa e despois a contraria, porque agora falamos de silvicultura, pero tamén falamos de pastoreo, pero fíxense que vostedes son os primeiros que queren que haxa pastores, pero despois que non se poida facer absolutamente xestión do lobo. Esa é a realidade. E sabe vostede cantas reses levan mortas este ano? 3.225. E sabe cantos cabalos aqueles que din que son as desbrozadoras naturais? 582. E sabe vostede cantas ovellas? 1.300. Pero vostedes seguen enquelosados e entón aquí digo unha cousa donde gobernan din a contraria e, polo tanto, falamos de pastoreo, pero resulta que do demais non. Vostede que decencia, que lle digan donde están gobernando ou cogobernando que fagan un mínimo de xestión. Isto podría poñelo así, así ou así. Púxenlle, pois, unha flechiña, porque por aí estive camiñando eu. É un camiño público, señor Bará, donde vostedes gobernan. O Carón en Rede Natura, o Carón hai unha vivenda, nunca se lle volveu a tocar. Sabe vostede o que decencia? Tamén, donde gobernan, e podo lle poñer o GPS, esta é unha pista de concentración parcelaria, aquelas que piden vostedes, e pode haber todo o mundo, vale? É dicir, é que xa temos as árbores, por qué? Porque fai 5 anos que non se lle toca. Eso é decencia. Polo tanto, o Goberno da Xunta de Galicia, efectivamente que non o fai todo ben, o gallá o fixéramos todo ben, pero, a ver, miren vostedes un pouco o interior donde están gobernando, deixen de dar leccións e póñanse tamén un pouco a traballar. A partir de aí, señor Bará, o que lle dicía anteriormente, estáse traballando, faise todo ano, pero tamén se ten que facer un traballo dos post-incendios. E, efectivamente, o que se está perimetrando toda a zona ardida, que é natural, Rede Natura é 1/3 de todo o que ardeu, 1/3, pero dareille as hectáreas concretas cando este todo perimetrado, porque non vai a ser que me equivoque nunha e diga vostede que estou mentindo a toda Galicia, vale? É 1/3 e, polo tanto, farase un plan. Un plan que será bianual ou a 3 anos, donde se traballará cos concellos, donde se traballará cos comunidades de montes, donde se traballará coas asociacións, ben sexan medioambientais ou tamén cos decores, tamén, todo ten cabida. E iso realizarase tanto en Peñatrebinca como en Chandrexa de Queixa, é dicir, naqueles lugares que foron máis afectados. E agora, de maneira urxente, tal e como lles dicía, estáse facendo o reparto de alimento para animais. Naquelas zonas onde é imposible chegar, estáse facendo a través de medios aéreos
incendios e noutras zonas dividido por distritos con voluntarios que teñen que estar ordenados e organizados, pero tamén o personal da Consellería de Medio Ambiente, porque é importante estudiar as afeccións, pero tamén dar alimentos a certas especies, é o caso da águila real, do buitre blanco, da charrella ou cervos e corzos, a toupa de río, o gato montés, os morcegos, por suposto os reptiles ou os insectos. E iso fíxose no ano 2022 no Caurel, e iso vaise facer ao longo destes meses e desenvolverase ao longo destes meses e durante 2-3 anos nas zonas que foron máis afectadas. E a partir de aí, pois Refuxio Climático Galicia é refuxio climático e vai seguir sendo refuxio climático. E hai unha lei do clima a cal lles convido a vostedes que aporten, porque todas as aportacións van ser moi benvidas. É certo que nos centramos no eido científico, porque é fundamental en esta lei, pero é certo que estou convencida de que vostedes terán ideas que se poidan desenvolver. E a partir de aí seguiremos traballando neses refuxios climáticos, seguiremos traballando na provincia de Ourense como provincia piloto e farémolo da man, como non podría ser de outro xeito, que do coñecemento e da universidade. Sin máis, gracias a todos os que fixeron aportacións, gracias tamén a alcaldes e alcaldesas de signos políticos como os de vostedes, que aquí vostedes o que fan é defender a Rede Natura e despois eles tan pronto lles ven un incendio, si souberan o que din. Moitísimas gracias. Continuamos coas preguntas ao Goberno de dona Cristina Fernández e Ariadna Fernández, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre as garantías para unha axeitada atención no vindeiro curso 2025-2026 ao alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Para formular a pregunta, por tempo de 3 minutos, ten a palabra dona Cristina Fernández. Bos días, señor conselleiro. No pasado mes de xuño, a Xunta volveu tomar medidas contrarias ao benestar e ao avance educativo do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. E máis, o día 13 era publicada a resolución que ditaba as instruccións do desenvolvemento deste curso escolar 2025-26. Estas instruccións limitaban o acceso do alumnado NEAE aos efectivos docentes especialistas que les precisan. Se para as familias era terrible pois non saber que apoios e reforzos iban a ter neste curso os seus fillos e fillas, pois imagínese agora a cousa está bastante peor, porque temen que estas medidas terán carácter moi excepcional. O pasado 3 de setembro, a directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, asinante da citada resolución, dixo neste mesmo Parlamento ese alumnado máis vulnerable é no que temos que pensar. Segundo esta afirmación, pues deberían estar vostedes, señor Rodríguez, volcados en dar a mellor atención educativa a este alumnado NEAE con aqueles recursos materiais e profesionais como profesorado e especialistas tamén que posibilite que estes nenos e nenas avancen en igualdade de condicións que o resto de compañeiras e compañeiros das súas aulas. Así de simple. Segundo a normativa galega vixente de diversidade, este alumnado está valorado e diagnosticado e, aínda que non teñan recoñecemento de discapacidade, sí que teñen os informes médicos e de orientación. Estes informes recollen as recomendacións de apoios e reforzos personalizados que precisa cada alumno e alumna. Así que o Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza só tería que decidir asignar a cada centro educativo pois aqueles especialistas e profesorado que necesita este alumnado. PTs preferentes dentro das aulas, sesións semanais con PTs ou ALs, etc. Nin máis nin menos o que precisan, o que merecen e que é un dereito recollido na normativa actual. Pero vostedes deciden facer exactamente o contrario do que din. Asignan profesorado nos centros educativos por baixo do catálogo oficial e reducen os especialistas PT e AL.
pendentes de contratar neste intre 800 profesores para completar os cadros docentes entre vacantes e sustitucións das docentes que están por baixas laboral, permisos, comisións, etc. Ofertaron, ademais, 273 vacantes a media xornada do Plan Mega e do Proa Plus, que vostedes contan, aínda por arriba, como un docente, disfrazando así os datos. Pero é que os orzamentos da Xunta deixano claro. En 2009 había unha partida para un máximo de 30.439 docentes e nos últimos anos decaeu a 30.424. Así que as contas non salen. Vai a Consellería eliminar o punto 36.2c das instruccións para que o alumnado NEAE conte cos efectivos que recomendan os seus informes, señor conselleiro. Moitas gracias. Para dar resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez. Bueno, moitas gracias, presidenta. A verdade, señoría, que plantexan e manteñen un discurso prácticamente recurrente, o discurso de sempre, dá igual o que se faga, vostedes teñen o seu discurso e plantexan, o acabo de escoitar aquí directamente, cuestións que son unha enorme manipulación ou son simplemente mentiras. E creo que decir que os alumnos con necesidades educativas especiales non teñen os apoios que precisan ou que merecen ou que non seguimos os informes, os nosos propios informes, é simplemente unha afirmación carente de todo fundamento. E claro, é un pouco de sempre. Levamos escoitando a súa formación política durante moito tempo que sempre hai recorte, sempre hai privatización, sempre é todo un auténtico desastre e que todo iso repercute nunha perda de calidade do sistema educativo galego. Moi ben. Ao longo dos últimos anos, onde vostedes din eso, a realidade é ben tozuda e o desminte. Aí están os datos de resultados educativos. Por certo, no 2009, todas as variables cuantitativas e cualitativas que se miden por debaixo na media española, no informe PISA ou noutros informes, hoxe estamos por riba. En todo, e estamos, incluso en algúns deles, nos postos primeiros de España, o cual deixa fora de xogo o seu discurso absolutamente, o que fará, por exemplo, tamén do abandono escolar. En todo caso, os datos son teimudos. Galicia, o propio Ministerio, é a comunidade autónoma que máis alumnos con necesidades educativas especiales ten integrados nas súas aulas para favorecer precisamente unha integración real. Temos unhas plantillas de profesorado que, obviamente, se as comparamos al do ano 2009, as deixan absolutamente en evidencia. Temos en torno a 5.000 profesionais de atención á diversidade. Nunca son suficientes, pero son o dobre do que tiñan vostedes cando aquel goberno era fantástico. Ou temos en torno a 3.000 PTs e AERES cando vostedes só tiñan 1.500. Ou temos a mellor ratio alumno por lado de educación especial de España, 3,3 frente a 2,5, e incrementamos aínda as prazas neste ano. É dicir, ao final, temos unha moita maior capacidade de detección das necesidades educativas especiales, o que leva a que teñamos máis alumnos con necesidades educativas especiales que a media de España. Nós temos un 5%, en España un 3%. Por qué? Porque nós os detectamos e nós os cubrimos. E iso realmente é a realidade dos datos, que son moi tozudos, e vostede plantexa un discurso absolutamente previsible de recortes, privatización, desatención, etcétera, que cando un vai aos datos reais, non se parece nada, afortunadamente, o sistema educativo, os resultados de atención do sistema educativo cos datos que vostedes plantexan. Sigan perseverando nas súas teimas, nós aquí seguimos traballando para mellorar o sistema e, por suposto, cunha máxima prioridade que é atender a aqueles alumnos que máis o precisan. Moitas gracias. Réplica, señora Fernández. Ben, señor conselleiro, o Partido Popular na Xunta disfraza os datos que manexa e vostede hoxe aquí tamén ven o mesmo, ocultando o que sabe toda a comunidade educativa, que hai menos profesorado que nunca en aulas masificadas e que a diversidade non está atendida debidamente. E este curso hai 142 PTs preferentes menos e os que contrataron vostede de apoio son a media xornada, aínda que os contan igual. Eso sí, financian o ensino privado con concertos de 350 millóns de euros.
E que o Partido Popular na Xunta manda unha mensaxe clara, que hai alumnado de primeira e alumnado de segunda, porque o alumnado que para vostedes non merece esforzo de poñer os medios, porque o que, máis ou menos, como vostedes lle chaman normalizado, pasan polo ensino público sin problemas. E iso é o cómodo. A comunidade educativa, en este momento, está en pé de guerra. Hoxe mesmo salía Isabel Calvete, a presidenta de AMPAs Galegas, que di a Xunta escatima recursos do alumnado vulnerable. É ruín, dice, referíndose a vostedes. E, por exemplo, estes días salían queixas e protestas por falta de profesorado. Fixen aquí algúns exemplos, por nomear algúns. CEIP, mestre Ramiro Sabel Mosquera de Pontareas, o director, presentará a súa dimisión se nos amplía o cadro de persoal. CEIP, monte dos postes en Santiago, dos PTs e a L está pedindo. CEIP, Ana María Dieguez de Asados, en Rianxo, demandando un PT e unha L. A Escola Infantil Vila Laura de Vigo, o CEIP Reibón de Moaña, o CEIP mestre Martínez Alonso, o grupo de Ribeira, o CEIP o grupo de Ribeira, o director acaba de dimitir. CEIP Igrexa de Chapela, Auterio de Cesantes en Redondela, e es Agra de Raíces en C, reclamando profesorado de apoio tamén. Así que a situación se repite en todo o país, non é algo aislado. Así que deben reconsiderar as súas decisións, porque están a deixar o alumnado NEA na cuneta. E, ao final, é vostede o responsable de deixar a educación arrasada, igual que os lumes arrasaron os matos e as pedras na provincia de Ourense. Réplica, señor conselleiro. Educación arrasada. Bueno, temos un novo término. Cando salen os resultados educativos, vostedes debense dar conta de que algo lles falla. Tenense que dar conta de que algo falla no seu discurso, como tamén lle falla no seu discurso dicir que hai menos profesores este curso que o ano pasado. Eso é unha mentira. Eu di tan claramente, e non se pon corodada. Non, hai menos profesores que o ano pasado, sí. Ou di que hai máis diñeiro para o ensino privado que nunca. Se no momento da historia recente onde porcentualmente había un maior apoio á escola concertada con vostede non bipartito. Pero é unha cousa que non deixa de sorprendernos, porque mira, a vostedes sinceramente lle dá todo igual e van cambiando o discurso a según. Mire, faremos de ratios, que ustedes negarán. Temos o dos millóns de ratios de España, e estamos reducindo o xeito progresivo, ustedes o negarán. Pero mire, Ana Pontón di no ano 21 que se debe chegar aos 20 alumnos en infantil e primaria, un ratio de 20 alumnos en infantil e primaria. O di Ana Pontón no 21. No 24 teño que separar porque vexo un pouco mal. O di unha deputada nunha nota de prensa que non o lembro. No programa electoral do ano 20, vostedes tamén siguen insistindo que os ratios de infantil e primaria teñen que ser a 20. Nos o acordamos, pese a que vostedes apoiaron unha lei no Estado que os puñía a 25, vostedes votaron esa lei a 25. Nos puxemos voluntariamente cun acordo sindical que vostedes non firmaron, bueno, vostedes a través da CIGA non firmaron, e despois, unha vez que xa estábamos a 20, vostedes o día 5 de setembro xa piden a 15. Estou seguro que o día que cheguemos a 15 vostedes pedirán a 10. Porque a vostedes é absolutamente igual e non lle vale nada e non son capaces de recoñecer os grandes avances que se teñen dado. É igual, mire, perda de recursos, etc. Vamos a ver. Si vamos aos datos cuantitativos, estamos, Galicia é das comunidades autónomas que máis inviste por alumno de España. Temos máis de 8.000 euros por alumno. A media de España é 1.000. Vostedes negan todo. Son capaces de negar, e o negaron, a reducción dos ratios, chamáronlle un acordiño bueno, non me acordo o término exacto, pero de pacotilla, como din vostedes, non? Pois mire, iso permite ter na masa salarial 30 millóns máis. Vostedes son incapaces de ver como iso permite que en atención á diversidade un alumno compute por 2 ou por 3. E cando hai por riba do ámbito que nós fixamos, mandamos un profesor para que o propio centro se poida adecuar con educación, con desdobre ou en base aos seus recursos, unha mellor atención ao alumnado. Lle dá exactamente igual, non teñan ningunha dúda. Vostedes falan de precariedade laboral. Pois, oiga,
Sabe vostede cantas aulas, cantas unidades posibilitou Salvado Alcordo en 2 anos, en torno a 500, garantizando a estabilidade territorial e a estabilidade laboral do profesorado. E sabe vostede o que está permitindo tamén esa, digamos, que di vostede, confusión generalizada, lle permite ter que teñamos a taxa de interinos máis baixa do conxunto de España. E a vostedes lle igual, como lle igual 20... Moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta de dona María Elena Espinosa Mangana e dos deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre a postura da Xunta de Galicia sobre a proposta de inclusión nos orzamentos do 26 dunha cuantía de 36 millóns de euros para dedicar á rehabilitación e mellora das infraestructuras dos centros educativos públicos de Vigo. Para formular a pregunta ten a palabra a señora Espinosa. Señor conselleiro, estou segura que coñece a frase de Ángel de la Fuente que di: o investimento na cantidade e calidade de educación aparece como un dos mellores instrumentos de política dos que dispoñen os gobernos para influir sobre o coñecemento da produtividade e, en última instancia, sobre o nivel de vida dos seus cidadáns. E unha parte dese investimento debe facerse nas instalacións escolares, porque é educativo desde a infraestructura física hasta o traballo máis detallado nas aulas. Pero a antigüedade das infraestructuras educativas públicas da cidade de Vigo e a falta de investimentos por parte da Xunta leva a que as necesidades sexan moitas, necesidades, por certo, reclamadas polos centros. E, aínda que a Xunta presumía hai uns días do investimento en obras en centros educativos de Vigo, os e as socialistas decímoslle que son moi poucas. Ademais, moitas veces anuncian os investimentos despois xa de que o Concello de Vigo xa se comprometera a realizalas, como é o caso do CEIP Chans de Bembrive. Creemos sinceramente, señor conselleiro, que a situación dos centros educativos de Vigo non é para presumir. E sabe que todas as intervencións nos institutos de ensino secundario e centros integrados de formación profesional é responsabilidade única e exclusiva da Xunta. Inversións totalmente necesarias para lograr unha educación adaptada ás necesidades e demandas do século XXI. E citolle algunha: cambio de todas as cubertas de fibrocemento dos colexios vigueses, cambio dos falsos teitos orixinales, cambios dos sistemas de calefacción obsoletos, renovación das canalizacións tanto de auga como saneamento e instalacións eléctricas, eliminación das barreiras arquitectónicas e millora da accesibilidade e seguridade, construcións de novos pabillóns deportivos onde sexa posible ou non existan, construcións de patios cubertos, pistas polideportivas ou arranxo das existentes, cambio de baños nos centros onde non nos cambiou aínda o Concello. Mire, o Concello de Vigo recibiu demandas de 13 CEIPs que os técnicos do Concello valoraron en 36 millóns de euros. Pero hai máis, e usted o debe saber porque foron demandas que remitiron directamente á súa consellería e nos consta que as mandaron fai bastantes anos. Señor conselleiro, os colexios vigueses públicos teñen que ser lugares de aprendizaxe seguros, accesibles, funcionales e eficientes. Vai considerar estes investimentos no orzamento do ano 26? Moitas gracias. Para darlle resposta, ten novamente a palabra o señor conselleiro don Román Rodríguez. Bueno, moitas gracias, señora presidenta. A verdad que esta pregunta non está exenta dun gran sarcasmo por a súa parte, señoría, tendo en conta a credibilidade que ten o Goberno Municipal de Vigo, e aquí estamos falando do Goberno Municipal de Vigo, en ámbito educativo, non? Creo que despois darei os datos, pero, bueno, hai unha moi boa frase que vostede dixo, eu me sumo era, fala de investimentos, pois, efectivamente, é un investimento de presente e de futuro, e por eso o Concello de Vigo rebaixa 25% o seu orzamento este ano respecto ao ano anterior.
fan vostedes un gran apoio neste caso á educación de Vigo, e tamén é certo que moitas das cuestións que lle corresponden aos concellos, que lle corresponden ás administracións locales por lei, obras de conservación e mantemento, como é moi millorable, como vostede sabe perfectamente, as obras de conservación e mantemento intentan despois disfrazadas doutro xeito. Bueno, en todo caso, estamos ante unha estrategia que xa é habitual, é coñecida e é habitual, é bastante recurrente. E que ten que ver, estou seguro que ten que ver o que vostede diría aquí, co impulso definitivo que se lle dou ao Instituto de Navia, ao Instituto Domingo Villar, 20 millóns de investimento. Bueno, o que vostede plantexa é unha reacción á realidade, de repente o rei apareceu desnudo e vostedes fan a súa estrategia. Cal é a súa estrategia? Primeiro din que a Xunta non quere a Vigo, castiga a Vigo, non invierte en Vigo, pero a vez poñen todos os paus posibles na roda para que isto sexa así. Literalmente. Paus na roda e discurso de nos castiga. Obviamente a Xunta é responsable, e según vai traballando, e según se van dando pasos no investimento do Instituto, como en outros, pois xa van cambiando o discurso. De repente un hospital xa, era pequeño e caro, e de repente o Instituto que non queren hacer, se lo obrigamos a hacer. E terceiro, cando xogan unha estrategia que se podía resumir en isto de o as mata o tres, cando ustedes ven que é inevitable que todo o que vostedes estaban negando é firme, vostedes buscan unha saída colateral e empezan a demandar cuestións para intentar desprestixiar, neste caso, o investimento. E neste caso está clarísimo que esta moción que debatiron en pleno ven derivada non do anuncio, da firmeza que tuvo a Xunta de Galicia para impulsar o Instituto de Navia. E vostedes, a raíz deso, para intentar desprestixiar ou que sexa menos ese investimento, generan un discurso que lleváis ben. En todo caso, e acaban dicindo, ademais de obrigar a facer este instituto, le pedimos a maiores isto. É a estrategia que fan sempre. En todo caso, e en este caso concreto do Instituto de Navia, tuvemos moitísimos problemas cos servicios do Concello, moitísimos. As declaracións estaban aí, non lo quieren hacer. Cando estaba en orzamento, cando estaba licitando o seu proxecto, cando estaba todo en marcha, a partir de aí era se lo obrigamos. E agora, como xa está en tramitación administrativa para contratación, vostedes o que din é, no, hacemos outra cosa, que hagan outra cosa. É unha estrategia coñecida. Ten un segundo turno. Eu hasta diría que é casi melancólica. Réplica, señora Espinosa. Señor conselleiro, a credibilidade do Goberno de Vigo queda acreditado nos resultados electorales municipales. Deberíalle preguntar vostede o Partido Popular que fai por Vigo e así ten e terán os resultados que están tendo. Pero dígolle algo máis, señor conselleiro. Por moito que falen, hai unha realidade ineludible e o compromiso de Vigo, do Concello de Vigo, ca educación, con constantes incrementos ano tras ano en educación, non terxiverse os datos. E o Concello de Vigo, no marco das súas competencias asignadas, adica moitos recursos, esforzos, iniciativas, pero tamén ilusións para mellorar as instalacións obsoletas e abandonadas pola Xunta de Galicia. Ese é a realidade. E, ademais, acomete proxectos que fan de Vigo un referente educativo. Pero, mire, voulle por un exemplo concreto para que vexa de que estou falando, porque vostede intentou desviar a conversación todo o tempo. A Xunta no ano 2021, no Plan de Arquitectura Pedagóxica, recoñece que é necesario cubrir os patios. Ao mellor, hasta o ano 22, non se deron conta que en Galicia chovía, pero bueno, vámola deixar. Estamos no ano 25. Cantos patios cubriu a Xunta de Galicia? 0, señor conselleiro. Quizá pola desgana ou quizá por ese afán de castigar a Vigo, que é a realidade, a triste realidade. Cantos patios cubriu o Concello de Vigo sin ter competencia, señor conselleiro? Cubriu 10 patios. Pero mira, a Xunta ten que escoitar tamén a comunidade educativa e non decirlle habitualmente o que lle di os equipos directivos, que é textualmente o seguinte:
Isto non o imos a facer, que xa o fai o Concello de Vigo. Esa é a realidade. E non falo do colexio, fago da súa responsabilidade e obrigacións. Réplica, señor conselleiro. Señoría, foi unha resposta moi osada. Se vostede vencella a credibilidade dos resultados electorales, mírense ao espello. 9 concelleiros, collen todos nun taxe destes modernos que hai agora, collen todos, 9 concelleiros, perdón, 9 deputados, collen todos nun taxe destes pequenos que hai agora, Ya está lle sobra sitio porque un nunca ven, un nunca está por aquí, E xa lle deu tamén o discurso de serie, castigar a Vigo, bueno, e como que non teñen competencias en educación? Acaso os concellos non teñen competencia en educación? Non. E en mantemento. Mire, a realidade é a seguinte. Mire, o IES está en proceso de adxudicación. Dende o ano 21, ese novo plan que vostede denostou, investeu en Vigo máis de 31 millóns de euros. Temos moitas obras en marcha. Eu poñer de exemplo dúas, onde temos casi 4 millóns de investimento neste momento xusto. Valentín Paz Andrade e Manuel Antonio, centros que estou seguro que vostede coñece. A Xunta de Galicia inviste en Vigo máis de 300 millóns de euros ao ano en educación. 303 millóns de euros ao ano en educación. 303. Sabe canto fai o Concello? 18. Sabe canto rebaixou o orzamento este ano respecto ao ano anterior? Un 25%. E despois usted me ven con frases fantásticas, frases moi boas, frases que hai que escribir en pedra, pero non só escribirlas en pedra, hai que aplicalas, señoría, hai que aplicalas. E mire, a realidade é que o Concello de Vigo, pese ao que diga vostede, ten un gran pasotismo en materia de educación. Mire, voulle dicir, medios de comunicación, falta de limpieza en los colegios de Vigo. Viene media hora cada 15 días. Isto é a súa responsabilidade, a limpieza é a súa responsabilidade, é do Concello de Vigo. 23 colegios públicos de Vigo carecen de conserje e su trabajo recae sobre os profesores. Os conserjes, señorías, son a súa competencia, porque é un concello. El Concello de Vigo adjudica el contrato de los conserjes escolares a unha empresa privada. E vostede, por ser de izquierdas, igual que o Bloque, sempre falan de privatización, salvo cando fan vostedes. El PP exige al alcalde de Vigo que recupere a ayuda de 200 euros para libros para aliviar o inicio do curso escolar. E así podríamos decir moitas e máis, moitas máis. Pero sabe cal é a que máis me doeu a min, señoría? Cando vostedes expulsaron, literalmente, do centro de formación do profesorado, aos profesionais que aí se formaban para a educación de Vigo. Os expulsaron do Instituto Chouso. Usted o sabe perfectamente e agora quérenos tamén expulsar do Vicente Risco. De feito, aprobaron unha moción no Pleno. Mire, intentan camuflar a súa falta de mantemento e de conservación dos centros cando se dan cuenta que isto cae voy a hacer algo porque non o vai facer a Xunta. Esa é a súa estrategia que se queda desmontada cando plantexamos esa moción ou cando vostedes plantexan esa moción que a iniciativa que ten e tuvo a Xunta de Galicia de poñer en marcha o Instituto de Navia e tamén en este ámbito, señoría, queda moi fora de sitio cando se ve a realidade. Rematou o seu tempo. Xa saben que cas preguntas somos estrictos. Rematada esta pregunta, suspendemos a sesión que será reanudada ás 16 horas. Bo proveito a todas e todos.
Reanudamos a sesión con preguntas ao Goberno. Empezamos pola pregunta de dona Raquel Arias Rodríguez e 8 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Popular de Galicia sobre as pretensións do Goberno de España respecto do sistema de distribución de menores migrantes non acompañados entre as distintas comunidades autónomas. Para formular a pregunta e por tempo de 3 minutos ten a palabra a señora Arias. Grazas, presidenta. Benvida, conselleira, unha vez máis ao Parlamento de Galicia. Estamos a principios de setembro e todos os departamentos da Xunta levan xa varias semanas preparando os orzamentos de 2026 para que o día 1 de xaneiro, como ven ocurrindo dende hai 17 anos, estes orzamentos entren xa en vigor. Porque, como decía Pedro Sánchez cando aínda non era presidente, un goberno sen orzamentos é igual que un coche sen gasolina. E agora que presidente, así é como está o seu goberno, sen gasolina, sen orzamentos xa para 4 anos vai. E sobrevivindo cos empurrós que lle dan nacionalistas, independentistas, antisistemas, Bildu, a cambio de prebendas para manterse, aínda que só sea unha noite máis na Moncloa. Xogando, por exemplo, co benestar dos maiores, pagando a Galicia só o 35% do custe da lei de dependencia, cando lle tiña que pagar o 50%. O 50% que, sin embargo, si lle paga aos vascos. Ou acordando en Waterloo que entre todos os españois lle paguemos a débeda a Cataluña. Ou utilizando os migrantes menores non acompañados como arma arroxadiza contra as comunidades do PP e poñéndolle un escudo que blinde unha vez máis a Cataluña e ao País Vasco. Por certo, todo isto, conselleira, coa aquiescencia do Bloque Nacionalista Galego, que a pesar de todo o maltrato a Galicia, segue apoiando incondicionalmente a Sánchez. Pois ben, para satisfacer a Puigdemont e de paso ao País Vasco, o Goberno estatal modificou a Lei de Estranxería para repartir por toda España os menores como se tratase dunha simple mercadoría, sen ningunha negociación previa por primeira vez coas comunidades e sin financiamento para a súa manutención e cuidados. Paralelamente, o Goberno inventou un rocambolesco modo de cálculo segundo o cal, oh, sorpresa, Cataluña levaría a 0, o País Vasco levaría a 0 e, sen embargo, chegarían a Galicia 317 menores. A Xunta e outras 10 comunidades decidiron recurrir a medida ante o Tribunal Supremo, o que fixo que a esquerda galega e o Bloque Nacionalista Galego nos acusasen de racistas e insolidarios, algo que en ningún caso concorda nen con carácter dos galegos, nen coas actuacións que históricamente leva a cabo a Xunta de Galicia do Partido Popular. Por iso, conselleira, lle pediría que nos explicase a nós, pero tamén a todos os galegos, cal é a situación real e os motivos dese recurso. Nada máis neste primeiro turno e moitas grazas. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola García. Moitas gracias, presidenta, deputadas e deputados, moi boas tardes. Señora Arias, como ben sabe, Galicia é un exemplo. Galicia ten un sistema de protección de menores que destaca por ser un dos máis inclusivos e integradores a nivel nacional. Galicia é unha referencia porque temos na nosa comunidade de pequenos centros nos que os menores conviven uns con outros sin importar a súa procedencia. Que temos nestos momentos, señores e señoras diputados? O que temos nestos momentos son novas imposicións por parte do Goberno de Pedro Sánchez. Por iso lle podo avanzar que hoxe mesmo ven de consumarse un novo atropelo a Galicia, un novo atropelo por parte do Goberno de España, xa que acabamos de recibir os 2 primeiros expedientes de varóns non acompañados que virán á nosa comunidade. Polos datos que temos, poucos. Se trata de 2 varóns, de 2 adolescentes de 17 anos que residen nestos momentos en Canarias e que proceden de Gambia e de Senegal. Pero máis grave todavía é que nos acabamos de enterar hai poucos minutos de que van a chegar a Galicia
15 menores non acompañados solicitantes de asilo e nos acabamos de enterar pola porta de atrás. Eu me pregunto, señores e señoras deputados, o Goberno de España se ten que facer cargo dos 1000 solicitantes de asilo nestes momentos por unha orde do Tribunal Supremo. Chegan a Galicia 15 menores, quen se vai a facer cargo da súa sanidade? Quen se vai a facer cargo da súa educación? Quen os vai a incorporar no sistema educativo de Galicia? É unha vergoña, é unha deslealdade que o Goberno de España nin a delegación do Goberno de Galicia chame á Xunta de Galicia para comunicarnes os datos destes 15 menores que van a chegar á nosa comunidade. Polo tanto, señora Arias, un novo atropelo, unha nova deslealdade por parte do Goberno de España e dende hoxe mesmo xa lle advertimos ao Goberno de España que non vamos a admitir máis imposicións nin máis obrigas. Estamos esperando datos, estamos esperando información de cando, como, en que condicións e con que financiamento van a chegar os menores non acompañados á nosa comunidade. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica para a autora da pregunta, señora Arias. Gracias, conselleira. Escoitando a vostede, ademais de incongruencias, ademais de non dar crédito e de estar asistindo a algo que sería intolerable, o que estamos vendo é a incongruencia tan grande a que está concurrir o Goberno do Estado. Un Goberno que impón ás comunidades o número de inmigrantes que van a chegar, cando van a chegar e que van a chegar sin financiamento. Mentres, como decía vostede, o seu goberno non cumple a sentenza sobre este mismo tema. Porque, mire, o 25 de marzo de 2025, o Tribunal Supremo ditou sentencia pola que lle daba 10 días ao Goberno Central para dar asilo a 1000 nenos e rapaces menores de idade chegados a Canarias, principalmente de Bali, e que gozan de protección internacional. 5 meses e medio despois, o Goberno de Sánchez só tiña quitado da illa a 52, un de cada 20. 5 meses e medio despois, segue sen cumprir a sentenza do Supremo e sin atender a eses 1000 menores que gozan de protección internacional. Pero ese mesmo Goberno é o que está obligando forzosamente a que 4000 menores migrantes non acompañados se repartan de xeito que 0 sean para Cataluña, 0 para o País Vasco, 317 para Galicia, sen diálogo, sen previsión e sin financiamento, poñendo en risco o noso modelo de protección que é dos máis integradores de España, segundo confirman todos os expertos. E deixando moi as claras que o Goberno de Sánchez simplemente non ten modelo migratorio e, como en tantas outras cousas, o único que pretende é desfacerse do que el considera un problema mandándollo ás comunidades. E Galicia non está, nunca estivo en contra de recibir a menores migrantes, pero queremos poder darlle o que merecen e os cuidados que precisan. E para iso é necesario previsión e financiamento. Moitas gracias. Réplica, señora conselleira. Moitas gracias, presidenta. Señora Arias, é totalmente inaceptable que o Goberno Central actúe desta maneira, que o faga, ademais, unha vez máis. Especialmente que o faga cunha cuestión tan importante como é o benestar e como é a atención de todos os menores non acompañados, de todos os adolescentes que van a chegar á nosa comunidade. Miren, Galicia sempre cumpre e sempre cumprirá a lei, pero tamén lle avanzo que imos a seguir recorrendo ante a xustiza unha imposición máis e este novo atropelo a Galicia. Xa presentamos ante o Tribunal Constitucional, xunto con outras 10 comunidades autónomas de distinto signo político, un recurso ante ese Real Decreto Lei. Un recurso que, por certo, foi admitido a trámite. Pero, como lle decía, vamos a recorrer ante o Tribunal Supremo esta nova imposición e este novo trágala a Galicia e o vamos a facer ante todas as instancias posibles. Dende Galicia tratamos sempre a vía do diálogo, a vía do consenso, e instamos ao Goberno
máis coordinación, máis planificación, máis diálogo, pero sobre todo fixemos sempre polo ben de todos os menores e todos os adolescentes que van a chegar á nosa comunidade. A resposta do Goberno de España sempre é a mesma. A resposta do non, a resposta de pecharse sempre en banda e optar sempre por esa vía da imposición, pola vía de primar unhas comunidades autónomas de primeira, como poden ser o País Vasco ou Cataluña e o resto das comunidades autónomas que somos comunidades de segunda. Optou sempre o Goberno de España, o Goberno de Pedro Sánchez, por non achegar máis financiación ás comunidades autónomas, con esa pretensión de que todos os gastos derivados da chegada de menores, de adolescentes, como este caso, menores non acompañados, a comunidade autónoma se fixeran cargo de todos os gastos os galegos. Polo tanto, nestos momentos van a chegar a Galicia 0 euros de financiamento por parte do Goberno de España. 0 euros, e Galicia lle ten que prestar a todos os menores unha atención integral, na que se contempla a formación, na que se contemplan os coidados, e que todos os servicios que se lle prestan a un menor non acompañado 24 horas ao día. En definitiva, señora Arias, o Goberno central ven de pasar nestos momentos da teoría de todos esos decretos escritos á práctica. Nos van a enviar a Galicia nestos momentos 2 menores non acompañados e 15 menores solicitantes de asilo pola porta de atrás. Pero xa lle avanzo, non imos a cansarnos de recurrir. Vamos a recurrir ante o Tribunal Supremo os novos decretos por parte do Goberno de España. Galicia non vai admitir nunca máis ese trágala e esa imposición por parte do Goberno de Pedro Sánchez. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta de don Gonzalo Trenor López e 7 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Popular de Galicia sobre a valoración que fai o Goberno galego da sentenza do Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea sobre a tramitación dos proxectos eólicos realizada pola Xunta de Galicia. Para formular a pregunta, por tempo de 3 minutos, ten a palabra o señor Trenor. Moitas gracias, presidente. Moi boas tardes, señorías, señora conselleira. O Tribunal de Xustiza da Unión Europea deu a razón á Xunta de Galicia respecto da tramitación dos proxectos eólicos, confirmando que é compatible co dereito comunitario e que en Galicia as tramitacións ambientais fanse correctamente. Pero se nos vemos ante esta situación, a de ter paralizado o avance das enerxías renovables en Galicia é pola actuación dunha organización política que fixo que empresarios eólicos se converteran en activistas, que abogados nacionalistas se fixeran de ouro presentando demandas e que altos cargos do bipartito se lucraran perxudicando a Galicia. Por iso é tan importante este aval do máis alto Tribunal Europeo que favorecerá recuperar a seguridade xurídica e avanzar cada desenvolvemento eólico ordenado en Galicia. Ata o momento, un total de 70 parques foron paralizados de maneira cautelar pola Sala Terceira do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dende xaneiro de 2022. O Tribunal Supremo emendou hasta en 4 ocasións estas decisións. Agora, o Tribunal con sede en Luxemburgo avalou o proceso de tramitación levado a cabo pola Xunta de Galicia na autorización de todos e cada un deses parques. Isto é unha mostra máis da rigorosidade da actuación do Goberno galego e dos técnicos e funcionarios da Administración autonómica nas avaliacións ambientais para a autorización de eólicos e na planificación da actividade. A Xunta de Galicia sempre tramitou os proxectos eólicos con máximo rigor e cumprindo a legalidade vixente, tal e como están a constatar os diferentes fallos xudiciais. Para Galicia é vital acadar a seguridade xurídica que permita superar a parálise actual do sector e avanzar na descarbonización. Por suposto, como fixemos sempre, protexendo o medio ambiente e os espacios naturais. A resolución xudicial do Alto Tribunal Europeo dá vía libre para o desbloqueo de importantes investimentos, tanto en parques como en proxectos industriais asociados a eles que estaban pendentes nesta sentenza. Por todo isto, conselleira, que valoración fai o Goberno galego da recente sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea que avala a tramitación dos proxectos eólicos seguida pola Xunta de Galicia? Moitas gracias. Para darlle a resposta, ten a palabra a señora conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, dona Ángeles Vázquez Mejuto. Gracias, presidenta. Pois está claro.
O fallo xudicial do máis alto Tribunal Europeo que coñecemos o pasado mes de agosto, en concreto o día 1 de agosto, supón un antes e un despois, porque todas as dúbidas que se vertían ou que había respecto á tramitación ambiental que levou a cabo a Xunta de Galicia nos parques eólicos foron resoltas polo TJUE, pero tamén foran resoltas anteriormente polo Supremo. A sentenza do máximo intérprete da normativa europea valida a actuación da Administración autonómica o que sempre defendemos. E defendemos que os procesos eran transparentes, eran serios, eran rigurosos e eran os correctos. E eu creo que despois de esa sentencia, algúns deberían de pedir disculpas. Deberían de pedir disculpas aos técnicos e aos funcionarios da Xunta de Galicia. Creo que é horas de facelo. Independentemente desto, e aínda que non queira facelo, contamos con ese aval da Xustiza, contamos co aval do Tribunal do Supremo, dinos que está ben o prazo da información pública, dinos que tamén se considera que o fraccionamento non existe polo mero feito de compartir infraestructuras, algo moi importante. E seguiremos igual, sendo igual de rigurosos. A mesma tramitación ambiental que se fai para os eólicos é a mesma tramitación ambiental que se fai para o resto das instalacións que se queren instalar en Galicia. Polo tanto, fomos rigurosos, ímolo seguir sendo, imos pola vía de avaliación ambiental ordinaria, non hai ningún só proxecto para a instalación dun eólico que non sexa pola vía ordinaria, que é a máis garantista, na que respetamos escrupulosamente a participación pública, pero respetamos escrupulosamente a lei e respetamos escrupulosamente o medio ambiente. Lembren, ademais, que en Galicia está prohibida a instalación de eólicos en rede natura, algo que prohibiu este goberno, algo que prohibiu o Partido Popular, algo que se permitía por parte de aqueles que poñen o grito no ceo de xeito reiterado. A Xunta tramitou sempre os seus parques aplicando estrictamente a norma. Temos 2 tribunais que así nos están dando a razón e, polo tanto, neste momento temos implantados 139 parques, 4.000 megavatios de potencia, pero é certo que temos 92 parques eólicos que están afectados por recursos xudiciais, un total de 86 suspendidos e deses 86 suspendidos, 70 están paralizados polas cuestións de prexudicialidade que resolveu o Alto Tribunal Europeo. Moitas gracias. Vai sendo a horas de que haxa un antes e un despois. Moitas gracias. Réplica, señor Trénor. Moitísimas gracias, señora conselleira. Permítame que a felicite a vostede, que felicite tamén todo o equipo técnico da súa consellería, que non só é que teña que facer pois o traballo do día a día da súa consellería, planificación, que depende tamén da súa consellería, sino que tamén ten que defenderse deses ataques sistemáticos e continuos dos que fan parte, pois, alguna parte que unha parte desta Cámara pois fai continuamente, non só, non contra vostedes, senón contra os técnicos e contra os funcionarios da súa consellería. O vimos co tema dos eólicos, que estamos a falar hoxe, pero xa o vimos tamén con outros proxectos onde os deputados da oposición pois se convertían eles mesmos en xuíces e en funcionarios que parecía que saben máis, ou en técnicos que parece que saben máis que os propios profesionais que en algúns casos levan décadas traballando. Pero iso é o que pasa cando ao final un é un sectario e o único que o move pois é o partidismo. Señora conselleira, como ben dixo vostede, este fallo xudicial do máis alto Tribunal Europeo que coñecemos en agosto supón un antes e un despois, porque todas as dúbidas sembradas pola oposición respecto á tramitación ambiental que levou a cabo a Xunta nos parques eólicos foron resoltas polo Tribunal de Xustiza da Unión Europea e tamén polo Tribunal Superior. Dúbidas infundadas,
Dúbidas partidistas, pero dúbidas tamén que provocaron un dano irreparable á nosa comunidade. E é un antes e un despois, porque vai permitir superar o bloqueo de máis de 3.000 millóns de euros en investimento en Galicia. É moita actividade económica e son tamén moitos os postos de traballo en xogo. Pero tamén é clave para o desenvolvemento das enerxías renovables e para que Galicia siga avanzando nos obxectivos de descarbonización. Por favor, conselleira, pode decirnos cantas toneladas de CO2 podíamos habernos evitado de emitir se non fora por esa parálise do Bloque Nacionalista Galego no sector das enerxías renovables? Réplica, señora conselleira. Moitas gracias, señora presidenta. Efectivamente, Galicia quere avanzar cara á neutralidade climática. Así está recollido e, ademais, somos a primeira comunidade autónoma que o fai lexislando e é na Lei do Clima. Non conseguiremos a neutralidade climática, non conseguiremos reducir as emisións de CO2 se non temos enerxía limpia e verde. E debemos de ser claros e, ademais, explicarlle a poboación. E explicarlle a poboación é non decir un no sistemático porque a Galicia lle vai a ben. A Galicia irá lle ben se temos electricidade, se temos enerxía limpia e verde, se evitamos a enerxía fósil, que é a máis contaminante. Por lo tanto, durante este tempo, durante esta parálise, Galicia estivo emitindo anualmente 2,5 millóns de toneladas de CO2 á atmósfera e alguén é o responsable. Eso supón o mesmo que 2 millóns de vehículos anualmente en Galicia. Esa é a gran realidade, que está avalada, ademais, por todos os técnicos. Galicia e este goberno non tiña un capricho coas eólicas. Galicia sabe perfectamente que é o que quere. E quere calidade de vida, quere saúde. E esa calidade de vida e esa saúde só pasa por esa neutralidade climática. Podremos absorber moito, pero non a conseguiremos esa neutralidade se non deixamos de absorber. Por lo tanto, é preciso que se empece dunha vez por toda a aplicar en todos os preitos eólicos o principio de interese público superior de enerxía renovable, que é un mandato, ademais, de Europa. É un mandato de Europa, non é un capricho de Galicia. Para unhas cousas poñémonos o carón de Europa e para outras xusto queremos saltalo. A Xunta, por certo, leva anos recoñecendo e aplicando este criterio na tramitación en Galicia, tanto de parques eólicos como de outro tipo de iniciativas relacionadas co sector das renovables. Por lo tanto, son moitos empregos e moita inversión, pero, sobre todo, é calidade de vida para os galegos e as galegas. E que me diga alguén quen quere prescindir de un móvil, quen quere prescindir dunha tablet. É dicir, somos unha sociedade electrificada, pero necesitamos outro tipo de electricidade, non a que viñamos tendo ato de agora. E eu instolles unha vez máis, pídanlles disculpas que darán moi ben os diputados das bancadas aos funcionarios da Xunta de Galicia que tanto os fixeron sufrir. Supremo e Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea. Déronlles a razón, estaban facendo un bo traballo, non era unha manipulación de ningún político. E reclamemos, ademais, todos xuntos o Goberno Central que traspoña dunha vez por todas a súa normativa, a Directiva Europea de Enerxías Renovables, que saben, ademais, que España ten aberto dende outubro do ano 2024 un expediente por non telo feito. Moitas gracias, señora conselleira. Antes de dar paso á seguinte pregunta, permitídeme que saúde as persoas que integran a plataforma que escoitarán con atención a resposta á seguinte pregunta e tamén a eles doulles a benvida ao Parlamento e saúdo o compañeiro que na legislatura pasada nos acompañou, además compartimos ámbito que é Martín Seco, con afecto e con respeto. Vamos agora á seguinte pregunta de dona María del Carmen Rodríguez da Costa e don Julio Ernesto Abalde Alonso do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre as medidas que vai adoptar o Goberno galego para manter as prazas das persoas funcionarias con máis antigüidade no concurso de traslados. Para formular a pregunta, logo de ter a autorización rexistrada a favor da señora Iglesias, ten a palabra por tempo de 3 minutos.
Grazas, presidenta. Boa tarde a todos. Benvido, conselleiro. O primeiro de todo, quero saudar a plataforma de técnicos e técnicas en Loita, máis de 300 afectados que hoxe nos acompañan no hemiciclo e concentrados tamén diante do Parlamento. Hoxe son a vosa voz. Señor Corgos, vostede e máis eu somos empregados públicos da Xunta e a nosa profesión. Isto, polo menos, eu vexo como algo temporal. Por iso ten que poñerse na súa pel, xa que o máximo responsable político da función pública galega. Porque hoxe son eles, mañán podemos ser nós. E vostede ten un problema gordo encima da mesa. Prefire poñerse o gorro de asesor fiscal do PP, levantarse do Consello de Política Fiscal e Financeira, darlle plantón á ministra de Facenda, que atender as reivindicacións dos empregados públicos da Xunta de Galicia. Mentre vostede fai política do partido en Madrid, aquí en Galicia, señor Corgos, a casa sen barrer. Non hai planificación de recursos humanos nos 17 anos que levan no goberno. Non hai concursos de traslados regularos, nin nos corpos xerais, nin nos corpos especiais aínda máis. Non hai tampouco concursos específicos, esos que se prevén na Lei de Emprego Público e o proxecto de decreto durmindo nun caixón. O que hai, señor Corgos, digolle eu, que coñecemos ben como funciona a función pública galega, é un abuso masivo de comisións de servicio, interioridades e ascricións provisionais. Esa é a situación da función pública galega e o que hai é arbitrariedade e provisionalidade. Mire, a situación é tan clara que un funcionario dos corpos especiais afectados explicouno de forma moi sinxela o que está a pasar. Imagínense, señor Corgos, está nunha cola, leva horas esperando. De repente chega alguén e colócase por diante de forma provisional, pero pasa o tempo e o provisional convértese en definitivo. E vostede, que leva media vida agardando 20 ou 25 anos, queda atrás para sempre. Iso que lle pasa aos funcionarios e funcionarias dos corpos especiais da Xunta no seu concurso de traslados. Enxeñeiros, enxeñeiras, arquitectos, biólogos, químicos e tamén estarán afectados os funcionarios e funcionarias das escalas dos servicios sociais. É seguro que dos corpos xerais logo do proceso de estabilización. Levan os corpos especiais esperando desde 2012 agargando polo concurso de traslados. En 2024, por fin hubo un. En xullo de 2025, adxudicáronse as prazas, pero 2 meses despois aínda non tomaron posesión. Mentras tanto, eses postos, os mesmos, foron ocupados por novo persoal de ingreso. De tal xeito que persoal de novo ingreso ocupan postos clave, distritos forestais, extinción de incendio, dirección técnicas. En Ourense, por exemplo, terra arrasada polos lumes, só 2 funcionarios veteranos están en postos de responsabilidade. O resto, provisionais. Espero que non me responda que a solución que lle dá a Xunta de Galicia é que se van duplicar 8 postos ou se van modificar a RPT e que van tomar posesión en 2 semanas, señor Corgos, porque xa lle adianto que iso é absolutamente un parche posto na función pública galega. Por tanto, e vou tamén ao grano. Sabe que están tamén xudicializado este asunto, como día antes a conselleira, o TC, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Por iso lle pregunto, que medidas efectivas vai adoptar o Goberno galego para solucionar esta situación? Para darlle resposta, ten a palabra o señor Corgos, conselleiro de Facenda e Administración Pública. Señor presidente, señora presidenta. Sí. Non se escoita? Así, perdón. Comezo... Sí, porque xa lle deu 10 segundos máis a señora. Retomamos. Pola cara, pois polo menos compensamos. Señor presidente, señoría, en relación coa súa pregunta sobre a xestión de determinadas prazas de emprego público, o primeiro que querería señalar é que todos os procesos selectivos os convocamos co obxectivo de respostar ás necesidades de incorporación de novos efectivos nas distintas escalas da Xunta de Galicia e do bo funcionamento dos servizos públicos. Compre lembrar, sen que sirva de excusa, que a situación actual está moi condicionada pola paralización que supuso a pandemia durante case 3 anos na convocatoria de procesos e tamén pola convocatoria de procesos de estabilización derivados da Lei 2021 de reducción da temporalidade no emprego público, o que provoca que levemos unha carga de traballo extraordinaria nestes anos, malia seren reforzados os servizos con máis medios persoais e digitais. A práctica habitual da Xunta é ofertar previamente os postos vacantes en concursos de traslados e adxudicar postos con carácter provisional aos que superan os procesos selectivos para garantir a axilidade na resolución dos mesmos. Deste xeito se beneficia aos aspirantes e tamén aos funcionarios con máis antigüedade.
xa que unha vez resoltos os concursos de traslados nos que as persoas con máis antigüedade se lles valora a súa experiencia para ocupar os postos vacantes e logo se adxudican os postos con carácter definitivo. Esta situación viso alterada por unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia o ano pasado que establece que o posto que se adxudicara con carácter provisional a persoa demandante fose adxudicado con carácter definitivo, o que levou a que outras persoas que estaban na mesma situación solicitasen vía recurso, vía extensión de efectos, que se desadxudicase con carácter definitivo o seu destino provisional. A Administración continuou adxudicando destinos provisionais por varios motivos. O primeiro, que non estaba resolto o concurso. O segundo, para manter o mesmo criterio de todos os procesos convocados en decembro do 21. E, ademais, que era preciso resolver estes procesos, dado que se convocaban prazas que, de non ser adxudicadas, afectaban de xeito directo as prazas convocadas nos procesos de estabilización. E, por último, o propio interés dos servicios e das persoas que aprobarán a súa oposición, como acreditan os escritos da valedoría. En paralelo, o Xunta de Galicia seguiu a traballar para desenvolver o máis axiña posible o concurso de traslados que resolveu no mes de xullo, antes de que o Tribunal Superior de Xustiza resolvese os recursos. Unha vez resolto o recurso, quedaba pendente a toma de posesión que se difire para coordinar 3 tomas de posesión simultáneas, a do concurso de corpos especiais, a dos aspirantes que se atopan en destino provisional e a dos que superaron os procesos de estabilización. Nese momento, a Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xusticia, de xeito inédito e excepcional neste tipo de procesos, acorda adoptar medidas cautelares que establecen a suspensión da toma de posesión para 8 dos postos adxudicados. Como consecuencia desto, tivemos que analizar de novo as plazas que se podían ofertar, dado que a aplicación destas medidas implica a modificación dos postos que quedan vacantes para resolver o concurso. En calquer caso, esta situación, insisto, motivada, como acabo de dicir, por causas extraordinarias, non se vai volver a reproducir. Moitas grazas. Moitas grazas. Réplica, señora Iglesias. Bueno, vexo que non dou ningunha medida, simplemente relatou un pouco a situación da xurisprudencia. A sentencia do Tribunal Constitucional é do 2022 e o Tribunal Superior de Xusticia é de 2024. Pero isto arrástrase de 17 anos de non facer unha planificación axeitada dos recursos humanos da función pública galega. E sábeo ben, señor Corgos. Vostede fala de orden de xestión, de proceso de estabilización, de pandemia, pero a realidade é o desorden e o desgoberno, señor Corgos. A función pública galega con esta situación está convertida nun campo de probas. Abuso, como dicía, das comisións de servicio de forma sistemática. Hai un proceso de provisión excepcional, señor Corgos, e sábeo ben, abuso das interinidades durante moitos anos, concursos bloqueados, prazas ocupadas por persoal de novo acceso e que son as mesmas plazas ofertadas no concurso aos técnicos, 20 ou 30 anos esperando, maltratados e ignorados. E, mentres tanto, os nosos funcionarios teñen que organizarse en plataformas para ser escoitados, para reclamar algo tan básico como é a toma de posesión inmediata das plazas que gañaron. Espero que me poida responder a esa pregunta. Cando van tomar posesión? Dome dicir isto, pero o seu goberno non aposta polo capital humano, polo seu principal activo. Aposta polo clientelismo, pola improvisación e polo abandono. A función pública galega non o merece. Dicíase antes que había que pedir disculpas aos empregados públicos. Creo que quen ten que pedir disculpas hoxe é vostede. Moitas grazas. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Facenda e Administración Pública. Señoría, neste momento, como xa avancei, estamos a traballar para solucionar esta situación e quero reafirmar o compromiso da Xunta de Galicia coa carreira profesional do personal funcionario dos corpos especiais. É habitual que haxa un maior número de concursos de corpos xerais que nos corpos especiais polo número de prazas e de persoal que traballa en cada escala. De feito, se nos remontamos ao ano 2000, houbo 10 convocatorias de concursos en corpos xerais e 3 de corpos especiais. Por certo, durante os 4 anos do bipartido no que vostedes estaban ocupando a carteira de función pública, 0 concursos. Dito isto... Dito isto, temos claro que todo é mellorable e niso traballamos, por suposto. Neste momento, o concurso de traslados atópase só pendente
da toma de posesión e avanza coa máxima diligencia para que poida resolverse a maior brevidade posible, garantindo en todo momento os principios de igualdade, mérito e capacidade. Dende o Goberno galego somos conscientes do valor da trayectoria e profesionalidade dos empregados públicos con máis antigüidade e traballamos para dar resposta ás distintas situacións administrativas e pronunciamentos judiciais, de xeito que se compatibilice o avance dos procesos en curso coa axeitada prestación dos servizos públicos. Por iso, quero informar que en cuestión de semanas daremos toma de posesión a práctica totalidade das persoas ás que se lle adxudicou un posto no concurso. E as persoas afectadas polas medidas cautelares, esas 8 prazas, que apenas supón un 4% dos postos totais, ofreceremosles unha solución individualizada para que poidan ocupar outros postos análogos aos bloqueados. En calquera caso, o compromiso do Goberno galego é avanzar cara a un escenario no que a convocatoria de traslados se realice con maior periodicidade, de xeito coordinado coa realización de procesos selectivos que se convocarán e resolverán en menor prazo. O noso objetivo é convocar e resolver concursos a medida que se vayan producindo as vacantes, ademais de adxudicar destinos con carácter definitivo. De feito, entre os anos 23 e 25, a Administración Autonómica impulsou a maior convocatoria de concursos de traslados da historia da Xunta de Galicia, 11 concursos en total que afectan a 9.144 postos de traballo. 4 dos cales xa están resoltos. En o ano 22 convocamos 210 procesos de estabilización. O 100% destes procesos están finalizados coa publicación dos baremos definitivos. En o ano 25 xa convocamos 21 procesos selectivos nos que ofertamos 524 prazas. En o último cuatrimestre deste ano convocaremos 11 máis cun total de 1.068 prazas. Estes datos poñen de manifesto o importante proceso de transformación e modernización da administración pública que está levando a cabo o Goberno galego. Un proceso cun dobre obxectivo: poñer en valor a experiencia do persoal empregado público e incorporar a persoal altamente cualificado para acometer a remuda xeracional. Moitas grazas. Gracias. Pregunta de doña Paloma Castro, do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, presidente. Boa tarde, conselleiro. A semana pasada vivimos un dos acontecementos máis importantes a nivel histórico da nosa democracia. E a verdade é unha mágoa que vostede non estivera ali, nin vostede nin ninguén da Xunta de Galicia. Foi unha mágoa tamén que determinadas persoas intentaran por fins partidistas boicotear estes actos, rachando o consenso existente entre as asociacións memorialistas e poñendo intereses persoais e políticos por riba duns feitos tan relevantes para o recoñecemento e a dignificación da nosa historia. Eles verán. Porque o certo é que nin a ausencia da Xunta nin o circo montado por algúns impediron que se puideran celebrar os días 2 e 3 de setembro, coincidindo coa publicación no BOE do inicio dos expedientes, uns actos de recoñecemento profundamente emotivos, baixo paraugas da dignificación e respeto destes espazos. Ben, vou contextualizalo. A finais do mes de agosto e dentro do prazo legal dende que se presentou a solicitude, iniciábase por parte do Estado o procedemento para declarar o Pazo de Meirás e a Illa de San Simón como lugares de memoria. O procedemento para esta declaración ven regulado por unha banda na Lei de Memoria, por outra banda na Lei de Procedemento Administrativo. A Lei de Memoria establece os requisitos de fondo para poder dar esta designacións a estas localizacións. Iso falamos en outras ocasións, pero non creo que exista dúbida ninguna de que estes emprazamentos cubren sobradamente os requisitos. O Pazo de Meirás, por ser un símbolo fundamental para a memoria democrática en España, pola súa complexa trayectoria vinculada primeiro a Emilia Pardo Bazán e despois ao franquismo, doado mediante prácticas coercitivas e fraudulentas, sede oficial do réxime franquista e despois durante décadas en posesión da familia Franco, ata que gracias ao consenso entre a sociedade civil, as institucións públicas galegas e a Administración Xeral do Estado, produciuse a recuperación como patrimonio no ano 2020. Ou a Illa de San Simón e de San Antón, por tratarse de lugares onde se cometeron crimes de lesa humanidade e contrarios aos dereitos humanos. O número de mortes foi especialmente elevado debido ás pésimas condicións de vida, ao amoramento e a falla de alimentos que golpearon con especial dureza a población reclusa. 517 falecementos aos que se suman os provocados por paseos e fusilamentos. Ben, hoxe, conselleiro, traemos aquí esta pregunta porque queremos saber
saber cal vai ser o papel que vai xogar a Xunta nestes procedementos, sobre todo no da illa de San Simón, onde é preceptivo que a Xunta emita un informe sobre a idoneidade deste lugar para ter esta protección. Queremos saber se o Goberno galego está disposto, máis que nunca, o sea, que eses lugares non sexan novamente profanados. Este recoñecemento implica a prohibición de realizar actos públicos que entrañen descrédito, menosprezo ou humillación ás vítimas ou seus familiares e obrigan as administracións a que calquera intervención e uso futuro se desenvolva con pleno respeto á dignidade das vítimas e ao espírito de recoñecemento e reparación. E queremos saber se o Goberno galego vai contribuir ou colaborar nesta finalidade. Gracias. Resposta do Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos. Moitísimas gracias, señor presidente. Señora deputada, señora Castro, xa lle resposto para que quede constancia do compromiso da Xunta de Galicia. Por suposto, a Xunta vai a traballar e a colaborar con lealdade co Goberno Central. Nos gustaría tamén que o mellor o Goberno Central traballase con esa mesma lealdade e cordialidade que o fai o Goberno da Xunta en outras moitas materias. En esta materia tamén da memoria democrática, por suposto. Porque, vimos con sorpresa, falaba vostede de lealdade, e vimos con sorpresa como o 28 de agosto non foi o secretario de Estado de Memoria Democrática, non foi ningún membro do Goberno do Estado, non foi ni siquiera nin o delegado nin o subdelegado do Goberno. Foi o señor Besteiro, nunha visita a Lugo, o que anunciou, non sei en calidade de que, non sei se ainda con esas reminiscencias ou recordando o seu paso pola delegación do Goberno, que anunciaba persoalmente el que se ian a declarar como lugares da memoria a illa de San Simón e o Pazo de Meirás, sen ter en ningún caso, sabe vostede que nós temos a cesión do uso da illa de San Simón sen nem sequera ter comunicado ou convocado en ningún caso o Goberno da Xunta de Galicia, que é o lexítimo xestor desa illa, sin ni siquiera a un trámite de consultas previas. Me parece extraño, cando menos sospeitoso, que sexa o propio Besteiro, o señor Besteiro, o que faga ese anuncio. Por lo tanto, permítame que dubidemos xa de un principio, na primeira, que dubidemos xa da súa vontade de consenso e de diálogo. Fixeron sen contar coa comunidade autónoma, o fixeron de costas ás asociacións memorialistas, falaba vostede desa manifestación, que, creo que deixa ben as claras que deixaron de lado esos colectivos que, levan traballando moito tempo, sobre todo no recoñecemento no Pazo de Meirás. O fan porque eu creo que buscan exclusivamente un protagonismo. Agora van a falar durante estes meses moito de cuestións que sacan do debate, sacan do foco outras cuestións que a vostedes lle interesa menos. Van a falar de emerxencia climática, van a falar de memoria histórica, van a falar dese reparto dos menas, cuestións que lle interesa a vostedes políticamente para desviar a atención de outros asuntos que lle son menos axeitados políticamente. Non decir que, por suposto, que nos vamos a respetar os acordos que adopte o Goberno Central, como así o estamos facendo. A Xunta de Galicia está traballando de forma coordinada co Goberno Central no plan de foxas, estamos executando xunto coa Universidade, buscando os lugares de enterramento de represaliados na ditadura, estamos tamén poñendo en marcha proxectos como Memoria e Concordia para co objetivo de preservar e difundir os documentos relacionados coa guerra e coa ditadura, pero creo que deberían de aplicarse vostedes o conto. Eu só lle recordo que nun espazo que o Partido Socialista leva como emblema de recuperación da memoria democrática, que é a Casa Cornide, o único que fixo algo en relación á Casa Cornide foi o Goberno da Xunta de Galicia, obrigar os propietarios a abrir o pazo, pero a primeira foto se apuntaron vostedes o señor Jorquera e a señora Inés Rei facendo a primeira visita institucional a un pazo, o que tiñan que haber feito era reclamar a propiedade e non o fixeron. Réplica, señora Castro. Señor conselleiro, para nós non é oportunismo político, é declarar estes lugares como lugares de memoria é un acto de xustiza. Un acto de xustiza coas vítimas que sufriron represión, torturas e morte e coas súas familias, coa historia, pero tamén con Galicia, porque supón seguir dando pasos no camiño da verdade, da reparación e da dignidade democrática. E o Goberno de España está a cumprir os seus compromisos, que foi o que dixo o meu secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, e, por lo tanto, ia a declarar, a iniciar estes expedientes dentro do prazo que marca a lei.
lei o tiña claro. E agora vemos que papel vai xogar a Xunta. Digo que papel porque ata agora o papel da Xunta foi de desidia, de pasividade, pero agora non poden seguir mantendo porque a lei os obriga a informar, polo menos no caso da Illa de San Simón, por ter a xestión neste momento. Nos queremos saber de quen lado van a estar vostedes, porque o Pazo de Meirás representa non só un espacio de memoria, senón tamén unha vitoria da xustiza, a legalidade e os valores democráticos frente á impunidade do franquismo. E queremos saber en que lugar van a estar vostedes, se van a estar no lugar de permitir que en San Simón se baile bachata, se emborracha a xente ou xogue aos mortos bebintes, ou se non van a estar no lugar do respeto, un lugar onde se fixo realidade o medo, a humillación e a violencia contra quen se atreveu a opoñerse aos golpistas e ao réximen. Non se trata de inutilizar estes espazos, senón o que se trata é que do que ali se faga sexa dende o respeto a este lugar e dende a lembranza o que ali pasou. Señorías do Partido Popular, a ultradereita avanza de forma imparable e pretende reescribir a historia, e a mellor ferramenta para loitar contra isto é a memoria. Lembrar o pasado é construir unha mañá máis libre e máis xusta en relación a todo ese totum revolutum que fixo vostede, falando do cambio climático, falando dos menores non acompañados, non menas, porque son persoas, finalmente. Nos o que queremos é fiscalizar a labor deste goberno, e a labor deste goberno ten moitas eivas, non só a nivel medioambiental, senón tamén a nivel social, e moita desidia coa recuperación da nosa memoria. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Moitísimas gracias, señor presidente. Señora Lago, mira, se teñen vostede moito compromiso ca memoria, teñen perfectamente fácil. En Galicia teñen dúas cuestións que poden facer con relativa facilidade, e ademais que son competencias do Goberno Central. O primeiro é abrir Meirás. Mire que fácil yo poño. O Pazo de Meirás, que curiosamente é menos accesible agora que cando era propietario da familia Franco. Mire vostede cal é a diferencia e que fácil o teñen. Simplemente conseguindo abrir a toda a cidadanía o Pazo de Meirás, xa fan un xesto de restauración da memoria increíble. O segundo, tamén lle poño moi fácil. Casa Cornide. Mire que fácil lle poño. O goberno da Xunta de Galicia fixo un expediente para exixirlle aos propietarios, que son a familia Franco, a apertura e o cumplimento das súas obrigas como ben de interés cultural. Gracias a esa xestión e gracias ás multas coercitivas, aos expedientes coercitivos que iniciou a Xunta de Galicia, hoxe Casa Cornide é un espazo aberto á cidadanía coruñesa, que neles foron os primeiros que visitaron buscando non un pacto, señora Lago, non un pacto, senón un acto meramente político e propagandista. Foron a señora alcaldesa da Coruña e o señor Jorquera acompañando e monopolizando esa primeira visita institucional e esa gran foto que buscaban a Coruña nun acto no que non fixeron absolutamente nada. Foi a Xunta de Galicia a que puxo os medios e os mecanismos para que esa propiedade dos Franco, fose aberta e cumplise as condicións que establece o ben de interés cultural. Mire que fácil yo poño. Son esos dous xestos, con vostede, con esos dous xestos, podrían ter cumprido ese compromiso coa memoria democrática. E que fai este goberno? Colaborar. Pero colaborar desde o primeiro momento co Goberno Central. O facemos con ese plan de foxas que estamos traballando xunto coa Universidade, o facemos coas asociacións memorialísticas, o facemos ca planificación que facemos en San Simón. Eu lamento escoitar moitas veces que a cultura non é respetuosa co entorno no que se fai. Quédanse vostedes na anécdota, non? En cuestións que ademais nunca se chegaron a facer, esas festas que fala vostede, nunca se chegaron a facer en San Simón. San Simón é un espacio de reflexión, un espacio de creación cultural, é un espacio onde ademais todos os eventos que se desarrollan, se fan ali, se organizan ali, son totalmente escrupulosos co medio ambiente, son totalmente escrupulosos co patrimonio e son totalmente escrupulosos ca memoria. Ademais, nos sentimos especialmente orgullosos de poder ter un festival internacional como é o Festival Sinsal, ou facer todo o que son a parte de programación cultural que faxemos ali. Ademais, é que a Xunta de Galicia, a parte desas residencias artísticas que eu creo que están tan ben valoradas, a Xunta de Galicia é o lexítimo xestor desa illa de San Simón. E nós non fomos consultados en este proceso. Fala vostede de lealdade institucional e a miña pregunta vai á inversa. Cando o Goberno Central vai a ser leal cas institucións e ca comunidade autónoma e con Galicia e unha vez máis vai deixar de incumplir os seus compromisos con Galicia e vai a traballar codo con codo por algo tan importante como é a memoria democrática que nós xa lle digo que sí vamos a defender. Muchísimas gracias.
Pregunta de doña Mercedes Queixas, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidente. Señor conselleiro, quero crer que vostede coñece o Plan Básico Autonómico da Xunta, este catálogo digital que, aínda que incompleto, dá boa conta da altísima densidade de patrimonio cultural que temos no noso país. E quero crer tamén que vostede o estaría consultando durante esta vaga de incendios devastadores para ver o nivel de afectación. Por iso a pregunta que lle traemos hoxe aquí é que avaliación fai da afectación das consecuencias dos incendios sobre o patrimonio cultural. Que medidas vai, isto tamén é importante, impulsar para protexelo cando agora se inicien os traballos de recuperación do monte. E preguntámoslle hoxe aquí no pleno porque nesta vaga de lumes máis devastadora da historia do noso país, vostede estivo desaparecido. Vostede, que é conselleiro de Cultura, que ten competencias exclusivas na conservación e na protección do patrimonio cultural galego, que ten ao seu cargo tamén unha Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, vostede escolleu seguir coa axenda estival de actos festivos e gastronómicos como se non estivese pasando nada ao seu arredor e ademais da súa competencia. Co seu silencio, escolleu ignorar un patrimonio cultural en perigo, queimado, ameazado, e escolleu tamén, con gran sumisión pola súa parte, protexer a Rueda. O presidente da Xunta que minimizou o arrase dos incendios dicindo que a maioría do que ardera simplemente foran pedras, a mellor definición da incompetente política cultural do Partido Popular. No BNG estivemos preocupadas, atentas e fixemos un seguimento do mapa da destrución do patrimonio cultural do noso país, aquel que está no monte. Arderon efectivamente pedras de moitas casas que son fogar, que eran fogar e medio de vida de moita xente, pero tamén arderon pedras que eran antas, mámoas, petróglifos, igrexas, lagares, adegas, cruceiros, albarizas, etc. etc. Mentres ardía o patrimonio cultural, vostede estaba calado e ausente. O seu silencio convérteo en cómplice dun goberno neglixente que é un perigo para a conservación e a protección do patrimonio cultural. Con todo, o seu silencio non oculta a realidade da incompetencia deste goberno do Partido Popular desde hai 16 anos. Eu non teño tempo para enumerar aquí todo o patrimonio cultural que temos diagnosticado e avaliado como afectado polos incendios. Só lle vou mencionar un exemplo. A Ribeira Sacra. Ardeu parte do territorio que vostedes incluíron na candidatura a Patrimonio da Humanidade. Xa queimaron vostedes unha candidatura e agora poden queimar esta pola ausencia de política de protección do patrimonio cultural. Moito do noso patrimonio salvouse das lapas grazas a eses medios contra incendios que temos no país que é a xente, as mans da xente e o amor á terra. Grazas á auga. Como vai salvar o goberno o patrimonio cultural? Gracias. Resposta do conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Moi ben, moitísimas gracias, señor presidente. Señora Queixas, bueno, non me sorprende en absoluto que inician xa a segunda oleada de ataques ao goberno galego, non? O primeiro foi, e non puderon facelo, na comparecencia a petición propia do presidente. Creo que é un xesto que honra ao presidente da Xunta de Galicia asumir a súa responsabilidade de feito directo e inmediato, non? E comparecer no primeiro pleno do Parlamento galego para dar conta onde hai que dala, non? Diante dos señores e señoras deputadas para, bueno, pues dar conta de toda a xestión dos incendios. Creo que todos estuvemos nesa comparecencia, escoitamos como o presidente fixo unha análise non só dos propios días desta vaga de lumes, senón despois das decisións que de forma inmediata tomou o goberno galego. Eu non vou entrar a cuestionar e a valorar onde estaba vostede durante esos días. Eu, como pode saber e como podemos entender, o goberno galego descansa pouco, traballa bastante. Os horarios deste goberno son, lle podo garantizar, que son de sol a sol, e creo que en eso non se podría xestionar nin estar frente a un goberno se non tuvera esa vontade de traballo. Non vou a menospreciar en absoluto, como fai vostede constantemente, a labor do goberno, igual que eu valoro profundamente a labor que fai vostede como deputada e como nese traballo que ten como control e xestión o goberno. O que si llevo a decir é que nin vostede nin o BNG
lle teñen máis amor nin máis cariño ao patrimonio galego do que pode ter o goberno galego ni o partido no que eu milito. Non lle podo aceptar ningún tipo de, en este caso, de ensinanzas ou de implicación ou compromiso persoal. Non creo que o goberno o ten máis que acreditado o seu compromiso co noso patrimonio natural, co noso patrimonio cultural, con a nosa candidatura, Ribeira Sacra. Creo que lle fai un flaco favor, debería de repensar vostede e o seu partido esa actitude tan hostil que teñen a calquer proxecto, e isto non é un proxecto da Xunta de Galicia, nin é un proxecto do Partido Popular. A Ribeira Sacra, Patrimonio Mundial, e a candidatura da auga é un proxecto colectivo de Galicia, non? E vostedes, como parte desa Galicia, deberían de sentirse orgullosos e non cuestionalo nun tema que, evidentemente, creo que se actuou con dilixencia e ante unha vaga de lumes tan importante como tivemos, fomos quen de atallar e de que o impacto fose o menos posible en todo ese territorio. De todas formas, lle digo que efectivamente estuvemos o tanto en contacto, lle poden confirmar membros do seu goberno, do seu partido, no territorio. Estuvemos en contacto constante para saber cal era o impacto da situación actual, minuto a minuto, dos bens que podían estar afectados. Coñecemos e recoñecemos que hubo algunha afectación, non temas sustanciais comparado co que pudo ser tendo en conta a virulencia dos lumes, e a día de hoxe estamos xa rematando os inventarios, temos os datos na provincia máis afectada, que é a provincia de Ourense, e, por suposto, tengo o compromiso de que o Goberno galego estará ao lado daqueles proxectos, daquelas persoas, daqueles territorios que necesiten a nosa axuda. Muchísimas gracias. Réplica, señora Queixas. Grazas, presidente. Efectivamente, ardeu o patrimonio cultural e o presidente da Xunta de Galiza onte na súa comparecencia interminável non foi capaz de citar ningunha soa vez a afectación ao patrimonio cultural. Ardeu o patrimonio cultural e vostede hoxe aquí non é capaz de facer unha avaliación, é incapaz de recoñecer que patrimonio cultural ardeu, que patrimonio segue en perigo e ameazado polos próximos incendios, porque aínda non rematou infelizmente a vaga de incendios. Foi vostede un conselleiro ausente, un conselleiro silente, e agora tamén se manifesta aquí neste pleno como un conselleiro indiferente. Se o goberno do Partido Popular nestes 16 anos lle preocupase a conservación e a protección do patrimonio cultural, non rebaixaría a súa protección ano tras ano para sacrificalo e entregalo gratuitamente ao espolio eólico, eléctrico e mineiro. Non reduciría os orzamentos da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural hasta deixala absolutamente exhausta de recursos económicos e profesionais, humanos. Non desprezaría as propostas que lle trasladaron os especialistas do Consello da Cultura Galega no foro Patrimonio e Sociedade, que desprezaron dende o primeiro momento. E non permitiría vostede que o presidente Rueda anunciase un paquete de axudas que ignoran por completo a recuperación do patrimonio cultural. Representa vostede unha consellería totalmente irrelevante no goberno da Xunta de Galiza. E arderon pedras, sí, pero as pedras da historia arden mal e falan ben. Seguen aí para falar da identidade dunha nación galega chea de cultura milenaria. Seguen aí para evidenciar o modelo fracasado do Partido Popular na Xunta e para evidenciar que non temos un conselleiro capaz de estar á altura e no que confiar o inmenso legado patrimonial cultural do noso país. Para o BNG, o patrimonio é memoria identitaria do pasado e é un recurso de futuro. Por iso, parafraseando a Castelao, o que no PP sempre nomean pero nunca leen, digo, vale máis unha terra con árbores e con patrimonio cultural nos montes que un Estado con ouro nos bancos. Señor conselleiro, vai rectificar a política de sacrificio do patrimonio cultural resultado da súa inoperancia e incompetencia. Peche da pregunta, conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Moitísimas gracias, señor presidente. Moitas gracias. Ven vostede moi provocadora, señora Queixas. Non sei se é que lle sentaron mal as vacacións ou é que inician este curso político intentando incendiar tamén políticamente este Parlamento. Eu o que lle digo é que que diría vostede, ou como se poñerían os seus compañeros de bancada, se lle digo a vostede que lee bastante pouco de determinadas cuestións? Que pensaría vostede ou que estaría dicindo vostede das palabras deste humilde
deste humilde conselleiro, señora Queixas, que nin se atreve a pensar, nin a decir, en ningún caso, nin a menos valorar a posición política nin personal de ninguna das persoas. Eu creo que non é a forma de estar en política con esa suficiencia que a veces intenta demostrar vostede. Non sei se agocha algo detrás desa suposta suficiencia que ten. O mellor, sí que ten algo que agochar detrás desa pose, non? Pero, bueno, fala vostede de irrelevancia, de fracaso, só lle queda pedir a dimisión do conselleiro de Cultura, é o que lle falta xa nese proceso que teñen iniciado vostedes xa agresivos xa desde o primeiro momento, e esa é a súa estrategia preferida. Eu, como xa os conocemos, como xa nos coñecemos os que levamos moito tempo en política e xa coñecemos as súas formas, pois non só que nos vamos a dedicar, como dixo o presidente aquí, é a construir en positivo, non a traballar por unha Galicia, por unha terra que quere seguir mirando cara ao futuro, que quere ter un proxecto de futuro e, sobre todo, que quere cuidar tamén o seu patrimonio. Por suposto, tamén queremos cuidar o noso patrimonio. Sí que temos identificado cales son os elementos que quedaron afectados por esta vaga de incendios. Tamén temos identificados aqueles que fomos quen de salvar gracias ao traballo das forzas e corpos de seguridade, aquelas das brigadas de incendios que conseguiron salvar infraestructuras culturais tan importantes como Meira, Santa Mariña, Santigoso, Castro, Vilariño, Santurxo, Saraxoá, Alixou ou Ferradal, algún dos bens que fomos quen de salvar e que estaban condenados, desde logo, a sucumbir ante as lapas. Pero tamén aqueles que foron os menos, aqueles que estiveron afectados, os temos identificados, se teñen analizado por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Estamos en contacto, falando con todos os concellos, cos seus alcaldes para coordinar as estrategias de recuperación. Están dentro dese plan integral que o propio presidente veu a dar conta aquí ao Parlamento, e non lle quepa ninguna dúbida que o Goberno galego estará á altura, unha vez máis. Creo que o acaba de informar o presidente desta Cámara no día de onte, que esa liña de axudas xa está en marcha, e igual que as axudas a particulares tamén se acometerán non só axudas á recuperación do patrimonio privado, sino tamén aqueles bens que poderán estar afectados dentro do ámbito cultural en calquera dun dos concellos que estiveron afectados por esta vaga de lumes. Non lle quepa ninguna dúbida que a Xunta, unha vez máis, estará ao lado dos galegos. Gracias. Pregunta de don Secundino Fernández, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Presidente, conselleira, neste pasado mes de agosto produciuse unha vaga de incendios que provocaron os lumes máis grandes da historia deste país. A situación orixinada por estes incendios mostrou perfectamente o grado de indiferencia, ineptitude e de inutilidade dos dirixentes do Partido Popular na Xunta de Galicia. Unha desidia de proporcións nunca vistas no noso país. A gravidade veu provocada polos grandes lumes que queimaron máis de 143.000 hectáreas, arrasando ao seu paso monte arborado, pastos, viñas, soutos, explotacións agrogandeiras, incluso animais e forraxes, explotacións apícolas, infraestructuras públicas, industrias e, o que é máis grave, aldeas e vivendas, e deixando tamén persoas feridas ao seu paso. Un exemplo desta neglixencia do Goberno do Partido Popular é a situación dos efectivos terrestres do Servicio de Prevención a Loita contra Incendios Forestais. Uns efectivos que non estaban activados adecuadamente e que non eran suficientes. A demostración desta improvisación témola nos chamamentos feitos para cubrir as prazas en plena vaga de lume. Un chamamento en plena vaga para cubrir 198 prazas que non estaban operativas. Que mellor exemplo de que o servicio non estaba plenamente operativo. Un chamamento que incluso trouxo consigo que algunhas brigadas municipais quedaran fora de servicio porque os seus integrantes foron para o servicio da Xunta de Galicia. Como dice o refrán, vestiuse un santo, pero espiuse outro. Conselleira, isto pasou mentres vostede dixera no pasado mes de xuño, abro aspas, temos un servicio contra incendios que a envexa da Unión Europea está máis preparado que nunca para afrontar a época de máximo risco de incendios. Pecho aspas. Igual pensaba que chovería como o ano pasado, señora conselleira. Esta situación indica o grado de neglixencia existente na Xunta do Partido Popular.
Conselleira, mentres estas prazas estaban sin cubrir e outros moitos operarios estaban de vacacións en pleno período de risco e cos lumes arrasando a nosa terra, as mulleres e homes do rural galego aos que se sumaron voluntarios tiñan que organizarse e defender as súas casas, as súas explotacións e incluso as súas vidas dos lumes que arrasaban todo ao seu paso. Esta actuación demostra o grado de indiferencia e neglixencia de vostede e do seu xefe, o señor Rueda. Para o BNG, a súa actuación ao fronte da Consellería merece un suspenso total e absoluto e, polo tanto, xa non debería seguir ao seu fronte. Un goberno que abandona as mulleres e homes do noso rural e provoca un dano económico, social e medioambiental sin precedentes non debe seguir. A pregunta é clara. Pensa dimitir a conselleira do Medio Rural pola súa xestión neglixente á fronte da Consellería o que impediu que estivera plenamente operativo o Servizo contra Incendios Forestais da Xunta de Galicia? Gracias. Nada máis, gracias. Resposta da conselleira do Medio Rural. Señor Fernández, o operativo de prevención e extinción de incendios forestais en Galicia manteño que é do mellor de Europa, o máis preparado e traballa arreo na loita contra os incendios forestais. E falo en presente, porque aínda que para vostedes parece que xa rematou, se lanzaron a sacar rédito político, o certo é que aínda estamos en período de alto risco. O primeiro que compre deixar claro é que había efectivos suficientes para facer fronte a unha situación normal. Pero estes incendios non foron normais e hasta vostedes o recoñeceron. Non se improvisou nada. Antes de que comenzase a campaña de alto risco, fixéronse ata 10 chamamentos para cubrir prazas do servizo. E non só se fixeron antes do verán, senón que se continuaron facendo durante toda a campaña para ter sempre dispoñibles o maior número de efectivos e cubrir tanto vacantes como baixas. No que respecta ao sistema de quendas, permisos e vacacións ao que vostede se refira, todo se fixo cumprindo escrupulosamente o pactado cos sindicatos no acordo de condicións de traballo do persoal do Servicio de Prevención e Extinción de Incendios Forestais, asinado o 22 de xullo de 2024. É dicir, hai un marco laboral acordado, recoñecido e respectado. A planificación foi seria e anticipada. O Servicio de Persoal traballou para tentar cubrir todas as baixas posibles e por iso se fixeron ata 22 chamamentos. É certo que as baixas laborais son un problema estrutural, pero non só da Administración, senón tamén da empresa privada. Non podo crer a súa hipocresía, porque en 2008, como xa lles dixen pola mañá, cando gobernaban vostedes, o dispositivo estaba conformado por menos de 1.800 persoas dependentes da Xunta de Galicia. 1.200 traballaban todo o ano, 600 durante 6 meses. E en tempada de alto risco incorporábanse 1.000 persoas con contratos totalmente en precario a través dun servicio externalizado. Por que en ningún momento alaban vostedes as estadísticas de 2024, cando arderon só 2.600 hectáreas, ou as de 2023, ano no que arderon 6.700 hectáreas, porque non lles convén? Eso non lles dá rédito político, por suposto, pois o servicio eralle exactamente o mesmo e a dirección tamén. Por que non mencionan vostedes os bombeiros estonios, os holandeses ou os vascos que veñen a Galicia, como ridiculizaron pola mañá? Pois a ver e copiar do dispositivo que temos en Galicia. Manteño o que sempre afirmei, que temos un gran servicio e seguiremos a traballar para mellorar en medios materiais e humanos. Non lles caiba ningunha dúbida. Moitas gracias. Gracias. Réplica, señor Fernández Fernández. Conselleira, a súa falla de previsión e neglixencia permitiu que uns cantos focos se converteran nos incendios máis grandes da historia de Galicia. Estas consecuencias catastróficas son algo máis que pedras, como dixo o señor Rueda. Son outro responsable que non é digno do seu cargo. Conselleira, en Monterrey queimáronse 9.900 hectáreas. En Chandrexa de Queixa, 9.800. En Quiroga, 9.100. En Cualedro, 7.300.
En Vilamartín de Valdeorras, 7.300. En Vilariño de Conso, 6.600. Na Gudiña, 5.300. En Manzaneda, 5.200. No Barco de Valdeorras, 4.500. Na Mezquita, 3.400. En Laza, 3.400. En Rubiá, 3.300. En Viana do Bolo, 3.300. Na Pobra de Tribes, 3.000. En Oimbra, 2.900. Na Veiga, 2.500. En Monte de Ramo, 2.400. En Manzaneda, 2.400. En Petín, 2.200. En Carballeda de Valdeorras, 1.700. No Bolo, 1.400. En Larouco, 1.100. Mención, aparte, vou deixar o Concello da Rúa, que foron 2.900 e que representan máis do 80% da superficie do Concello. E ao cal a Xunta do Partido Popular, nunha actuación totalmente rexeitable e miserable, non quixo actuar na extinción do lume do vertedoiro. Unha catástrofe económica, social e ambiental sin precedentes. A responsabilidade desta desfeita é súa, é do Goberno da Xunta que ten as competencias. Que máis ten que pasarlle a este país para que asuma a responsabilidade, conselleira? Asuma e dimita. Peche da pregunta, conselleira de Medio Rural. Señor Fernández, di vostede que a actuación da Xunta de Galicia foi neglixente. Pois mire, non estou de acordo. Onte o presidente da Xunta de Galicia puxo sobre a mesa unha serie de reformas para superar esta situación. Mire, fala vostede de uns cantos focos. Vaya. 676 incendios no mes de agosto que sofocou o servicio de extinción da Xunta de Galicia son para vostede uns cantos focos. Vaya. Vergoña lle debera de dar uns cantos focos. Xa vexo que demostra vostede o enterado que está. Entendo que estaba vostede a outro tipo de negociacións políticas mentras ardía a carón do seu concello. Pero non serve de nada instalarse na queixa sen ofrecer alternativa, nin criticar o que fan os outros e moito menos insultar. Din que actuamos con indiferencia, ineptitude, inutilidade. Iso é o que mellor se lle dá, xa o vexo. Eu non lle vou entrar aí. Por iso voulles responder de xeito constructivo. A xestión dos incendios foi a axeitada, aínda que non lles caiba dúbida que seguiremos traballando para mellorala. E a xestión sobre os efectos dos lumes, estamos traballando nela desde o primeiro momento. Desde o primeiro momento activouse o suministro de forraxe para o gando, naqueles lugares que quedaron sin pastos. Puxose a disposición dos apicultores o Banco de Terras. Aprobáronse as axudas para os afectados polos incendios, no mesmo minuto que estaban sucedendo. Compensacións que xa se están empezando a pagar esta semana. A iso chámaselle xestionar. Onte o presidente da Xunta anunciou unha batería de medidas encamiñadas a paliar os efectos dos incendios forestais no futuro. Fálolles da mellora da xestión das franxas de biomasa arredor das aldeas, de modificar o convenio coa FEGAMP para que a Xunta poida colaborar máis cos concellos máis pequenos, de seguir impulsando a plantación de frondosas como cortalumes naturais, de seguir apostando polos pasteiros, como xa o estamos a facer, tamén de duplicar o orzamento destinado ás limpezas do Fondo de Cooperación Local e no eido forestal de presentar o Plan Director da Industria Forestal. Ademais, reforzaránse os medios aéreos, crearánse novas bases e solicitarase ao Goberno Central unha base permanente da UME en Galicia. Eso a vostedes xa sei que non lles interesa. E quero rematar salientando unha vez máis o excelente traballo feito por todos e cada un dos membros do SPIF, polos que vostedes están tan preocupados agora e aos que tiñan nunhas condicións lamentables cando gobernaban. Xa melloramos as súas condicións laborais e seguirémolo facendo. Todo isto, señorías, demostra planificación e rigor fronte a críticas infundadas. Moitas gracias. Gracias.
Bueno, pois xa non hai máis asuntos, remata aquí o pleno e boa tarde a todos e a todas.